Bo día a todas e a todos. Vamos a dar comezo á sesión ordinaria do Concello Pleno co punto número 1 que é a aprobación se procede das atas das sesións anteriores, a ordinaria data do 26 de 3 de 2026 e extraordinaria urxente data do 9 de 4 de 2026. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Pasamos entón a votalas. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 2, proposta de rectificación do inventario de vías municipais da titularidade dos dous camiños sitos no lugar de Costeiro Pedroso. Visto o ditame favorable por maioría, con 5 votos a favor de Tega, 6 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG e 1 do Partido do PSDG-PSOE, da Comisión Informativa de Obras, Urbanismo e Servicios de día 20 de 4 de 2026, propósito ao Concello Pleno, primeiro, dar de baixa no inventario de bens municipal o tramo de camiño sinalado no punto 2 deste informe, por ser de acceso privado á vivenda. Segundo, incorporar ao mismo documento os camiños recollidos no punto 3 en base á información recibida da Consellería de Medio Rural de Concentración de San Salvador de Pedroso tras contraste co reflectido na documentación gráfica catastral e apoiado no apreciado sobre os ortofotos disponibles, segundo o punto 4. Algúa intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 3, que é proposta de adhesión do Concello de Narón ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros, papel, cartón dun só uso. Visto o ditame favorable por maioría, con 9 votos a favor, 5 de Tega, 3 do Partido Popular, 1 do PSDG-PSOE e 2 abstencións do Bloque Nacionalista, da Comisión Informativa de Obras, Urbanismo e Servicios de data 20 de 4 de 26, o seu presidente propón ao Concello Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de produtor, SRAP, en materia de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun solo uso. Segundo, facultar á alcaldesa María Ferreiro Díaz para a asignatura da sesión ao convenio dos restantes documentos en que así proceda en relación ao mesmo. E terceiro, notificar este acordo á Consellería de Medio Ambiente. Algúa intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 4, que é proposta de aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal número 13, reguladora da taxa por utilización de instalacións deportivas municipais e prestación de servicios das instalacións deportivas. En este caso hai tamén unha proposta da BNG. Nos fixemos tamén unha moción que exactamente igual a esta proposta, porque é verdade que falando coa oficina municipal do BNG decíanos que igual non se podía incluir na ordenanza e para que non demorase, o que tamén propoñemos é que se dende a mesa considerades que dada a urxencia desta moción puidéramos presentarse e as vas pasando aos grupos unha moción como moción urxente para debatir despois, retiramos esta enmenda para debatir a moción tal como falamos. A moción que se presenta nos mesmos términos que sería en este caso a emenda. Sí, exactamente igual, basicamente. O sea, é a mesma, de feito, podes lelo, pero o mesmo que presentamos onte, pero iría como moción e habería que votar as tres, que sexa extraordinaria, claro. Por nos non hai problema, é unha moción que se terá que, en este caso, mocións urxentes votar, o voto favorable de Terra Galega para que se presente, sin problema. Vale, grazas. Visto o ditame favorable por maioría, con 5 votos a favor de Tega e as abstencións do Partido Popular, 3, BNG, 2, e PSDG-PSOE, 1 da Comisión Informativa de Contratación Persoal e Especial de Contas de data 18 de marzo de 26, o seu presidente propón ao Concello Pleno a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar con carácter provisional a modificación da ordenanza fiscal número 13, segundo, expoñer o expediente de información pública por un plazo de 30 días. Terceiro, no suposto de que non se presentaran reclamacións contra o mesmo, entenderase automáticamente elevado a definitivo. E cuarto, o acordo definitivo publicarase no Boletín Oficial da Provincia da Coruña.
Algunha intervención? Iván. Bueno, boa tarde a todos, moitas grazas. Volvemos a traer ao pleno outra vez a ordenanza fiscal número 13, dado que quedara en riba da mesa no pleno anterior. Como xa dixemos naquel pleno, a emenda que presentara o Partido Popular xa nos advertiran os técnicos municipais que non encaixaba dentro do que era a ordenanza que tiña aquí recollida nos convenios, tras un informe dos técnicos municipais na que di que non encaixa na ordenanza número 13 que ten que ir posto nos convenios, pois volvemos a traer a pleno outra vez para a súa aprobación. Algunha intervención? Hola. Sí, ben, boas de novo. Ben, cando un neno ou unha nena de Narón enteranse de que eu son concelleira, o primeiro que me preguntan é cando vai haber a piscina de verán. Seguro que a moitas de vos ten pasado cousas parecidas, ou mesmo nas vosas casas que vos teñan preguntado polo tema, non? Eu creo que isto pode ser o principio do fin dun colubrón bastante grande e que leva bastantes anos e que ben, esperamos que se poida mudar no caso de que saia favorable a moción que nos presentamos. Primeiro, agradecer a disponibilidade de poder presentar a moción, entre outras cousas, porque consultando con diferentes partes técnicas, e é verdade que dende a Oficina Municipal do BNG, a Oficina Municipal Nacional, nos decían que as enmendas, bueno, hoxe creo que aprendín bastantes cousas, que nas ordenanzas había cousas que non se podían modificar, pero si nos convenios, de aí a nosa autoenmenda que nos fixemos, pero sí que nos parecía importante que por fin os clubes se dera ese paso ou abrir esa posibilidade de que non teñan que abonar os cartos que logo se demoran moito en ser entregados, donde moitos dos clubs teñen que pedir incluso créditos mentras non se lles cubre o convenio e vemos que está funcionando noutros concellos e creemos que Narón tiña que ter esa posibilidade. É verdade que tal e como se reflexa agora na ordenanza ten que vir acompañado dun protocolo e que nos convenios sí que sexa incluído e por eso nos agora mesmo ímonos os ter responsablemente porque se hai algún punto ou se logo non pasase esa moción para que se recollese esa necesidade para os clubs e esas axudas, sabemos que temos 30 días de alegacións para facelo e que o que salga desa alegación, que creo que o máis importante, ten que vir a este pleno outra vez e que sexa votado pola corporación. Entonces, nos sabemos que agora podemos volver a presentar esa alegación se non se aprobase a moción e que tería que aceptarse en pleno que aparezan os cambios ou non. Entón, confiando en que sí que se teña esa vontade política, que ao final é o que decíamos, isto é cuestión de vontade política, non só da parte técnica e nos traballamos para que isto sexa posible en moito tempo, galla que así sexa. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todas e a todos. Teño que comezar dicindo que este informe, sinceramente, non responde ás alegacións formuladas por este grupo. E non o fai porque evita entrar no fondo da cuestión, limitándose a unha exposición teórica da normativa que ninguén aquí discute. O problema non é se o Concello ten potestade normativa, nin como funciona en abstracto as ordenanzas fiscais. Iso xa o sabemos todos e todas. O problema é outro moi distinto. Se o sistema actual de cobro das tasas deportivas está xerando unha situación injusta para os clubs, especialmente para aqueles que dependen de convenios ou subvencións municipais e que teñen categorías de base. E sobre iso o informe non dá resposta. De feito, cando se lle traslada unha realidade concreta que os clubs teñen que adiantar cartos antes de percibir os convenios ou subvencións, o informe limítase a negar que exista pago anticipado, apoiándose nunha interpretación técnica. Pero isto é, cando menos, unha forma de esquivar o problema real. Porque, máis alá da cualificación xurídica, a realidade é clara. Os clubs teñen que facer fronte a pagamentos antes de dispoñer dos recursos económicos cos que contan. E iso é o que se pretendía corrixir.
En segundo lugar, no relativo á proposta de vincular pagamentos a subvencións ou convenios, o informe recoñece indirectamente que existen mecanismos posibles como os convenios de colaboración que permitirían adaptar a xestión. É dicir, non estamos ante unha imposibilidade real, senón ante unha falta de vontade política de abordar o problema desde unha perspectiva práctica. E o mesmo ocurre no seguinte punto. Remítese á ordenanza xeral para aprazamentos, pero sen valorar se ese instrumento é suficiente ou axeitado para realizar específica dos clubs deportivos. En resumen, o informe non analiza o impacto real da ordenanza sobre os clubs. Non responde ás alegacións no seu fondo e non propón solucións limitándose a descartar a proposta por supostos impedimentos xurídicos que, como vemos, non son tan absolutos. Por iso, o que se está facendo aquí non é resolver un problema, senón evitalo. E eu creo que a política municipal non pode consistir en dicirlles aos clubs que se adaptan á burocracia, senón que adaptar a normativa á realidade social e deportiva do noso concello. Porque falamos de entidades que realizan unha función social fundamental, que traballan con categorías de base e con mocidade, e que non poden ser tratadas como simples suxeitos pasivos dun tributo sen ter en conta a súa situación. Por todo isto, reiteramos que as alegacións presentadas non foron contestadas adecuadamente e solicitamos que se reconsidere a postura abrindo a porta a unha solución real que dé a resposta ao problema existente. E referente á ordenanza fiscal, modificación da fiscal número 13, á vista do informe técnico presentado para a modificación da ordenanza fiscal número 13, o Concello de Adón compre realizar unha valoración crítica sobre a súa suficiente e rigor, especialmente no relativo á posta en funcionamento dunha nova instalación como é a piscina do Couto. En primeiro lugar, resulta chamativo que o estudo se centre na determinación dun custo global das instalacións deportivas municipais, sin incorporar unha análise específica e detallada dos custos derivados da nova piscina do Couto. Tal e como se recolle no documento, o cálculo baséase fundamentalmente en datos agregados do exercicio 2024, en estimacións medias do conxunto das instalacións, o que impide coñecer con precisión o impacto real dunha infraestructura nova, con características de consumo enerxético e necesidades de persoal propias. Ademais, no propio informe recoñécese que non se incluyen determinados custos relevantes, como os gastos de electricidade para o cálculo completo dos custos directos, o que resulta especialmente grave no caso dunha piscina, instalación intensiva con consumo enerxético e mantemento técnico. E, por outra banda, o estudio conclúe que o custo total do servicio supera amplamente os ingresos previstos, máis de 3 millóns de euros fronte a alrededor de 477.000 euros de ingresos, sin que se desglose nin se avalíe como a entrada en funcionamento da piscina do Couto pode incrementar ese déficit estrutural. Esta falta de desegregación impide aos membros da Corporación Municipal tomar decisións informadas sobre a viabilidade económica da ordenanza proposta. En consecuencia, non parece razoable nin prudente aprobar unha modificación da ordenanza fiscal que afecta ao conxunto das instalacións deportivas sin contar cun estudio económico completo, actualizado e específico na nova piscina do Couto, que incluya custos reais do funcionamento, personal, mantemento, enerxía, limpeza e seguridade, entre outros. Estimación de ingresos propios da instalación, non aparece. Impacto no equilibrio económico global do servicio, non aparece. Imposibles escenarios de déficit e necesidade de financiamento, non aparece. A ausencia destas valoracións básicas supón unha carencia importante desde o punto de vista de transparencia, de responsabilidade na xestión dos recursos públicos e do cumprimento do principio de suficiencia financeira das tasas. Por todo isto, consideramos imprescindible que o Concello complete o estudio económico, incorporando unhas análisis específicas da piscina do Couto, antes de proceder á aprobación definitiva da ordenanza fiscal. Nada máis e moitas gracias. Algúna outra intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Bueno, pois interveña. Claro. Mira, gracias, señora alcaldesa, que de verdad que parece que tomamos as cousas de broma e non é unha broma. Sí. Vale.
Sí, boa tarde. Bueno, eu pido a palabra tamén para falar un pouco de outras cousas. É certo que o máis importante que vemos nesta ordenanza é o que xa falamos, o que vai na nosa moción, e conseguir que os clubes teñan outras facilidades para pagar, sobre todo que non teñan que adiantar estes cartos. Hai outros puntos que vemos importantes que se regulan nesta ordenanza. Xa no 2019 pedíamos aquí, ainda debatindo con Guillermo, que se regulase o uso para outras actividades dos pabillóns, porque estábamos dependendo de que o Concello estuvera de acordo ou non coas actividades, e si se conseguiu por fin un regulamento claro para que poidan usalos, por exemplo, as asociacións veciñais do cal nos alegramos. Hai uns criterios técnicos que podemos estar menos de acordo, por eso tampouco podemos votar a favor a moción ou o regulamento, bueno, punto. E que non son difíciles de valorar, ademais, porque hai meses que pedimos un listado de uso dos pabillóns, e ainda non se nos pasou. E é certo, moi ben que se poidan usar o pabillón da Mocidade, Val, Castro ou Sedes, por 227 euros para unha actividade dunha asociación veciñal. Me parece algo que se pode asumir na Gándara, entendo, que o pabillón da piscina, que seña moito máis caro. Nos costa entender, por exemplo, que non haya esta posibilidade no barrio de Santa Cecilia, porque aquí nos entran os dous pabellóns con un uso, para poder usar a asociación veciñal, que ten que pagar 1.674 euros. Eu decía no 2019 que unha asociación veciñal non é o mismo que David Bisbal, e eu sigo dicindo agora. Entonces aquí temos unha diferencia de criterio. Bueno, basicamente tamén quería falar deste punto porque me parece moi importante que se regule isto por fin e que levamos tantos anos reclamando. Inda así, nos gustaría ter esta información que pedimos hai tempo para poder valorar este tipo de cousas. E agora seguímola querendo, inda que xa chegue tarde para nós. De todas maneiras, isto tamén facilita a nosa abstención. Germán. Grazas, señora alcaldesa. Volvendo ao punto clave desta ordenanza fiscal, o que xo nos traen aquí non só é unha modificación dunha ordenanza fiscal. O que se pretende aprobar é unha decisión con consecuencias económicas moi importantes para este concello e, por extensión, para todos os veciños e veciñas de Narón. E, sinceramente, non podemos aceptar que se faga sin a información imprescindible en riba da mesa. Estamos ante un informe técnico económico que, lonxe de chegar claridade, deixa máis dúbidas que certezas. Un informe que calcula custos globais das instalacións deportivas, pero que non analiza de maneira específica o que vai a supoñer unha nova infraestructura como a piscina do Couto. E isto non é un detalle menor, isto é fundamental, porque todos sabemos que unha piscina non é unha instalación calquera, é unha infraestructura con alto custo de mantemento, cun consumo enerxético elevadísimo, con unha necesidade constante de personal e control técnico. E, sen embargo, neste estudio non hai unha avaliación real e detallada deste impacto. Mais aínda, o propio informe recoñece que hai custos que nin sequera se están contabilizando correctamente, como é o gasto eléctrico. É dicir, estamos falando de aprobar unha ordenanza sin coñecer nin sequera o custe real dun dos elementos clave. E a pregunta é clara: como se pode aprobar unha taxa sen saber canto custa realmente o servizo? Pero hai máis, O informe tamén nos di que os ingresos previstos están moi lonxe de cubrir os custes do servicio, cun desfase millonario. E aínda así non se nos explica como van a afectar a entrada en funcionamento da piscina do Couto a ese déficit. Non hai previsións, non hai planificación económica seria, e iso, señorías, non é unha cuestión técnica, é unha cuestión de responsabilidade política, porque o que se nos pide hoxe é basicamente un acto de fe, de aprobar unha ordenanza sen saber canto vai a custar realmente, sen saber canto se vai a ingresar, sen saber quen vai a acabar pagando a diferenza. Nós estamos aquí para facer actos de fe, estamos aquí para defender o interés público. E iso é o que está pasando aquí hoxe, porque iso dicímolo con claridade. Non é serio, non é riguroso
e non é responsable tarea a aprobación unha ordenanza fiscal nestas condicións. O mínimo exixible sería contar cun estudio económico completo, específico da piscina do Couto, que detalle custos reais, previsións e ingresos e impacto nas contas municipais. Todo o demais é improvisación. E a improvisación, cando falamos de cartos públicos, paga sempre os mesmos, neste caso os veciños e as veciñas. Este grupo non está por esa labor. Nada máis e moitas gracias. Algo outra intervención? A ver, non contaba intervir, pero despois de escoitar todo isto que di, de verdad, que estamos aprobando unha taxa para que os nenos, nenas, adultos, tal, entren na piscina, o que estamos facendo, nada máis. E evidentemente ten un estudio económico, e evidentemente hai datos, pois ver un pouco máis, evidentemente hai datos que se teñen que supoñer un estudio económico se presupoñen, porque nunca se abriu esta piscina, non sei se o sabe. Entón, o que se ten que facer unha estimación. Non son datos reais porque non se sabe, non me diga cantas persoas van a entrar en este verán na piscina porque non se sabe, entón se estima, porque depende de moitísimos factores, entre eles a climatoloxía. Entón, se fai unha ordenanza, e en este caso, con todos os informes que teñen que ter, e é así, non, por alusións ni por nada, é dicir, en resposta ao que vostede está dicindo, porque calquera persoa que este escoitando isto vai a pensar que non sei o que estamos aprobando aquí. O que estamos aprobando aquí é unha ordenanza que ten unha tarifa para entrar nunha piscina municipal e algún cambio máis, nada máis. Pasamos a votar, algún voto en contra, algunha abstención, votos a favor. Pasamos ao seguinte, que é proposta de adxudicación do contrato denominado Servicio de Axuda no Fogar. Ahora. Visto o ditame favorable por maioría con 5 votos a favor de Tega, 5 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG e un voto en contra do Partido Socialista da Comisión de Contratación Persoal Especial de Contas do día 23 de abril de 26, o seu presidente propón ao Concello Pleno, primeiro, ratificar a exclusión das empresas Fundación Arralia Servicios Sociosanitarios S.A. e os Ventos Innovación en Servicios S.L., por non acadar o limiar mínimo. Segundo, adxudicar o contrato de servicio de axuda no fogar á empresa Eulen Servicios Sociosanitarios S.A. polo prezo hora de 23,25 euros, máis o 0,93 correspondentes ao IBE, o que fai un total de 24,18 euros hora, cun límite máximo de 6.942.368,16 euros para 2 anos de duración do contrato. Terceiro, dispoñer o gasto para o período comprendido entre 1 de xunio e 30 de novembro do 26. Cuarto, facturación emitida por períodos mensuais. Quinto, en canto ao prazo de duración, será de 2 anos a contar dos días que se indica o documento de formalización do contrato. Sexto, nomear responsable do contrato a xefa de Servicio Sociocomunitario. Sétimo, notificar a presente resolución ás empresas licitadoras. Oitavo, publicar a adxudicación. E noveno, comunicar os datos básicos do contrato ao Rexistro de Contratos do Sector Público. Algúa intervención? Román. Ben, boa tarde a todas e a todos. Teremos aquí esta adxudicación final do Servicio de Axuda no Fogar. Neste caso, como ben se explicou e veñen nos puntos, adxudicada a Eulen Servicios Sociosanitarios, que foi neste caso, adxudicataria por 42 puntos frente a 23 e 8 das outras duas empresas. Nada máis, moitas gracias. Algúa intervención? Jorge. Boa tarde. Bueno, dentro do noso grupo, como se adiantamos na comisión, con o noso voto en contra, por coherencia, por seguir unha línea na que levamos trasladando xa dentro do mes de setembro, xa cando nos opuxemos o estudio de costes, entendemos que nos debemos opoñer precisamente a esta adxudicación. E nos opoñemos por dúas cuestións moi sinxelas. A primeira, creo que non se investigou todas as queixas que se trasladaron aquí destas persoas traballadoras, queixas que afectaban perfectamente e directamente tanto a calidade do servizo que se está prestando por esta empresa que hoxe volve a ser adxudicataria, senón tamén por os distintos incumplimentos de convenio que se estaban a levar a cabo e acontecendo. E segundo, porque é casi tan máis importante
e a lista de espera que temos. Con 450 persoas en lista de espera, familias que necesitan precisamente un contrato no que se lles garanta ese servizo, o Partido Socialista, por responsabilidade co povo de Narón, ten que votar en contra. Algo outra intervención? Olaya. Ben, boas de novo. Eu creo que o que hai é, unha vez máis, escoitar as demandas do servizo, apoialas e mellorar o propio servizo. É verdade que as alegacións non foron incluídas ou non presentarse, non é no tempo marcado por cuestións varias, pero si é certo que queremos esa millora, que esta nova licitación ten melloras a respecto da anterior contrato é evidente. Entonces, que como se deu todo o proceso non é para votar a favor e tan contentas tampouco, pero sí que creo que isto é unha continuidade que temos que deixar para ver se hai esas melloras para as persoas usuarias e tamén, por suposto, para as persoas traballadoras que levan loitando moitísimo, que son o noso exemplo e o noso valor, porque é verdade que elas non só loitan polo seu traballo, sino que están loitando por todos e por todas nós, e ao final é un traballo indispensable que nos pode que vamos precisar calquera de nós, se non é que o precisemos xa na nosa contorna, e que aquí hai moitísimas casuísticas. O Servizo de Axuda no Fogar está infrafinanciado tanto polo Estado como pola Xunta de Galiza, os concellos fan os seus esforzos, pero tamén é certo que hai que mellorar e facer que non todo pase polo que diga un convenio ou deixar que unha empresa, ese é un exemplo non das licitacións, que unha empresa decida o que está ben ou o que está mal, senón que os concellos se teñen que implicar e esforzarse para que haxa esas melloras e sexan efectivas. Vamos, ter empatía e que todo mellore. Non é menor a situación no que está o Servizo de Axuda no Fogar de Narón como en moitos outros sitios. Entonces, esperemos que esa kilometraxe se cumpla, esperemos tantas e tantas outras cousas, e se non haberá que estar na rúa e nas institucións loitando por elo. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Desde o noso grupo queremos manifestar que este contrato é especialmente importante porque estamos falando dun servicio de primeira necesidade para moitas familias de Narón. Falamos dun servicio de axuda no fogar e de dependencia que afecta directamente a calidade de vida de persoas maiores, dependentes e as súas familias. Agora ben, máis alá da adxudicación, o realmente importante comezará a partir de agora. Esperemos que a empresa cumpra estritamente o recollido no contrato, en calidade de servicio, en condicións laborais e en atención ás persoas usuarias, porque non estamos ante un contrato calquera, estamos ante un servicio esencial e atendendo, e esperemos que nesa parte o que lle corresponde ao Concello se faga un seguimento riguroso para garantir que se cumpre todo o establecido e que avanzamos na boa dirección, porque o obxectivo ten que ser claro, ofrecer un servicio digno, de calidade e a altura do que necesitan as familias de Narón. Nada máis e moitas grazas. Algo outra intervención? Solo por facer as únicas palabras de Jorge, responsabilidade, por responsabilidade non axudicamos. Eu creo que por responsabilidade e despois de ter, en este caso, moitas reunións coas traballadores e explicando as cousas que se tiñan en conta e as que non e por qué, e analizando o por qué non, creo que isto, independientemente de que esas cousas que non satisfacen todas esas demandas, é unha necesidade axudicalo, porque paralizalo eu creo que sería moitísimo peor, incluso para as traballadoras agora mesmo e para esa lista de espera. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é proposta de desestimación da solicitude do Grupo Municipal do BNG respecto do acordo plenario do 29 de 1 de 2026 polo que se establece a concesión de servicios como modalidade xestora para a prestación do servicio de ciclo integral da auga. Visto o informe proposta e visto tamén favorable por maioría 5 votos a favor da ETEGA, 3 das abstencións do Partido Popular, 3 votos en contra, 2 do BNG e 1 do PSDG-PSOE da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas de data 23 de abril de 2026, o seu presidente propón ao Concello a plena aprobación da seguinte. Primeiro, ter por presentadas e examinadas as alegacións
do Grupo Municipal do BNG. Segundo, desestimar os puntos 1 e 2, escrito presentado polo Grupo Municipal do BNG o 30 de xaneiro de 2026. E terceiro, comunicar este acordo ao grupo solicitante. Alguna intervención? Sí. Román. Ben, de primeiras vou facer unha única intervención para dar resposta ao punto 6 e punto 7 neste pleno, debido a que tanto este punto, a desestimación da solicitude do Grupo Municipal do BNG, como o recurso de reposición presentado polo Partido Socialista en términos similares, está avalada a resposta por parte do servicio do xefe do servicio de contratación, explicando claramente o desistimento das propostas nos dous puntos. Así que, dito queda, gracias. Alguna intervención? Olaya. Ben, creo que todo o mundo dos que estamos aquí polo menos hoxe sabedes que o BNG aposta por unha xestión 100% pública da auga. Animamos vos a xente que non asinou e queira asinar a que o domingo estaremos no Feirón en Santa Icía recollendo sinaturas, que levamos miles delas. A verdad que a resposta está a ser moi boa e temos que decir que nos sorprendeu unha cousa, que un concello como de Narón, con técnicos e técnicas moi capacitadas, pedir a Deputación que fixera un informe para decir algo que nós xa sabemos que é legal, ou seja, facer unha licitación privada para unha concesión dun servizo público é legal. De feito, acabamos de falar do servizo de axuda no fogar. Tamén é certo, teño que decir, que veo un pouquiño de volta, porque a intervención da Deputación dixo que claro, que sí, que isto se pode plantexar así, pero que falta para que sexa viable o que nos decíamos xa en decembro e logo en xaneiro, que faltaba o estudo de costes real sobre iso. E quero decirlle o que se falaba antes. Na auga sí que se saben os gastos neste momento e non estaban recollidos nese informe, non se informaba, non estaba recollido nin o do Aquaes, nin certos gastos que se teñen que aplicar agora a partir de 2026 non aparecen nesa memoria inicial, algo que sí que existía, e iso é o que levou a intervención deste Concello a decir que non se podía valorar, e vos defendedes que é verdad que non se pode valorar, pero que logo a posterior si quedes facer ese estudo de costes exhaustivo, porque a propia intervención da Deputación dixo que había que facelo. Entonces, ben, que o poidades presentar agora nos chamamos fuxida cara adiante, porque unha fuxida cara adiante porque vos xa tedes escollido un modelo que non sabemos canto nos vai custar, que non sabemos os gastos que proceden reais porque o estudio non o quixo recoller, incluso sabendo porque este servizo leva 25 anos xestionado por Cosma e ante a oportunidade de xuño de 2027 facer algo diferente e evoluir, porque logo facedes comparacións co concellos que ora teñen concesións, pois ben, hai concellos que ora están cambiando ou estudiando eses modelos, por exemplo, o Concello de Pontevedra, porque precisamente lles vai coaducar nun tempo e teñen que plantexalo de outra maneira, pero para iso están as ideas e para transformar a realidade. Non sabemos o que queremos un servizo transparente, un servizo que por lei, se hai beneficios, se revista no saneamento, na rede e non en beneficio industrial, e se é 100% público e así, coñecemos exemplos de xestión eficiente como pode ser Arteixo, ou se queredes algo incluso máis grande, se nos din é a Coruña, sabemos que os traballadores de Cosma pasarían a estar nesa empresa pública, ou seja, que os efectivos que ten a día de hoxe o Concello serían os mesmos, e tamén sabemos que no caso de que non haxa unha licitación en xuño de 2027, como sin auga non vamos a quedar, nese período vai ter que ser xestión pública. Entonces creemos que é unha oportunidade. E o que non entendemos, repito, é que se pida a outra administración un informe para que nos aclare, neste caso, tanto o Partido Socialista que fixo outro requerimento como a nós, que é legal facer a licitación, claro que o sabemos, pero que nós creemos que unha xestión tan importante dun servizo social, porque a auga é algo, a auga da traída, é a auga que cae polas nosas casas ou cando bebemos un vaso de auga, é moi importante xestionala, consideramos que era o momento. E repito,
o Concello agora, grazas a isto e ese informe da Deputación que lleveu de volta, sí que se comprometa a non licitar ata que inclúan todos os custos que nos estivemos reclamando, como as amortizacións da COAES e un escenario real da depuración en alta que agora non está recollido. E logo vides co mesmo punto, sabendo que eso tedes que incluir, vale? Pois agora nos decimos que non os chiringuitos e si no caso, e aquí, bueno, a ver o apoio implícito ou explícito, ao mellor de outras forzas, pero neste caso co BNG, por suposto, non contedes. Outra intervención, Germán. Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que somos todos conscientes de que estamos falando dun servicio moi sensible e con enorme relevancia para o futuro de Narón, ao afectar a xestión dun servicio esencial como é o ciclo integral da auga. Precisamente por iso consideramos necesario abordar este debate desde un rigor, a prudencia e o máximo respecto aos procedementos administrativos. En primeiro lugar, queremos poñer un foco na forma en que se tramitou a solicitude do informe á Diputación da Coruña. Tal e como se recolle no propio documento, a consulta realizouse unha vez adoptado un acordo plenario previo, o que introduce dúbidas sobre a súa oportunidade e utilidade real do proceso de toma de decisións. Entendemos que informes deste tipo deben cumprir unha función clara, orientar e fundamentar as decisións antes de seren adoptadas. E por iso consideramos conveniente que en futuros expedientes se solicite con carácter previo e garantindo así un procedimento máis ordenado e sólido. En segundo lugar, o informe da Diputación sinala necesidades de completar adecuadamente o expediente con determinados elementos esenciais. Entre eles destaca a importancia de contar con un estudio de viabilidade económico-financiera completo e riguroso, que permitía avaliar con precisión os custes, os riscos e o impacto do modelo proposto. Aunque éramos conscientes de que ese trámite habría que facelo, pero, bueno, non está de máis que a Diputación nos recorde que eso hai que facelo e que faiga referencia especialmente a ese informe. Do mesmo xeito, considerase necesario avanzar na definición dun regulamento de servicio mediante a correspondente regulamento que establezca as condicións de prestación e os dereitos e obrigas das partes implicadas e os mecanismos de control. Outro aspecto relevante é a necesidade de incorporar ao expediente unha ordenanza de tarifas. Bueno, creo que o informe está correcto e entendemos que está ben, pero que tamén é certo que se debería de haber pedido antes. Nós, neste punto, como consideramos que é un servicio que ten que pasar unha exposición pública, ten que ser transparente, ten que teren os veciños a oportunidade de poder opinar, nos vamos a absternos para que siga o proceso que se iniciou con todos os requerimentos e todas as necesidades que se implican para que o expediente este completo e sea un expediente que cumpla toda a normativa que regula este tipo de servicios, pois nos abstendremos. Nada máis e moitas gracias. Algún outra intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Claro, pero entón falade. Pois a ver, fala. Só unha cousa que eu quería deixar clara e que falta ese estudo de custes, que isto xa vexo que é o seguinte punto tamén e no seguinte vai ser unha especie de rodillo, pero quero poñer un exemplo do que supón ás veces que un servizo público sexa feito 100% privado. No caso de Cosma, que é unha empresa mixta, esta legislatura comezamos sabendo que había unha deuda de 1.100.000 euros, porque antes aprobáramos unhas contas, pero maravillosas, e logo resulta que había esa débeda de máis de 1.100.000 euros. E se quería subir unha tasa a 5 euros en cada vivenda no servizo da auga. Votouse que non, díxose que non por parte da oposición a esa suba de 5 euros. Esa débeda, 1.100.000 euros, quedou finalmente en 400.000, porque ao final, ademais, os veciños e veciñas non íbamos a pagar por esa suba. Que pasaría se ao final quedase aprobada esa tasa? Aparecerían que eran só 400.000
ou seguirían 1.100.000. Eso que pasa cando fiamos todo a unha empresa privada no servizo público. Non é difícil, vémolo coa sanidade, saínos moito máis cara a privatización da sanidade que ter un servizo 100% público. Outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Visto o informe proposta e visto o ditame favorable por maioría, con 5 votos a favor de Tega, 5 abstencións, 3 do Partido Popular e 2 do BNG e un voto en contra do Partido Socialista da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas, o ditame favorable é o seguinte. Primeiro, ter por presentado admitido o recurso de reposición interposto polo Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia, PSOE. Segundo, a desestimar íntegramente dito recurso de reposición polas razóns esgrimidas nos fundamentos de dereito desta proposta. Terceiro, comunicar este acordo ao grupo solicitante. Algunha intervención? Jorge. A verdad que é de agradecer que precisamente este punto se trate hoxe e que no mesmo pleno se trate pois, precisamente a adopción dunha modificación dunha taxa. O digo porque hoxe neste debate se escoitaron palabras como, frases como actos de fe e estimacións. Bueno, pois precisamente é o que se pretende aprobar por este pleno. Un acto de fe e unha ni siquiera estimación. Eu creo que o recurso de reposición que plantexamos, creo que é un recurso ben fundamentado, creo que é un recurso que fai fincapé nun procedimento é un requisito totalmente exixible pola lei. Creo que, aseguro, con bastante certeza xurídica, que adoptar este acordo a día de hoxe é unha temeridade. É unha temeridade incluso a quen vote a favor. Igual un concelleiro de Terra Galega experta cando diga que pode haber requerimentos persoais por votar a favor hoxe. Porque isto é unha locura, señora Ferreiro. Imagínese a situación en que hai un xuizo dentro dun ano e medio e que anula precisamente este procedimento. Imagina o superxuizo que pode acontecer e as responsabilidades persoais que pode acontecer aquí, señora Ferreiro. Eu creo que os informes da intervención deste Concello son claros. Non hai un estudo de costes. Non o hai. O sea, non hai nenhuma estimación, como dixo vostede. É que non a hai. Estamos falando dun contrato millonario que está hipotecando o noso futuro, señora Ferreiro. Está hipotecando o noso futuro. Mire, cando se presenta un recurso de reposición e vostedes queren acudir a outras instancias, pois digamos, para cubrirse un pouco, o recurso de reposición, por se non o coñece, é un requisito imprescindible previo á vía judicial. O lóxico, señora Ferreiro, é que esa petición se faga aos servicios xurídicos da Diputación. Máxime, cando se nos está respostando non de secretaría deste Concello, sendo desde unha secretaría accidental. Mire, eu li un informe en este caso, da intervención da Diputación. Eu non vexo que contradiga os servizos de intervención deste Concello. Bueno, eu creo que hoxe a miña recomendación é que, xa digo, estou advertindo, é que actuemos con conciencia. Xa non digo no benestar de todos os veciños e veciñas de Narón, senón a responsabilidade personal de cada un que hoxe vai levantar a mão a favor. O coherente e o procedente é que hoxe se estime este recurso de reposición, se volva a traer ese estudo de costes e se volva a traer ese procedimento e aquí cada un que vote en conciencia. Neste caso, Terra Galega e o PP apostan pola privatización, é totalmente lícito, entre os dous unha maioría, pero que se faga dende a legalidade e non desde as hipotecas sin saber o que nos vai custar. E xa lle digo, señora Ferreiro, a advertencia está feita. Algunha outra intervención? Olai.
estamos de acordo co recurso de reposición que presentou neste caso o Partido Socialista. Non me vou estender moito máis porque xa, bueno, é similar a que nos presentáramos, aínda que non se nos negue 2 dos 3 puntos en todo o recurso e repito, no propio informe que se nos presenta agora mesmo no Concello, o propio Concello admite que a intervención municipal non puido pronunciarse sobre a sustentabilidade financiera do proxecto por falta de documentación. Isto é o que aparece aquí. Se recoñecen custos exóxenos ocultos, porque recoñecen o que dixen antes, que custes fundamentais como os ACOAIs, os intercentores quedaron fora de memoria inicial, que pretenden dar un paso adiante no seguinte punto e que terán que ser incluídos a posteriori, entre outras cousas, porque así yo dixo tamén dende a Deputación, e hai a incerteza sobre a depuración. O Goberno admite que non calculou o impacto real do novo escenario de depuración en Cabo Prioriño, que, por certo, sabemos todos que hai outro punto despois dos caudalímetros que se puxeron. Agora coñecemos ese custe real, igual non é un 40, un 36, un ano un 35, pero coñecemos eses gastos e non se tuvo en conta ese novo escenario para 2026. Unha variable que é onde a intervención a cualifica de suficiente importancia como para ser tida en conta. Entonces, si recoñecen que ese estudo de custes donde aparezan todas as posibilidades, repito, entre elas que sexa xestionado 100% pública, ben, a través dunha sociedade mercantil local pública ou dunha entidade pública empresarial, sin non queredes dende o principio hasta garantir o control total. O sea, se hai posibilidades, estamos dando un paso para adiante que realmente non temos que dar, porque nos faltan todas esas variables. E como ben dixo neste caso o concelleiro Jorge Ulla, a ver como explicamos logo despois. Entonces estamos dicindo que xa temos tomada unha decisión como Concello antes de saber que é favorable ou non. Pois nos preocupa bastante que estudo de custes e que vai haber despois, porque a decisión se está tomando neste pleno. Cando se dice que ten que ir incluído a viabilidade de toda a viabilidade para saber se é viable ou non a licitación, que che obrigue a ter un informe onde aparezan todos os custes. E agora non aparecen. Se a obrigatoriedade de facelo privado é que che digan que sí, que é máis viable. Fixeron un que dice que é máis viable, pero non se contempla o resto. E que nos perdemos, ao final, a veciñanza. Canto nos vai custar ese servizo? Non o sei. Que vai ser mellor servizo que sendo xestión pública? Xa dis, eso sí que o sei. Non. Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Seguindo con este debate, desde o Partido Popular de Aragón queremos deixar clara unha idea. Estamos abertos ao diálogo, a traballar con responsabilidade nun asunto tan importante como este. Agora ben, creemos que para chegar a unha mellor solución final é necesario ordenar o debate e analizar con rigor as distintas partes do servicio. E nós consideramos que hai 3 partes, que o dixemos no outro pleno que se debateu sobre isto e, polo tanto, esperemos que se traballe nese sentido. É dicir, hai unha primeira parte que é relativa ao padrón e á facturación. Entendemos que debía estudarse seriamente a posibilidade de que esta función se realice directamente desde o Concello mediante personal público con o obxectivo de mellorar o control e a transparencia. Creo que iso sería fundamental. A segunda parte sobre isto sería a cuestión sanitaria e abastecemento. Aquí pensamos que hai unha oportunidade clara de avanzar nun modelo coordinado traballando desde a mancomunidade, cos concellos que comparten o mesmo sistema, es dicir, Ares, Fene, Ferrol, Mugardos, Neda, Cabanas e Narón. Esa sería, a noso xuicio, a solución máis lóxica a medio prazo. E despois, o terceiro lugar, que é o relativo á concesión dos servicios de mantemento, conservación e obras, este é un ámbito no que sí que nós estamos de acordo en que hai que facer todos os trámites necesarios porque entendemos que a mellor opción neste momento é unha concesión. Creo que o Concello non ten personal técnico nin medios para afrontar este servicio directamente, polo que estamos vendo. E despois hai unha parte importantísima que creo que todos o sabíamos, ou creía que todos o sabíamos, pero parece que non todos estábamos ou habíamos entendido desa forma, para ben entender.
que hai unha garantía importante, que ten que haber unha exposición pública donde a xente, os veciños e as veciñas e todo aquel que queira vai poder participar, vai poder alegarse os estudios e as conclusións que están aí non están de acordo, pois temos a posibilidade, unha cousa moi similar ao que pasa co Pexón, non? E, desde logo, nós estamos nesa idea e seguimos abertos a dialogar, a falar, pero sí é certo que vamos a ser rigurosamente no sistema de que se faiga un expediente coherente, razonable, transparente e que aquí todo o mundo poida participar e poida aportar as súas ideas e os seus intereses. Somos conscientes de que é un servicio moi importante, pero tamén é un servicio tan importante que creo que debemos dar pasos en firme e creo que todos os grupos en xeral, fora ideoloxías, debemos de intentar pensar que o que se aprobe debe ser consecuente e benévolo para todos os veciños e as veciñas de Narón. Creo que ese é o que temos que priorizar, que sea un bon servicio e que sea un servicio acorde ao que necesita Narón. E neso está o Partido Popular e seguirá nesa línea. E exigiremos ás partes que correspondan pois que cumplan a normativa estritamente como dixemos antes cando foi coa ordenanza. Pois neste caso vamos a estar na mesma línea. Nada máis e moitas gracias. Algo outra intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 8, que é proposta en coacción do expediente de contratación denominado concesión do servicio de xestión do ciclo integral de agua e da delegación de competencias en materia de contratación. Visto o ditamen favorable por maioría de 5 votos a favor de Tega, 3 abstencións do Partido Popular e 3 votos en contra, 2 do BNG e 1 do PSDG-PSOE, da Comisión Informativa de Contratación de data 23 de abril de 2026, o seu presidente propón ao Concello primeiro incoar expediente de contratación denominado concesión de servicio de xestión de ciclo integral de agua. Segundo, ordenar o servicio de contratación que complete o presente expediente antes de someter a súa aprobación á aprobación plenaria, sin prexuicio de recabar ao efecto os informes e trámites preceptivos, de ser necesarios, procede a un asesoramento externo especializado no que resulte necesario. Terceiro, delegar na alcaldía aquelas facultades que, como órgano de contratación, lle corresponden ao Pleno no marco do presente contrato, a excepción dos indicados no punto terceiro dos fundamentos xurídicos desta proposta. E cuarto, publicar este acordo no perfil do contratante e no boletín oficial da provincia. Boa intervención. Román. Ben, pois neste caso tenemos este expediente de incoación de expediente de contratación denominado concesión de servicio de xestión do ciclo integral da auga e por aclarar, cando se iniciou este proceso e se trouxo a ese punto que hoxe presentaron estas ou se das respostas ás alegacións, se fixo tras unha memoria de eficiencia e sostenibilidade para a preparación do expediente de contratación encaminhado a adxudicar o servicio de xestión do ciclo integral da auga. Aí xa se facía un análisis e, sobre todo, se falaba de cal era o cronograma para levar a cabo e adxudicar este servicio. De feito, este punto é a hora onde ese demandado estudio de costes e estudio de viabilidade é a hora onde se vai a dar paso ao servicio de contratación a que faga frente a ese estudio de costes e estudio de viabilidade para posteriormente facer esos pregos e sacar esa licitación. Por eso, esa primeira memoria, que creo que era bastante explicativa de cal era o proceso que íbamos a levar a cabo, e por eso este proceso dito por todos os servicios técnicos, incluídos a Diputación, ten toda a legalidade para poder facelo deste xeito e por eso traemos este punto aquí. Moitas gracias. Algunha intervención? Jorge. Sí, ainda que se pretenda mesturar e decir que eso está subsanado, creo que está equivocado neste caso Terra Galega, porque nace precisamente dun vicio de nulidade de todo o procedimento. Refiero, cando este pleno adoptou esa decisión
que foi obxecto de impugnación tanto por parte do BNG como por parte do PSD e PSOE, o que vimos a decir é que os concelleiros aquí non tiñamos toda a información para poder adoptar ese tipo de acordo. O demais, pois mire, que quere que lle diga? Ao final será a xustiza que non aclare. Olaya. Sí, estás aprobando un procedemento sin ter todos os estudios, dai viñan o anterior, o propio goberno recoñece que o ten que facer, entonces non entendemos que veña isto seguidamente a pleno, porque, repito, o 11 de xuño de 2027 caduca unha concesión de 25 anos a Cosma, que era unha empresa que ten parte pública e parte privada, pero que tuvemos moitos problemas nos últimos tempos coa parte privada e que non aparece o resto e que unha xestión pública que eso sí que se podería aprobar agora directamente, repito, porque só se necesitan eses estudos todos porque estades apostando pola concesión privada, nos permitiría o control integral para que o Concello teña o poder e o mando técnico total sen conflitos con empresas privadas, como vemos que acontece, por exemplo, co Servizo de Axuda no Fogar ou con Manuela Pérez Sequeiros nestes últimos tempos, un reinvestimento dos beneficios, que os costes das nosas facturas non vayan ao lucro privado e o beneficio empresarial e industrial, senón revestilo na mellora de saneamento e a transparencia total coa nosa veciñanza. Non nos parecen cuestións menores, por eso imos rexeitar esta proposta, porque a xestión indirecta ao final vai perpetuar un modelo que deu malos resultados na nosa cidade e que non está a ser perfecto en outros concellos. E de igual os exemplos que poñamos. Temos a posibilidade de cambiálo e aquí non se quere facer absolutamente nada. Así que instamos ao Goberno Municipal, cando por fin teña eses estudos de costes que vamos a vixiar moi ben para ver en que parte a quen se lle encargue onde está a trampa e seguiremos apostando por un modelo eficiente e profesional, repito, coa xestión pública dun servizo esencial como é a auga. E como ahora faltan eses estudos reais e comparativos, agora mesmo que estamos, repito, dando un golpe de fe que, desde logo, no meu caso, xa non incluo o Bloque Nacionalista Galego, por aí nunca funcionou. Millor ver as cousas e máis cando estamos falando dun servizo que afecta a toda a veciñanza de Narón. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, seguindo un pouco na dirección do punto anterior, ¿no? Es decir, nos consideramos que é un servicio esencial, importante, e creo que hai que dar pasos e sería máis interesante pensar nun futuro tamén no tema de mancomunar. Creo que servicios deste tipo, donde hai 7 concellos que participan do mismo encoro e que están co mismo servicio, creo que habría que facer unha aproximación desde a mancomunidade, intentar como mínimo o servicio de abastecemento de xestionar a mancomunidade, non? E despois no que dixen, no punto primeiro da facturación, por non repetirme, creo que é importante, creo que hai esa posibilidade que podría ser que se facture e que se faiga todo o seguimento do padrón e todo ese control desde o servicio público que son os funcionarios municipais. E despois o tema do servicio, do que é obras, mantenimento, eu creo que o Concello ahora mesmo non ten capacidade, non ten persoal e creo que temos que avanzar nun expediente que lóxicamente ten que ter a súa transparencia, ten que ser un expediente que este controlado e que saia a exposición pública e, polo tanto, que todo o mundo teña a oportunidade de poder aportar, como dixen antes, as súas ideas e as súas propostas. E despois hai outro tema que é clarísimo, é dicir, non nos podemos olvidar que a auga xa é un ben público e a auga vai seguir sendo un servicio público. Unha cousa é xestión directa ou xestión de concesionaria, pero non podemos querer engañarnos a nós mesmos dicindo que un servicio público. O servicio público xa é. O que pasa é que se pode facer dunha forma ou doutra. E despois, para nós entender, para o noso grupo, hai 3 partes. E esas 3 partes, hai algunha que pode ser, ou entendo, xestionada, mancomunada, outra parte que pode ser xestionada por funcionarios públicos desde tesorería, intervención e todo dese departamento, e despois hai a outra parte
que nós entendemos que de momento debe ser a través dunha concesión, sin estar cerrados a avanzar e crecer, porque é certo que hai outras concesións, outros servicios nestes concellos que igual non caducan no mismo plazo. Entón, o mellor hai que irse adaptando aos procesos de outros concellos para poder mancomunar en xeral eso. E creo que é o futuro deste tipo de servizos, que o queiramos ver ou non queiramos ver, pero o aforro para o cidadano, para o usuario, sería importante, sempre que se xestione con a calidad que debe ser un servicio desta calidade, vaya a redundancia, non? E o noso grupo está aberto, como dixen antes, ao diálogo, ao entendemento, a escoitar propostas e a ser vigilantes á hora de que este servicio se faiga ca normativa como corresponde. Por lo tanto, nos vámonos a abster para seguir vendo como se avance e esperar que se faiga ese estudio económico, como ben dice o informe da Diputación, para que poder evalualo, para poder sacar a exposición pública e que a xente poida tamén, o cidadano da pé e os empresarios e toda aquela persona que teña interés neste servicio poida aportar as súas ideas e poida presentar alegacións. Nada máis e moitas gracias. Algunha intervención? Olaya. A nos danos moita pena, de verdade. Danos moita pena que non se poida entrar a valorar isto. É algo que levamos traballando moitísimo tempo. O sea, nós en 2019, en pandemia, tiñamos reunións con xente de Barcelona, de tal, técnicos aquí de Galiza para tratar este tema. Porque sabíamos precisamente que en xuño de 2027 caducaba. E non sabíamos que eles iban a estar do BNG aquí, pero sabíamos que iban a defender ese traballo. E foi un traballo grande, de compañeiros, neste caso compañeiros, non compañeiras, que fixeron un traballo enorme para ter esa información, para contactar con xente, porque nos parecía unha verdadeira oportunidade, tal que non sabíamos que para gobernar eso é fundamental, que isto fose un servizo, por exemplo, público. E o que defenderemos cando o BNG chega a alcaldía e neste caso Carballeira sexa alcalde, pero tamén vos lo digo, é que nos dá moita pena que non se chegue a plantexar outra cousa, porque se falaba aquí de ideoloxía, e o que é verdadeiramente puramente ideolóxico é que non se queira ter a comparativa real dos custos coa municipalización. É dicir, é un interese puramente ideolóxico por manter o lucro privado. E nos veñen a explicar unha vez máis, dende a bancada, neste caso do Partido Popular, pero é que quen está propoñendo isto é Terra Galega, que dá igual que sexa xestión directa ou non, que é servizo público, xa o sabemos, pero que temos casos, moitos casos neste país, de que iso é peor. Sabémolo, por exemplo, coa sanidade, repito. O Hospital de Povisa, que houbo que rescatar, houbo un momento que o Bloque Nacionalista Galego, cando había que rescatelo, dixo que o compren e que pasa a ser 100% público. E o Partido Popular non quixo. Ese Hospital de Povisa, que non cubre para nada todas as necesidades desa comarca, nin as necesidades que ten Vigo, é moitísimo máis caro que o que custa xuntando Hospital Público de Compostela, Hospital Público da Coruña, Hospital Público de Pontevedra e o actual Hospital Público de Vigo. Moito máis caro e moito máis o diñeiro que se lle dá a Povisa, que coñezo ben, que eu vivía o carón cando estudiaba ali, estaba na rúa de Povisa. Por certo, as traballadoras gañando bastante menos que o que se gaña coa xestión pública 100%, por certo. As enfermeiras, os médicos, gañando moitísimo menos con esa xestión privada dun servizo público. E o que se está poñendo aquí. Entonces, sí, ten razón, non miremos ideoloxía, pero isto é puramente ideolóxico. Non sei se para beneficiar a Florentino, que é quen está cambiando os nomes dos que participan agora en Cosme e para que acolla despois, como colle absolutamente todo dos servizos públicos xestionados con licitación e aproveitándose dos concellos e do que pagamos os veciños e veciñas cos nosos impostos, que lle importa, por certo, e perdonadme a expresión, un pito como vai ser o servizo da auga en Narón. Veremos que empresa é a que se licita ou esperando a colocación, e que xa non sei, de determinados postos. Entón, sí que nos parece ideolóxico, eso sí que puramente ideoloxía, primar o lucro privado dunha xestión, que é o que estamos aprobando hoxe, sobre un servizo 100% público.
sabendo as demais as consecuencias que están tendo por todos eses concellos que e os problemas que está habendo con todos eses concellos que mencionou Germán, que para absterse, carai, mira que ben que defende este servizo que se está presentando hoxe aquí. Nos seguiremos exixindo a suspensión e todo este ano traballaremos para que isto mude, porque confiamos de verdade que isto pode cambiar, por si non estaríamos perdendo unha oportunidade enorme e estaríamos hipotecando o futuro dos veciños e veciñas de Narón. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Vexo que o grupo de goberno, que debía ser o máis interesado, creo que non quere contestar, pero vou contestar eu porque a veces hai cousas que, sin entrar en polémicas, pero que non nos gusta que se mezclen churras con merinas e neste caso parece que se quere mezclar. E a realidade é que hai un rato no tema da piscina que non temos estudo económico, dá igual, esa ordenanza dá igual, e resulta que aquí ten tanta importancia que ainda non se leu a exposición pública xa temos problemas con isto. A ver, temos que ser coherentes. E aquí este grupo se está abstendo hasta que aparezca ese estudio. Cando o estudio económico corresponde e poida ser público e hai alegacións, diremos como ten que ser a xestión. Pero temos que ver os estudios, temos que ver como vai ser o expediente. Non podemos aquí mezclar cousas que non teñen nada que ver. E non todo xestión directa é máis rentable que de outra forma. Non todo funciona así. Porque o temos, está máis que demostrado en moitos sitios. E senón porque os gobernos do BNG non teñen agua de xestión directa. E hai algúns que levan unha pila de anos. Carballo, Pontevedra, por non dicir outro. Fene, que está aquí ao lado. E tuveron a oportunidade, teño o contrato caducado hai uns cuantos anos, e siga a mesma empresa. Entonces, a realidade ten que ser a realidade que vivimos, temos que ter os pés no solo. Non podemos dicir o que nos parezca a todos. E, desde logo, creo que deste grupo somos respetuosos con eso. Pero hai cousas que temos que, non me poido calar, porque hai un pouco valía a ordenanza fiscal. Se un estudio económico poñemos unha piscina a funcionar que ten uns gastos considerables e non sabemos o que vai costar. O concelleiro de Deportes dá a cabeza, pero é a realidade. Eso non pasa nada. Ora, aquí no da auga, antes de que se vexa o estudio económico, o que vai ser mellor, xa temos problemas. Pois seamos consecuentes con todo, con todas as partes. E entonces podremos estar de acordo. Pero, coño, perdón a expresión, creo que temos que ser coherentes, e desde logo nós vamos a intentar ser, e vamos a intentar que o servicio, calquer servicio, por pequeno que sea o mellor para os veciños e as veciñas de Narón. Para iso, porque estamos aquí e para que a xente nos votou. A realidade é esa. E son consciente que este é un servicio complicado, pero tamén son consciente que hai que construílo desde a base e que tenemos que traballar todos en que hai diferencias de ideoloxía, hai cousas que os veciños non entenden. Os veciños queren que a súa agua e o seu servicio sea o mellor, e por iso é polo que temos que traballar. E desde logo nós vamos a traballar. E fixemos propostas, e seguimos facendo propostas que son públicas aquí neste pleno. Hoxe fixemos 3, que son importantes. E espero que o goberno que as estudie, cos técnicos municipais, e que se faiga a mellor proposta. Para quen? En beneficio dos veciños e das veciñas de Narón. Que iso é a clave deste servicio. Non é que sea xestión directa ou xestión tal. É público, vai ser sempre. Porque a auga é un ben público. Que nadie se olvide. Que nadie se olvide deso. Nada máis e moitas grazas. Algúna outra intervención? Cantas van? Por alusións moi breve. É igual, vou aplicar técnica de Confucio e calar resta ocasión xa falarei. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto, que é proposta de desestimación parcial de compatibilidade para actividades privadas. Visto o ditame favorable por maioría con 5 votos a favor de TEGA e 6 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG e 1 do PSDG PSOE da Comisión
formativa de contratación persoal especial de contas de data 23 de abril do 26, o seu presidente aprobou o Concello Pleno. Primeiro, estimar autorizado o exercicio da actividade de actor e dramaturgo. Segundo, estimar autorizado o exercicio de actividades formativas. E terceiro, propoñer ao Concello Pleno desestimar a solicitude de compatibilidade para a administración e xestión dunha empresa cultural. Cuarto, notificar a resolución ao interesado. Algúa intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? De todos. Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 10, proposta de declaración de especial interese e utilidade municipal das obras de rehabilitación integral do Ceipa da Gándara. Visto dictamen favorable por unanimidade a Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 23 de abril de 26, o presidente propón ao Concello Pleno único declarar de especial interese a utilidade municipal as obras de rehabilitación integral do Ceis da Gándara aos efectos de que sexa aplicada a bonificación do 95% da cuota de imposto de construcións, instalacións e obras previstas na ordenanza fiscal. Alguna intervención? Germán. Vale. Sí, pues sí. Nada, que claro, imos votar a favor, que non pode ser de outra maneira, pero falando aquí un pouco das cuestións importantes, igual que antes o que se votou a favor e contra e excepción neste último punto foi cun estudo de custes que non falta tal, como defendeu o Partido Popular no pleno hai 2 meses, quero decir que aquí houve estudo de custes, hai uns orzamentos aprobados pola Xunta, pero que hai unha loita da comunidade educativa do Cei da Gándara, das persoas que tuveron que levar o Parlamento galego, a todas as institucións de plenos que aprobamos aquí, e por unha loita, repito, de toda a comunidade educativa da Gándara, e aínda non se solucionaron os problemas dese colexio. E queremos decir que para calar nun momento que non nada máis dixeron si, se vai a aprobar, pero ainda non se iniciaron as obras e esperemos que non pase nada hasta que se inicien, pero a día de hoxe sigue chovendo dentro dese colexio, sigue habendo moitísimos problemas e que menos que 2 anos despois teñamos que estar aquí aprobando este punto no Concello de Narón. Ese é o exemplo da mala xestión dos nosos recursos públicos que fai a Xunta de Galiza, como é o do ensino público. Gracias, señora alcaldesa. Desde o punto de vista do noso grupo, entendemos que esta actuación é absolutamente necesaria para que o centro educativo do noso municipio, como o CPI da Gándara, teña pois esa reparación que pasa de prácticamente 1,5 millón de euros. Agora queda que poder tramitar a licencia con prioridade para que a obra se poida executar nun período non lectivo, que é cando se debería de facer, non? Entón, esperemos que corresponda que se axilice o máximo posible e, polo tanto, nós vamos votar a favor porque entendemos que é unha necesidade e que é unha boa obra para o beneficio dos estudiantes de Narón. Nada máis e moitas gracias. Algúna outra intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 11, proposta de levantamento do reparo suspensivo de competencia plenaria relativa á relación de facturas 2026/8 e 2026/10. Visto dictamen favorable por maioría con 5 votos a favor de Tega e 6 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG e unha do PSDG-PSOE, da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas de data 23 de abril do 26, o seu presidente propón ao Pleno do Concello primeiro levantar o reparo con efectos suspensivos formulado pola intervención municipal que consta no apartado 14º do informe do día 31 de marzo de 26 relativo á relación de facturas que acompaña a proposta. Segundo, levantar o reparo con efectos suspensivos formulado pola intervención municipal que consta no apartado 13º do informe de 16 de abril do 26 relativo á relación de facturas que se incorpora a proposta.
Algunha intervención? Román. Ben, pois neste caso traemos este expediente de levantamento de reparos que cada unha desas facturas ven co seu informe do servicio específico aclarando ese levantamento de reparo e simplemente son diferencias de criterio de imputación de algunhas facturas a unha partida presupostaria que se imputaron a outra. Nada máis, moitas gracias. Algunha outra intervención? Román. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, como de costumbre, son crítico neste recollecemento extrajudicial porque é un mecanismo excepcional, non unha forma ordinaria de xestión. E, polo tanto, consideramos que cando hai reparos de intervención, pois, lóxicamente, que algo non se está facendo ben. En este caso, pois hai reparos, entendemos que nos gustaría, e si o dixemos no último pleno, noutro extrajudicial de crédito, que se fixeran as xestións como corresponde respetando a normativa vixente. E vexo que seguimos polo mismo camiño. Polo tanto, desde logo, este grupo non pode estar de acordo nin vamos a estar calados cando ocurran este tipo de cousas, non? Polo tanto, nos vamos a absternos. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 12, proposta para aprobación dos 10 membros que deben formar parte do Consello Escolar Municipal de Narón o amparo do establecido na Lei 3/1986 de 18 de decembro de Consellos Escolares de Galicia. Visto o dictamen favorable por maioría, con 5 votos a favor de Tega e 6 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG e 1 do PSDG-PSOE, da Comisión Informativa de Desenvolvemento de Actividade Social e Igualdade de data 23 de abril 26, a súa presidenta propón ao Concello Pleno a aprobación dos 10 membros elexidos pola Corporación Municipal en aplicación do disposto no Regulamento do Consello Escolar Municipal de Narón que se relacionan na proposta. Algunha intervención? Olga. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas, señora alcaldesa. O que traemos hoxe aquí é esta proposta para aprobación según o que dispón o noso regulamento, o regulamento do Consello Escolar Municipal de Narón, destos 10 membros para conformar o pleno, a composición do pleno escolar municipal. Nada máis. Algunha intervención? Jorge. Nós, pola nosa banda, entendemos que non están representadas neste caso todas as AMPAs de Narón. Ten sentido acudir a federacións cando estamos hablando de ámbitos xeográficos máis grandes que o termo municipal. Todos estamos de acordo e vemos neste caso con total sentido que nunha negociación non pode estar, ou nun consello non pode estar nunha composición de 100 persoas. Pero cando estamos falando dun termo municipal, en este caso de Narón, e coa experiencia que tiñamos de outros anos, onde se participaban precisamente todas as AMPAs, entendemos que non é axeitado que se exclúa, neste caso, a dúas AMPAs tan emblemáticas como pode ser a de Ponte de Xuvia e a de Piñeiros, precisamente xa desa toma de decisións e incluso tamén de que se les poida escoitar a súa voz por non pertenecer, neste caso, a unha federación. Creo que dentro do Concello se debería apostar por integrar precisamente a estas AMPAs e o noso sentido, en este caso, o noso sentido, o voto vai no sentido negativo. Algo outra intervención, Olaya? Sí, tendo en conta que se ten que convocar o Consello Escolar, que creo que vamos un pouco tarde, sí que decir que se tuvera feito unha proposta xa pechada, que é o que nos chegou a todos e todas nós, pois igual era momento de poñer nomes e estas dúbidas pois pasarían. Unha cousa que, claro, FEAMPAS, que é unha federación onde hai moitísimos colexios adheridos, entre eles o que vai o meu fillo e a miña filla pequenos, e que teñan esa representación, pero tamén é certo que hai outras AMPAs que quedan fora que tamén igual queren ter voz e voto. Como se vai canalizar iso? Como se vai facer? Así con outro tipo de propostas, non? Sei que non hai un padroado ou que haxa tal, pero non sei, igual tiña que ter sido tamén máis participativo. Non ímonos abster. Algo outra intervención? Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todos. En primer lugar,
dende o noso grupo queremos recoñecer que a composición do Consello Escolar Municipal non é unha tarefa doada. A elección dos seus membros, especialmente no caso da representación das familias, é un proceso complexo no que deben conciliarse moitos criterios de responsabilidade, participación e equilibrio entre todos os centros. Sabemos que non é doado artellar un sistema que dé cabida a toda esta diversidade existente no noso municipio. Ahora ben, aínda recoñecendo esta dificultade, consideramos que o resultado que hoxe se nos presenta neste pleno non é todo inclusivo que debería ser. E digo isto porque na documentación que se nos presenta a proposta dos representantes das familias foi canalizada toda a través da Federación Comarcal de Ferrolterra das AMPAs. E como ben decía o voceiro do Partido Socialista, non todas as AMPAs están federadas, pertencen a esta federación. Polo tanto, entendemos que non hai unha oportunidade, non hai as mesmas oportunidades para participar e para presentar as súas candidaturas. Creemos que sería desexable que o proceso fose máis aberto e participativo e que se garantise que esas AMPAs estean ou non federadas, pois participen neste órgano. Do mesmo xeito, tamén queremos facer referencia aos colexios concertados. Vemos a ausencia de participación dos colexios concertados. En Narón, actualmente, temos 3 colexios concertados. É a realidade que ten Narón, 3 colexios, forman parte da comunidade educativa e gustaríanos que tamén tuveran esa presencia neste órgano. En definitiva, con isto non queremos cuestionar de que haxa unha falta de legalidade no procedimento, nin que as propostas que se nos presentan sean válidas, pero sí queremos deixar en riba da mesa esa necesidade de mellorar o modelo de participación. Creo que noutros plenos ou comisión, non lembro ahora mismo, pero xa se desde este grupo xa se propuxo incluir no caso, por exemplo, dos centros concertados xa se propuxo. E vemos esa falta de que consideramos que habría que facelo máis inclusivo, representativo da realidade educativa completa do municipio. Porque realmente o Consello Escolar debe ser un espazo de encontro de toda a comunidade educativa sen ningún tipo de excepcións. Nada máis, moitas gracias. Algo outra intervención? Olga. Grazas. Bueno, por aclarar un par de cousas, a composición do Pleno Escolar Municipal ven determinada, pola lei, polos regulamentos, que estén determinados unhos membros dese Pleno Escolar Municipal pola Federación de AMPAs, está establecido así, non é algo novo nin estrano, simplemente está recollido así no regulamento. E con respecto ao que decía ahora Vanessa sobre a representación, neste caso dos centros de ensino concertados, sí que están representados. Hai un bloque de 10 profesores e profesoras propostos por sindicatos, 6 de ensino público, 4 de ensino privado, tamén segundo recollo o noso regulamento, e que están nomeados xa, como digo, polos sindicatos, están representados. O que vimos a traer aquí, a proposta que traemos hoxe aquí é outra cousa diferente, é o último bloque da composición do Pleno Escolar Municipal, é un bloque que se ten que aprobar polo Pleno Municipal e que está, digamos, determinado en esta proposta do xeito en que está precisamente para dar cabida e dar representatividade aos centros que nos outros bloques
non foron saindo con representación por diversas circunstancias, intentamos aquí darlle cabida, así como a representación de escolas infantís, etc. Entón, simplemente por aclarar esos detalles. Outra intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é proposta de acordos relativos á empresa mixta do medio ambiente Cosma S.A. Visto ditame favorable por maioría, con 2 votos a favor de Tega e 3 abstencións, unha do Partido Popular, unha do BNG e unha do PSDG-PSOE da Xunta de Portavoces celebrada o día 27 de abril de 26, a súa presidenta propón ao Concello Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, conferir representación á señora alcaldesa presidenta na vindeira Xunta Xeral de Accionistas da Compañía de Servicios Medioambientais do Atlántico S.A., na que se procederá ao exercicio da seguinte atribución. Cese de dous vocais no Consello de Administración da empresa a proposta do accionista privado. Nomeamento de 2 vocais no Consello de Administración da empresa a proposta do accionista privado. Aprobación da proposta efectuada polo Consello de Administración relativa a unha operación de crédito para a financiación de obras. Segundo, autorizar a señora alcaldesa para a asignatura de toda a documentación que sea precisa. Algúa intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 14, proposta de aprobación dun requerimento ao Concello de Ferrol para derogar o acordo plenario do 26 de 2 de 2026 relativo á liquidación de repercusión dos custos do servizo de depuración prestado a este Concello. Visto ditame favorable por maioría, con 2 votos a favor de Tega e 3 abstencións, un do Partido Popular, un do BNG e un do PSDG-PSOE, da Xunta de Portavoces celebrado o 27 de abril do 26, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acorde. Primeiro, facultar a esta alcaldía presidencia para que formule o requerimento previsto no artigo 44 da Lei 29/1998 de 13 de xullo reguladora da xurisdicción contencioso administrativa a fin de que polo Concello de Ferrol se adopte acordo revocando e deixando sen efecto a adopción na sesión celebrada o día 26 de febreiro último, polo que se aproba a liquidación de repercusión de custos do servicio de depuración ao Concello de Narón polo período 2024 e primeiro semestre 2025. Segundo, requerir en consecuencia ao Concello Pleno de Ferrol aos efectos previstos no artigo 44 da mesma norma para que previos os trámites resulten oportunos dito acordo plenario polo que se revoque e deixe sen efecto a adopción da sesión plenaria de 26 de febreiro do 26, procedendo a adopción dun novo acordo sobre a base das alegacións esgrimidas. E terceiro, comunicar este acordo ao Concello de Ferrol. Algunha intervención? Román. Ben, pois neste punto, dado que dadas liquidacións que nos envía Ferrol polo tema da depuración e dado que nestas datas xa están a funcionar os caudalímetros que calculan de forma precisa a porcentaxe que repercute ao Concello de Narón, pois neste caso se trae este punto aquí para reclamarlle estes novos porcentaxes a Ferrol e así poder liquidar a cantidade que lle corresponde de forma real ao noso Concello. Moitas gracias. Algunha intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Sobre este asunto considero necesario avanzar na línea proposta por o equipo de goberno. Primeiro, se instalar o mecanismo para o control do consumo real que debe ser a base do cálculo, non? Segundo, que existen antecedentes de resoluciones xudiciais que precisamente veñen a poñer de manifesto a importancia de aplicar criterios rigurosos e verificables. Desde o noso punto de vista, mantendo o criterio que sempre defendemos o modelo máis adecuado e claro, a facturación debe realizarse en función do consumo real medido, porque é o único sistema que garante xusticia no reparto de custos, transparencia no cálculo e seguridade xurídica nas liquidacións. Volver ao sistema baseado en estimacións ou porcentaxes fixas supondría na práctica ignorar tanto os medios técnicos dispoñibles como as leccións aprendidas en conflitos anteriores, e iso non sería responsable. Por tanto, o que corresponde é consolidar un modelo baseado
en medicións reais, apoiando os informes técnicos sólidos e coherente cas resolucións xurídicas cas resolucións xudiciais que xa marcaron o camiño, porque neste asunto non deberíamos dar pasos atrás. Nada máis e moitas gracias. Algún outra intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Sí. Claro, votaron Vai votar a diferente. favor, pero está... No, pero votaron diferente. Se equivocó, Vale. Entonces, entendo que voto a favor Sí. de todos y de todas. Gracias. Perdón. Partido Popular. Pensé que... Pasamos ao seguinte, que dar conta da liquidación dos orzamentos do Concello de Narón e do Padrón de Cultura do exercicio 2025 e do informe emitido pola intervención. Agora sí. Pola intervención municipal en cumprimento da normativa que resulta de aplicación. Dase conta. Pasamos ao número 16, que dar conta do informe de reparos efectuados pola intervención municipal e principal anomalías detectadas en materia de ingresos no exercicio 2025 en cumprimento do artículo 218 e artículo 15 do Real Decreto 424/2017. Dase conta. Número 17, dar conta do informe cos resultados obtidos do control das contas e justificar os anticipos de caixa fixa do exercicio 2025 en cumprimento do artículo 27.2 do Real Decreto 424/2017. Dase conta. Número 18, dar conta do informe resume anual control interno 2025 en cumprimento do artículo 37 do Real Decreto 424/2017. Dase conta. Número 19, declaración institucional con motivo da celebración do Día das Letras Galegas. Como é algo que, me asiste en este caso a secretaria, temos que ratificar a inclusión no orden do día porque, aínda que foi pactado con todos os grupos, non estaba dictaminado en ninguna comisión. Non sei se sobre iso quere alguén intervir. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda incluída no orden do día. Ahora pasamos a ler a declaración institucional. O Pleno do Concello de Narón súmase á declaración institucional da Federación Galega de Municipios e Provincias con motivo da celebración do Día das Letras Galegas que di o seguinte. A Federación Galega de Municipios e Provincias FEGAM conmemora e celebra o Día das Letras Galegas este 17 de maio de 2026 compartindo o recoñecemento público a Begoña Camaño, xornalista e escritora con unha vida e obra profundamente marcadas polo seu compromiso local e social. A FEGAM celebra dedicarlle o Día das Letras Galegas a unha persoa cunha clara influencia local moi vinculada ás dúas cidades vitais, Vigo e Santiago de Compostela. Nada en Vigo en 1964, Begoña Caamaño comezou ali a súa traxectoria profesional como xornalista, deixando unha pegada indeleble dende os seus inicios en Radio Popular e Radio do Noroeste, ata a súa definitiva incorporación á Radio Galega en 1979. 4 anos despois prosiguiu a súa labor na Radio Galega xa desde Santiago de Compostela hasta 2012, sendo unha gran defensora dos medios públicos galegos e da súa función de proporcionar á cidadanía información e contidos precisos para poder decidir con liberdade e responsabilidade. Defendeu unha información de calidade e condicións laborais xustas, sendo a presidenta do Comité Interempresas da TVG de Galicia de 2000 a 2003. Como escritora, Begoña Camaño destacou polo seu innovador labor nas súas novelas Circe, O prazer do azul, 2009, Morgana en Esmelle, 2012, que foron pioneiras na reinterpretación feminista dos mitos. Coa súa homenaxe, Begoña Camaño convértese na 7ª muller a que se lle adica o Día das Letras Galegas despois de Rosalía de Castro, Francisca Herrera Garrido, María Mariño, María Victoria Moreno, Xela Arias e Luisa Villalta.
Na conmemoración do Día das Letras Galegas, a FEGAN atende ao seu obxectivo de promover a cultura e a lingua galega no marco das competencias que o ordenamento xurídico lles atribuye ás corporacións locais de Galicia. Históricamente, o municipalismo galego tivo un protagonismo decisivo na reivindicación do galego na defensa da súa extensión social, participando activamente e xa en democracia na declaración do Hostal dos Reis Católicos suscrita en 1974 en Santiago de Compostela por 184 alcaldías de todas as tendencias políticas e de todos os puntos da xeografía galega. Defendían a implantación do galego nas administracións públicas en Galicia, tanto no seu uso como no seu coñecemento para acceso ao emprego público. Na actualidade, a FEGAN, da que forman parte todos os concellos galegos e as 4 deputacións provinciais, siga a defender a vixencia e extensión do galego, garantindo a convivencia armónica e potenciando a presencia do galego nas novas canles derivadas do desenvolvemento das novas tecnoloxías de información e da comunicación. Por 1000 primaveras máis para o galego. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 20, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre dotación de servicios básicos na Rúa Cornido. Visto a moción na que se propón instar ao Goberno galego a iniciar os estudios técnicos necesarios para a dotación da rede de saneamento e abastecimento de auga da Rúa Cornido, valorar técnicamente a opción conexión da rede de saneamento a infraestructura existente na Avenida Miguel de Cervantes, executar de maneira conxunta sobre o saneamento e abastecimiento con fin de optimizar recursos e reducir custos mediante aproveitamento da mesma estancia e incluir na actuación na planificación municipal de investimentos co objetivo de dar resposta a unha necesidade básica e histórica aos veciños da zona. He visto o ditame favorable por maioría, con 6 votos a favor, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSOE, e 5 abstencións de TEGA da Comisión Informativa de Obras, Urbanismo e Servicios de data 20 de abril do 26, o seu presidente propón ao Concello Pleno a adopción do ditame nos mesmos términos. Alguna intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. O que traemos aquí é algo moi sinxelo, pero ao mesmo tempo moi importante para falar de veciños e veciñas que no ano 2026 seguen sin os servizos básicos. Na Rúa Cornido hai vivendas habitadas, hai familias que viven ali todos os días e o que non dispoñen de saneamento nin de abastecemento de auga pública. E isto non é unha cuestión menor, é unha cuestión de dignidade. Pero é que, ademais, non estamos falando dun lugar illado, senón sen posibilidade. Estamos falando de terreos dentro dun núcleo rural con parcelas edificables onde pode haber máis vivendas no futuro. E a pregunta é clara. Como é posible que permitamos desenvolver solo sin garantir antes os servicios básicos? Porque aquí non estamos ante un problema, senón solución. Hai unha alternativa clara e viable. Conectar o saneamento hacia a rede que baixa por a Avenida de Miguel de Cervantes. Unha solución que evita bombeos, que reduce custos, que simplifica o mantemento e que, polo tanto, é máis eficiente e máis responsable co diñeiro público. E, ademais, o abastecemento de auga pode executarse ao mesmo tempo aproveitando a mesma gavia que se fai o saneamento. É dicir, estamos ante unha actuación lóxica, asumible e necesaria. E, sen embargo, seguen sen facerse. Por iso, o que pedimos hoxe non é nada extraordinario. Pedimos planificación, pedimos vontade e pedimos que se atenda unha necesidade básica. Porque gobernar non é só facer grandes proxectos. Gobernar tamén é resolver problemas reais dos veciños e das veciñas. En este caso, estamos falando de algo tan básico como a auga e o saneamento. E iso non pode seguir esperando. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular insta ao Pleno a Corporación a adopción dos acordos que deu lectura a señora secretaria. Nada máis e moitas gracias. Alguna outra intervención? Jorge. Agora, si nós pola nosa banda íbamos votar a favor desta moción. De feito, creo que hai 2 plenos en rogos e preguntas e temos oportunidade xa precisamente por preguntar polo saneamento nesta zona, en concreto na rúa, e polo tanto íbamos votar a favor. Alguna outra intervención? Ramos.
Boas tardes, gracias, señora alcaldesa. Bueno, dende este grupo de goberno estamos a traballar en dotar de servicios de abastecemento e saneamento a todo o suelo de núcleo rural deste concello. Isto estáse a facer según a capacidade de inversión en cada momento e aplicando criterios de eficiencia. Me explico. Se hai dous proxectos de 100.000 euros e un afecta a 20 casas e outro afecta a 10, vamos a priorizar donde se fagan o acceso a 20 vivendas. Comentar de todas maneiras, como esta é unha moción do PP, que este proceso de abastecemento e saneamento podría acelerarse se de vez en cando a Xunta de Galicia subvencionase algún destes proxectos. Moitas gracias. Algo de intervención. Grazas, señora alcaldesa. A verdade é que está ben, non? É necesario e non estamos en contra de que se pidan axudas a outras institucións, sea a Xunta, sea a Diputación, sea o Ministerio, sea Europa, sea quen queira. O que pasa é que despois temos que ter tamén persoal, é dicir, que os políticos que gobernan non sean capaces de xestionar eses fondos cando chegan, que non saiba que devolver. Iso é importante. Esa é a parte importante. Pero, desde logo, neste caso, considero que o Concello está ben que pense que se hai 20 vivendas que lle ten que facer antes que se hai 4 ou 5 ou 10. Me parece un bon pensamento, pero que sí está claro que temos que cerrar núcleos, non? E zonas. E creo que esa zona é unha zona que hai que cerrar, porque os de enfrente da parte do outro lado si teñen saneamento, esa parte non, cando nese mesmo proxecto se podía facer ese ramal que non supón moito, porque estaban falando de 400 metros. 400 metros. E, ademais, é unha cousa básica, eses dous servicios, abastecemento e auga, porque todos sabemos o que están pasando cos pozos de auga potable e cos pozos de augas sucias, que contaminan uns aos outros. Entonces, lóxicamente, o Concello debe estar atento a eses problemas e solventar para que non ocurra iso. E esta é unha zona que a verdade é que os veciños hai esa posibilidade de que os veciños teñen esa necesidade, porque, ademais, como ben dixen antes, hai parcelas dentro desa zona, dese núcleo, que son urbanas, para entenderos, de núcleo rural, e, polo tanto, se podría facer unha casa. E creo que é unha boa zona, e creo que estamos limitando que outros veciños poidan vir a esa zona. Polo tanto, nos pedimos que o Goberno que o teña en conta, que vote a favor e que o axilice este proxecto o antes posible, porque ademais non é un proxecto de moito custo. Creo que se fai por pouco diñeiro. E temos, ademais, o plan de obras e servicios da Diputación que fundamentalmente é para este tipo de obras e creo que o Concello de Narón o debía aproveitar para este tipo de servicios. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 21, moción do Grupo Municipal do BNG para a creación do programa Memoria Vida dos nosos lavadoiros. Este punto hai unha emenda. Agradecemos a proposta de emenda, pero neste caso consideramos que xa vai recollido o que nos din, tal e como a temos. Entón, neste caso, non. Visto o texto da moción que se propón creación de programa Vida nos lavadoiros, instalación de cartelería memorística explicativa, fotografías antiguas, testemunhos, códigos QR, obradeiros de memoria nas parroquias e visto o ditame favorable por maioría con 6 votos a favor, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSDG-PSOE, 5 abstencións de TECA na Comisión Informativa de Obras, Urbanismo e Servicios de día 20 de abril do 26, o seu presidente propón ao Concello pleno adopción do dictamen nos seus mismos términos. Sí, hola. Si, boa tarde de novo. Nos o que traemos aquí é unha proposta que xa algo parecido trouxéramos hai 3 anos, creo, ou hai 2, que era coas fontes e os lavadoiros, para que se recollesen, se cartografiasen, había unha serie deles que aparecían nun estudio que fixera
un veciño, temos que avisar que faltan fontes nesa cartografía que estuvemos comprobando no GUIS, solo na parroquia de Doso, a de Bidueiros, que xa levábamos naquela moción, San Lourenzo, o Lavadoiro onde estivemos ten fonte, bueno, haberá que ir completando e millorando. Pero aquí nos queríamos centrar nos lavadoiros, por qué? Porque aparte de ser arquitectura popular, tradicional, que hai que manter, que hai que conservar, que hai veciños e vaciñas que están limpando eles mesmos nas súas parroquias, e tamén a memoria viva de Narón e a memoria viva do rural. Entonces, non só ter algo bonito para pasear, sino tamén para recordar. Se poden facer talleres de memoria das mulleres que iban, porque quen usaban os lavadoiros eran as mulleres do pobo que iban a traballar ali, pero tamén eran espazos onde podían falar con liberdade, onde podían comunicarse, contar as súas cousas, onde o pasaban ben e onde estaban moitas horas, e creemos que iso é algo que se pode recuperar e que se debe, de feito, recuperar coas mulleres das nosas parroquias que queiran participar, que se fagan circuitos, non só que se manteñan como aparecía nesa enmenda que nos consideramos que nos puntos que nos temos xa está recollido, porque que se manteñan eses espazos e esas contornas, que haxa cartelería explicando, que se recollan fotos antiguas e que tamén se fagan, porque non, rutas de sendeirismo para visitalos, ou como decía unha veciña de Doso, que pode resultar así, pero non lle falta razón, se temos outro apagón onde non vai haber lavadora para poñer na luz, pois teñamos polo menos un lavadoiro onde facelo. Ou seja, que tamén non só recoñecer unha arquitectura feita polo pobo, para o pobo, e incluso como sustento e axuda en moitos fogares e en moitas familias, senón poñelo en valor. E para iso fai falta ideas, plantexárnolo e facer todo este traballo. E ademais hai fondos europeos nalgúns casos e tamén axudas, por exemplo, da Deputación, dende a área de cultura neste caso, que poderían valer para poñer en valor todo este traballo e que non sexan os veciños e veciñas que manteñan ese patrimonio hasta que non poden máis. Está pasando non só nos lavadoiros, sino en outras situacións, non só en Narón, sino no conxunto do país, e creemos dende o Bloque Nacionalista Galego que son as administracións públicas as que teñen que facer ese traballo para poñernos en valor non só as mulleres que facían ese traballo, sino a nós mesmas, non a toda a veciñanza de Narón. Grazas. Algúna intervención máis? Boa tarde a todas e todos. Grazas, alcaldesa. Desde o noso grupo queremos comenzar recoñecendo o valor desta iniciativa. Recuperar a memoria colectiva poñe en valor o papel das mulleres e dignificar espazos que forman parte da nosa historia é algo que compartimos plenamente. Os lavadoiros non son só patrimonio físico, son parte da identidade de Narón e da vida de moitas xeracións, e iso merece ser coidado e respetado. Agora ben, tamén temos a responsabilidade de ir máis alá das boas intencións. A política útil exixe planificación, concreción e compromiso real. E non podemos esquecer que en 2023 este pleno se aprobou unha iniciativa nesta mesma liña. A día de hoxe os avances non son os que deberían ser. Por iso creemos que máis que seguir acumulando propostas sen desenvolver, o que precisa Narón é executar o xa aprobado, dotar de contido real os proxectos e garantir que non queden nun titular bonito que co paso do tempo volva a caer no esquecemento. Porque a memoria non se honra só con palabras, honrase con feitos, con compromiso e con resultados. Grazas. Algúna outra intervención? Vanessa. Gracias, señora alcaldesa. Dende este grupo queremos manifestar o noso apoio a esta moción. Compartimos o fondo da proposta, a recuperación dos lavadoiros como elementos do noso patrimonio etnográfico, social e cultural. É unha iniciativa necesaria e de xusticia coa nosa historia e co papel de tantas mulleres que tiveron na vida comunitaria dos nosos barrios e parroquias. Parecenos acertado non só recuperar estes espazos, senón tamén darlles vida, convertelos en puntos de encontro, de memoria e de divulgación. Iniciativas como a instalación de paneis explicativos, a recollida de testemunhas ou a creación de contidos audiovisuais van na boa dirección. Agora ben, creemos que esta proposta debe dar un paso máis e garantir que o esforzo que hoxe se faga non se perda mañá.
A experiencia dinos que moitas actuacións de recuperación quedan incompletas se non van acompañadas dun plan claro de mantemento no tempo. Por iso, propoñemos que xunto coa rehabilitación e proposta en valor dos lavadoiros se establezca tamén un programa de mantemento periódico que asegure a conservación destas estruturas en boas condicións de uso, a limpeza e cuidado do entorno inmediato e a revisión continua dos elementos informativos instalados. En definitiva, non se trata só de recuperar, senón de conservar e manter, para que estes espazos sigan tendo sentido dentro de 5, de 10 ou de 20 anos. Se somos capaces de unir recuperación con mantemento, estaremos facendo un bo traballo, un traballo responsable co noso patrimonio. Por todo iso, apoiamos a moción incorporando esta suxestión para reforzar a súa eficacia e garantir a continuidade no tempo. Moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Ramos. Boas tardes novamente. Nós estamos a favor de facer esta recuperación e rehabilitación integral de todos os lavadoiros e de recuperar as súas tradicións, pero en este momento non temos presupuesto para cometer toda esta rehabilitación. Nos comprometemos a ir mellorando gradualmente distos lavadoiros e fontes e de forma inmediata intentaremos facer limpieza do entorno e tareas de conservación ou mantenimiento de pequena cuantía. Por eso vamos a votar abstención, porque ahora mismo non temos o presupuesto para facer toda esta rehabilitación. Intentaremos ir a fondos europeos ou a subvencións para acelerar o máximo posible toda esta rehabilitación. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Olai. Sí, ben, a verdade é que non iba a falar, pero antes hubo un dar conta das contas do 2025, das cales aparecen dous datos, máis de 16 millóns de euros que non se fixeron do orzamento, que o Concello, o Grupo de Goberno, sitúa en 13 millóns de euros, que son remanentes das contas de 2025. Entonces, aí, por exemplo, xa tedes un diñeiro, non se executou todo o orzamento na súa totalidade, a ver que se fan con eses millóns de euros de orzamentos. Os cartos é cuestión de buscalos e, repito, hai axudas e subvencións e outras administracións para este tipo de cousas xustamente donde se recolle o que nos pedimos, que se manteñan, que se conserven e logo os programas que aparecen nos puntos. Non, a creación do programa Vida nos Lavadoiros, deseñando un plan de dinamización cultural que transforme os lavadoiros inventariados en espazos de divulgación histórica, instalacións de cartelería memorialista e explicativa, con fotos, testemunhos recollidos, os códigos QR e os obradoiros de memoria nas parroquias. Por iso consideramos que é moi completa esta moción e que mellora a que presentamos, das que facía mención a portavoz do Partido Socialista, Silvia, que presentamos nos mesmos, na que simplemente pedíamos que só se mantivesen. Non se mantiveron, así que agora, aparte de que se manteñan, pedimos que se faga todos estes programas que, por certo, falando coa xente, aproveitando os consellos territoriais que agora son abertos a toda a veciñanza, é un momento para ir traballando nisto. E estou convencida, porque hai xente que xa se propuxo, que hai xente disposta a manter eses lavadoiros, polo que eu considero que os gastos serían máis ben escasos. Simplemente, si que aportaríamos e sumaríamos moito e gañaríamos sobre a cultura popular do noso concello. Algún outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto, que é o número 22, moción dos grupos municipais PSG, PSOE, PP e BNG de Narón sobre a transparencia, planificación e mantemento da rede viaria no rural de Narón. Visto o texto da moción na que se propón transparencia, información pública, información sobre as obras realizadas, criterios de planificación futura, prevención de riscos de seguridade, protección, recuperación e posta en valor da rede viaria municipal, inventario específico de camiños públicos tradicionais, limpeza, desbroce, recuperación
funcionalidade dos camiños, preservación da titularidade pública, retranqueos legais obrigatorios, integrar estes camiños na planificación municipal como vías de acceso de propiedades, infraestructuras de apoio caso de emerxencias, espacios para uso social deportivo, etc. Publicar soporte cartográfico actualizado, visto o ditame favorable por maioría con 6 votos a favor, 3 do Partido Popular, 2 do BNG e 1 do PSOE e 5 abstencións de TEGA da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas de data 23 de abril de 26, o seu presidente proba o Concello Pleno a adopción do dictamen nos seus mismos términos. Alguna intervención, Jorge? Sí, moi brevemente, pois neste caso pois é unha moción que traemos neste caso o Partido Socialista, o PP e o BNG, é unha moción que nos traslada pois a veciñanza, nos traslada neste caso unha asociación que se dedica ao como fin, pois precisamente un dos obxectos é o que hoxe estamos aquí debatendo. Creo que a moción se explica sola, non por profundizar solo con carácter sucinto a exposición que se fixo dende a Secretaría na lectura da moción, bueno, pois decir que sí que ben é certo que existe xa unha obrigación legal, pois precisamente de conservar e manter esos camiños que son de dominio público, senón que tamén que ten que ser unha obrigación moral precisamente de non abandonar esos camiños que evidentemente se encontran e se atopan no rural. Por eso ten todo sentido, agardamos que esta moción se adoite neste caso por unanimidade, e non só que se adoite por unanimidade, senón que do equipo de goberno que a día de hoxe lle corresponde a Terra Galega, pois que execute. Algún outro? Geno. Boa tarde de novo. Ben, como dixo Ulla, esta moción nace do movemento veciñal, por eso quero agradecer a proposta que se nos fai chegar e que creemos, dende o BNG, moi necesaria. Nace do movemento veciñal do rural de Narón, movemento organizado e con moi bo criterio. Veciños e veciñas que lle piden a tega nesta moción dunha maneira moi sutil que parece xa con tantos anos de desprecio ao territorio rural. Territorio maioritario, de momento, en Narón. Se non podedes ver esta mensaxe sutil que sale na moción será porque ven oculta detrás dunha pila de ramallada, pero vos la poido desbrozar eu. Se vos fixades nesta moción non se pide nada especial, quero dicir, ningunha necesidade nova, ningún proxecto nacido desa xente organizada do rural. Que os teñen grandes proxectos e moi boas ideas. Eu mismo puiden ser testigo de como sacaban un programa de dinamización para o rural e o poñían a andar. Vin unhos papéis dunha urbanización con servizos para persoas maiores que a ubicaban en sedes, pero prefiren meter estes puntos básicos que son transparencia, proxecto e manter o que temos xa en Narón. E, sobre todo, cumplir e facer cumplir a lei. E se piden estes puntos tan básicos é porque consideran que Tega leva anos en cumplilos. Así o expresan. E sabendo a capacidade desta xente, que é Ateneo Aldeán, de elaborar grandes proxectos, eu tomaría esta moción tan básica, pero tan necesaria, como unha oportunidade de tratar o rural de Narón en serio. E comenzar a traballar con criterio dunha vez, dende o fácil, dende a base, sin eses grandes proxectos, só atendendo a estes 3 puntos básicos. Porque esta é unha oportunidade que, se non acolledes, a seguinte iniciativa que pode salir do rural é decirvos adeus definitivamente. Penso que máis pronto que tarde. Eu, dende logo, se gobernase Narón durante tantos anos, me preocuparía si esta xente que é referente no rural, o digo eu que son do rural, referente ao rural de Narón e de fora de Narón, con esta capacidade, si me meten estas peticións tan básicas, me preocuparía. Algo se está facendo moi mal e é preocupante. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. O que ven hoxe este pleno é unha moción que fala de algo moi importante, da situación da rede viaria no rural de Narón. Unha moción, como ben dicen os compañeros, que foi promovida por as veciñas e veciños da zona rural de Narón, porque
máis alá de grandes discursos, a realidade do día a día é que hai moitos veciños e veciñas que siguen transitando por viales en mal estado, con falta de mantemento e sen unha planificación clara de actuacións. E isto non é unha percepción puntual, é unha realidade que se repite en distintas parroquias do noso concello. Estamos a falar dun municipio con máis de 50 km cuadrados de territorio rural, cunha parte importante da poboación que vive nesas zonas e que ten os mesmos dereitos que calquera outro veciño que conta con outras infraestructuras dignas. Sin embargo, o que vemos é outra cousa. Vemos actuacións que non responden aos criterios claros, vemos zonas nas que se invirte varias veces en poucos anos e mentres outras levan décadas agardando por unha mellora básica. O máis preocupante é que esta situación vai acompañada dunha falta de información e transparencia, porque os propios veciños se preguntan que actuacións se fixeron, canto custaron e, sobre todo, cales son os criterios para dicir onde se actúa e onde non. E iso non debería ser así, porque a transparencia é unha opción, non é unha opción, é unha obriga e tamén é a base para que haxa participación real e control democrático na xestión pública. Por iso, esta moción non é unha crítica baleira. É unha proposta construtiva e elaborada por veciños e veciñas da zona rural de Narón. O que pedimos é algo tan razoable como que se publique o inventario claro da rede viaria, que se informe das obras realizadas e dos seus custes e que se explique os criterios técnicos que priorizan e que exista unha planificación real para os próximos anos. Porque todos os veciños de Narón vivan onde vivan, que teñan os mesmos dereitos e que a xestión dos recursos públicos se faga con criterio pensando no interés xeral. Hoxe nos preguntamos por que o Concello de Narón foi o único da comarca que non firmou o convenio proposto pola Xunta de Galicia nunha materia tan sensible como é a prevención de incendios forestais. E convente empezar por unha idea clara. Non estamos ante un simple acordo administrativo, senón unha ferramenta estratégica de protección de vidas, de patrimonio e territorio. Este convenio márcase nun sistema público de xestión da biomasa, das franxas secundarias, é dicir, naquelas zonas máis próximas aos núcleos de poboación, infraestructuras e espacios sensibles. Son precisamente estes espacios que concentran o maior risco, e vostedes sábeno, porque o están vivindo día a día. Porque día a día entran rexistros por este Concello solicitando que se limpien parcelas e fincas. Este convenio reforza a capacidade municipal, ou reforzaba, porque non firmaron. Sabemos que os concellos teñen competencia de xestionar estas franxas, pero tamén coñecemos as enormes dificultades. Por lo tanto, era moi interesante que houberan firmado este convenio porque especialmente actuaría en moitas zonas do rural. E creo que, nos gustaría saber cales son os motivos de que non se queira firmar ese convenio. Porque hai un apoio técnico da Xunta e de SEAGA que permite realizar inspeccións, notificacións e traballos de campo con maior eficacia. E sería unha boa señal de que este Concello quere axudar e traballar porque mellore o tema rural. E todos eses camiños que se falan nesta moción, que realmente é unha moción, como dicimos antes, que non pide nada novo, pero sí que pide moitas cousas que non se están facendo ese control, ese mantemento, que ademais estamos en fechas claves para facer todo ese mantemento. É algo que nos preocupa e que de verdad que deberíamos de traballar para que non ocurra o que está ocurrindo, para que cheguemos ao mes de maio, ao mes de xullo e as parcelas, moitas delas que hai que limpar, estén sin limpar. Lóxicamente, é un traballo que os técnicos teñen que notificar, pero se despois non hai un seguimento continuado, ao final non se fai, pasa ano tras ano e siguen os problemas. E non nos olvidemos que este convenio sería para prevenir eses incendios que poidan vir. É certo que o ano pasado por esta zona non houve, pero estamos en zonas que pode haber risco de incendios. Por lo tanto, desde unha perspectiva responsable, este convenio supón máis seguridade para os nosos veciños, máis medios para o Concello e máis planificación e menos improvisación. É unha resposta seria a un problema estrutural como son os incendios forestais. Nada máis e moitas gracias.
Algunha outra intervención? Pablo. Sí, boas tardes, moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, nós nesta moción, sempre todo mellorable, lóxicamente, pero bueno, hai cousas que chaman a atención. O tema da planificación, basicamente, dende fai moitos anos, os que somos do rural e pertencemos á asociación, ao movimento asociativo, sempre se lle comunica pois, as necesidades, neste caso, a Consellería de Obras. E prácticamente o que se plasma nas diferentes parroquias é o que se solicita por parte do movimento asociativo. O tema do inventario está todo publicado, o tema das obras veñen a pleno, ven ao pos, aos orzamentos, ás habilitacións, se colga na plataforma de contratación, se lles comunica ás asociacións o que se vai executar, o que non se vai executar. E agora mesmo pois, estamos con unha inversión aproximadamente de 700.000 euros que empezou a semana pasada e vai tocar prácticamente todas as parroquias do rural. Os kilómetros da zona rural de Narón, eu sei, non sei se todos o saben, pero eu sei, e son casi 300 kilómetros de pistas de zona rural, que son un lote de kilómetros. Intentamos que sempre estén nas mellores condicións posibles. Hai anos como este, que o tema das choivas nos desvirtuou a planificación. Non sempre é fácil planificar que vai pasar para o ano que ven, pero sempre estamos intentando, coas asociacións de veciños, co diferente movimento asociativo, pois a prioridade das actuacións. Sempre hai que mellorar, lóxicamente, e neso estamos, e calquer petición de calquer persoa, veciño ou veciña de Narón, pois se ten en conta, porque non todo pasa polas asociacións de veciños, iso tamén é verdade, tamén as hai máis activas, máis dinámicas, menos dinámicas, pero nese sentido non hai ningún problema e calquera dúbida sempre se lles comunica as actuacións que se van a executar. Do resto, todo mellorable e calquera aportación, pois, benvida sexa. Algunha outra intervención? Germán. Geno. Ben, bueno, se fala aquí de proxecto, de que todo pasa polo Concello, todo pasa por... Pero realmente a xente do rural isto non está vento e o está reclamando. E se teñen moitas preguntas. Unha delas onte mismo era por que xa non se teñen en conta as necesidades presentadas polas asociacións para reparar estas pistas, pero sin chegar ás asociacións veciñais. A maioría da xente do rural, eu tamén son do rural, non sei os kilómetros exactos que hai de pistas, pero conozco todo o rural, nunca o medín. Bueno, eu que son do rural sei que a xente se pregunta se é normal ter que reclamar que non nos coma o monte, ter que reclamar e que non pase nada nunca, que nunca se limpen ou se fagan limpar os montes. A xente que vivimos límite con outros concellos, ahora non lo preguntamos máis, porque vemos que nos concellos veciños se están facendo actuacións. Nos preguntamos se é normal. Mira, onte tamén falaban do bonito que estaba o local de Doso e a contorna, non se decía en Castro, que decían que lles daba vergonza levar ali a Corais a actuar. Eu estaba escoitando isto e dicía, bueno, o que non saben é que en Doso a asociación tuvo que limpar parte do campo que ten alrededor. Está mantendo os bancos, o parque, limpando o cemento e, por suposto, se falaba dunhas escaleiras que fixeron os propios veciños e que a xente está actuando por sí misma. O que se pregunta a xente se isto é normal, se ten que ser así, se as pistas polas que non se dan cruzado dous coches, se teñen que ser así ou non. É o que se está pedindo aquí, un proxecto, unhas características técnicas e, por suposto, tamén unha seguridade contra incendios e que non se deixen perder os camiños que se están tomando pola maleza. É simplemente eso. É increíble que non se pida nada máis, pero é que se está pedindo que non nos coma a maleza no rural. Entender por que as actuacións do goberno ou as de por que non. É o que quere saber a xente, velo claro nalgún lado. Se os cartos non chegan para todo, o que queren é saber que se está facendo entonces, porque a miña casa nunca chegan, sigo tendo os mesmos servizos que tiña nos 90. Simplemente, é o que está pedindo a xente, saber por que as cousas non están como pensan que deberían de estar. Germán. Gracias, señora alcaldesa.
Bueno, referente ao que nos comentou o concelleiro de que teñen moitos kilómetros de pistas, somos conscientes de que hai moitos kilómetros de pistas, pero a realidade é que a pregunta que fixo non me contestou. É dicir, temos moitos kilómetros de pistas, temos a oportunidade de ter unha axuda e resulta que non aproveitamos a axuda. Lóxicamente, pois claro que é preocupante a forma que teñen vostedes de traballar. É que informa, pois creo que a información que dan non é en esa información que chega aos veciños, porque estamos vendo que aos veciños non chega, porque tanto os veciños como as veciñas dos entornos de distinta parroquia da zona do rural non coñecen o que se está facendo no concello. E despois, non podemos entender que hai algunha zona que se teria que esperar máis de ano e medio por un informe da DIF. Eso me parece increíble que ocorra eso a día de hoxe en Narón. E como eso, moitas cousas no sentido de informes e de proxectos. E que vamos ali e dicimos que vamos facer unha obra, hai 2 anos que se dixo e se plantexou neste pleno, se aprobou, estamos aínda esperando a que se realice esa obra. Algo que nos gustaría que alguén nos dera unha explicación clara e que poidéramos entendela, tamén desde a oposición, pero tamén os propios veciños e veciñas do entorno por onde hai esa problemática. Porque ao final aquí non estamos pedindo ninguna cousa fora do normal, é dicir, os mínimos para que na zona rural a xente, os veciños do entorno poidan vivir con tranquilidade e poidan chegar ás súas casas con normalidade. E despois, referente ao tema de incendios e de limpeza dos camiños na zona rural, é moi importante que estean desbrozados, porque ao final ten que haber vías de escape, ten que haber zonas de servicios para se teñen que ir algúns vehículos de extinción de incendios e porque pode ser incluso para algunha vivenda. Oxalá non ocurra, pero sí que pode suceder. E temos todo pois daquela maneira. É dicir, en varios consellos participativos da cidadá se fala de que hai parroquias que teñen que pasar 4 veces o camión de desbroces. Temos algunha parroquia que claramente dicen cando estamos nas reunións que pasa unha cando pasa e que hai outras que non pasa ninguna, algún ano. Sí, pasou en 2, que debe estar na ata recollido. E o ano pasado pois foron cando eso, e hai camiños de Pedroso que levan varios anos sin pasar a desbrozador. Por lo tanto, estes veciños son os que viven no territorio e son os que saben a realidade. E nos transmiten estas propostas, estas queixas. E, lóxicamente, nós o que estamos aquí é para axudar e para que desde o goberno se actúe con coherencia e, sobre todo, que con transparencia. Que cando se realicen obras, que non faiguemos unha obra hoxe dentro de 3 anos volvemos a facer, pois non sei se é por amistade, se é porque a obra quedou mal feita, que tamén pode ser, non? Porque ocorre moito aquí. Porque temos exemplos claros, como é a senda que se fixo en 2, que casi é unha pena. E podría falar de máis zonas, pero creo que é suficiente. Espero que, como o goberno, escoiten e os responsables que actúen e que actúen con sentido, porque non estamos pedindo unha gran obra, estamos pedindo mantemento, conservación e pouco máis. E a realidade é que en Narón están ocorrindo cousas moi raras. Nada máis e moitas grazas. Espero que voten a favor nesta moción. Nada máis e moitas grazas. Algúnha intervención máis? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 23, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a mellora urxente e rehabilitación da Praza de Galicia. Visto o texto da moción na que se propón realizar unha actuación inmediata de limpeza e mantemento integral da Praza de Galicia, proceder á reparación de elementos deteriorados, garantir a seguridade e accesibilidade dos accesos, realizar estudio técnico de eficiencias estruturais, elaborar plan de rehabilitación integral da plaza, buscar vías de financiamento para a execución das actuacións. He visto ditame favorable por maioría con 6 votos a favor, 3 do Partido Popular, 2 do BNG e 1 do PSDG-PSOE e 5 abstencións de TEGA da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas de data 23 de abril de 26, o seu presidente propón ao Concello Pleno a aprobación do ditame nos os mesmos términos. Unha intervención? Gonzalo.
Buenas tardes. Salió. Hoy traemos a pleno una moción que corresponde a una preocupación y a una realidad que nos trasladan los vecinos de la Plaza de Galicia. Hablamos de lo que debería ser el principal espacio público de nuestro municipio, rodeado de equipamientos tan fundamentales como el auditorio, la biblioteca y el mismo concello. Un lugar donde celebrar los eventos más importantes y del cual se puedan sentir orgullosos nuestros vecinos y vecinas. Sin embargo, la situación actual no tiene nada que ver con lo que sería normal que sucediese. Numerosos vecinos nos han llamado para que pudiésemos comprobar el estado de abandono en el que se encuentra dicha plaza, cosa que evidentemente hemos comprobado y que no podemos ignorar, y las cuales pasamos a enumerar. Suciedad, verdín, pavimento en mal estado, problemas de drenaje, filtraciones, accesos inseguros, eso entre otras cosas, dando una imagen de falta de mantenimiento y abandono que no se merecen los vecinos de Narón, dando una sensación de falta de interés por el concello hacia esa plaza. Ustedes dirán que está bien, que todo es mejorable. Miren, ese tema ya no es nuevo. Llevamos toda la legislatura hablando del alarmante abandono que hay en todas las instalaciones municipales. No hemos recibido más que quejas, quejas y más quejas. Sitio donde pasamos no encontramos más que un serio abandono, dejadez, desgana, un despropósito. Pensamos que deberían coger el asiento de pensar, si es que lo tienen, si es que alguna vez se han sentado a pensar, o es que el orgullo de Narón no les deja pensar. Sentarse y preguntarse qué estamos haciendo bien. Eso, así acaban pronto. Y después ponerse en serio a trabajar, pero trabajar de verdad, no hacer lo que les da la gana, ni para quién les dé la gana, porque a lo mejor no saben tanto cómo es trabajar, si es que aún le quedan ganas después de tantos chiringuitos, iba a decir, perdón, de tantos años. Aquí estamos para trabajar para los vecinos y no para nosotros mismos. Lo que está pasando en la plaza no solo afecta la imagen que damos como ciudad, imagen de ciudad sucia, también afecta la seguridad de nuestros vecinos y los vemos muy poco preocupados por eso. Todo este abandono afecta a los negocios del centro comercial, corriendo el agua por las paredes como si de un río se tratase. Cuando llueve, vemos cubos de agua por los pasillos del centro comercial, producto de las filtraciones de la Plaza de Galicia. Pero, ¿qué imagen estamos dando? ¿Saben una cosa? Cada año que permanezcan sentados ahí, retrocedemos 2, fijo. Los garajes colindantes llenos de humedades, el pavimento de la plaza deteriorado por el tránsito de vehículos pesados, para lo que la plaza no está preparada y el acceso no está adaptado. Con esta plaza en tan malas condiciones, somos testigos de algo preocupante, tan difícil de creer que, al contrario, nadie pensaría que es cierto. La pérdida del dinero estatal por la reforma integral de la plaza de más de 1.700.000 euros. Faltan las palabras para describirlo, es un escándalo. Y eso lo que nos demuestra es que no saben sacar partido de los recursos que se les ponen a su disposición. Miren una pregunta, ¿de quién es la culpa? Porque seguro que será de todos menos de ustedes. Como bien les decía hace poco un vecino de Xuvia, que por cierto hablaba por boca de su hijo pequeño, decía que la culpa, usted fue testigo, era de los demás. Una vergüenza. Por eso entendemos desde este partido, el Partido Popular de Narón, que ha llegado el momento de hacer algo. Resumiendo, el momento de trabajar. Menos orgullo y más trabajo. No se trata de hacer una pequeña ñapa, pasándole un poquito de agua y pasándole la escoba. Se trata de lavarle, se trata de una reparación a fondo,
bien planificada y con visión de futuro, algo que garantiza a los vecinos que la Plaza de Galicia sea un espacio seguro, digno y que esté de acuerdo con lo que representa. Con esta moción proponemos medidas concretas, actuaciones inmediatas, de limpieza y mantenimiento, reparación de todos los elementos deteriorados, mejoras en la accesibilidad y seguridad y, sobre todo, un plan de rehabilitación que dé solución a todos los problemas existentes en esta plaza. Por eso traemos hoy esta moción a debate, porque responde a lo que vienen pidiendo los vecinos y vecinas de Narón. Por responsabilidad, por imagen de ciudad y sobre todas las cosas, por respeto a nuestros vecinos, hoy nadie debería mirar por otro lado. No valen las excusas. Nosotros somos los responsables de la Plaza de Galicia. Estamos aquí puestos por los vecinos para dar solución a sus demandas, totalmente lógicas y muy urgentes. Que el orgullo no nos ciegue y nos impida ver los problemas expuestos por ellos. Que nosotros también somos vecinos. Por lo cual, el Partido Popular de Narón pide un apoyo total y sin ningún tipo de excusas a lo que hemos expuesto. ¿Alguna otra intervención? Jorge. Todo o que relatou, neste caso, de maneira extensa, o Partido Popular na súa intervención, pois é certo e ten totalmente razón. Pero claro, isto hai que contextualizalo. Creo que se contextualiza ben na exposición de motivos, isto trae un vicio, trae un orixe que é a pérdida precisamente desa subvención que denunciamos no seu día de 1,7 millóns de euros máis os xuros que conlevaron precisamente esa devolución. A actuación inmediata, estamos totalmente de acordo, polo menos no esencial, naqueles elementos, pois precisamente que leven a mellorar a calidade desa plaza que a día de hoxe necesita, como digo, unha intervención totalmente máis fonda e máis profunda e máis calado e que posiblemente será millonaria. Tamén é certo que neste caso Terra Galega pois meteu a través dos fondos europeos pois a rehabilitación desta plaza, pero eso non quita que se faga calquera obra, neste caso, pois menor, que permita aliviar pois precisamente todas esas eivas que se están producindo na Praza de Galicia que están afectando tanto a imaxe pública do noso concello como aos distintos comercios. Unha delas, pois, creo que en varias ocasións foi o que se trasladou en robos e preguntas dentro do Partido Socialista pois o Lucernario. A día de hoxe ainda non se fixo nada. O Lucernario é unha intervención mínima que non requería un orzamento, pois unha locura de orzamento, é dicir, íbamos ter máis orzamento para iso que como para arranxar os lavadoiros. Creo que Narón con 40 e pico millóns de euros creo que podría, pero bueno, non se arranxou. Creo, e así o manifesto, o noso grupo entende que esta moción que ten que ser aprobada e imos votar a favor porque consideramos que vai na línea. ¿Alguna outra intervención? Román. A ver, levo un cacho pensando que dicir neste punto. O voto o vou anticipar xa, vai a ser favor. De todas formas, creo que sí, que o líder do Partido Popular deixa ao seu lado máis á dereita que se solten ou que señan eles o que solten a cantidades propicios e de burradas aquí neste pleno, como se dixeron fai un momento. Sí, estamos de acordo, que sí que apostamos por arranxo desta plaza, por eso está metido dentro de un dos proxectos do EDIL, dos fondos europeos, pero queremos puntualizar determinados apuntes. Unha, claro, si xusto despois de cando hai momentos de chuvia non só esta plaza, se vai a calquer plaza e se quita unha fotografía, seguramente verdín haxa. Si salimos ahora mismo, e vos invito a todos a salir ahora mismo á plaza e ver onde hai ese verdín, estes días que xa non choveu, cando os servicios de limpeza, tanto a pé como a barredora, excepto os xoves e os domingos, pasa diariamente. E, por suposto, que calquer elemento de reparación que se fai como canaletas, drenaxes e demais, no momento en que vemos que hai ese deterioro, evidentemente se actúa o antes posible.
volvo a repetir, evidentemente apostamos e creemos que estamos de acordo en que é unha praza que ten que ser amañada porque ten deficiencias estructurais que provocan esas goteiras no centro comercial. Polo tanto, sí, vamos a votar a favor desta moción. Gracias. Para outra intervención. Pasamos entón a votar. Non corres tanto. Señor Romero Franco. Non sei quen dirá máis burradas aquí. Lo que pasa é que últimamente le veo moi callado, sobre todo cando le habla el señor Ulla. Aí usted está moi calladito. ¿Qué pasa? ¿Que viene contra mí hoy? Mire, yo pienso que no hay una intervención mínima. Lo que hay que hacer es una intervención completa. Hoy no deberíamos estar, hoy no deberíamos estar hablando de esta plaza. Si fueran mínimamente responsables del trabajo que les han encomendado los vecinos. ¿Por qué estamos hablando en la Plaza de Galicia? Es el centro de Narón, donde está el concello, el auditorio, la biblioteca y el antiguo centro de salud. Un espacio del que deberíamos sentirnos contentos, del que podamos hablar a los demás con satisfacción. Esta plaza tendría que representar lo mejor de este municipio y lo que tenemos es lo contrario. Mire, un pensamiento barra realidad. Si tenemos así lo que se ve, ¿cómo tendremos lo que no se ve? Y eso ya lo hemos comentado en diferentes mociones. La Plaza de Galicia es una plaza sucia. Dicen que la limpian, pues podemos salir a verla ahí y la veremos. Es sucia hasta de noche. Deteriorada, abandonada, con verdín, con baldosas rotas, con canaletas en mal estado, rotas, sueltas, sin sellar, con agua estancada, de noche con poca luz, porque hay farolas apagadas. Los tornillos de las farolas en mal estado, oxidados. Pero bueno, como tenemos que escuchar lo que hay que escuchar, tanto por un lado como por otro. El otro día escuchamos en Ocouto que el óxido se llama cambio de color. Mire, el acero inoxidable cambia de color debido a la oxidación del cromo, con filtraciones que llevan años ocurriendo. La Plaza de Galicia tiene riesgo de caídas. Hay zonas peligrosas. Los comerciantes y los propios vecinos tienen que poner cubos para recoger el agua que cae del techo. Los cables eléctricos de la entrada del centro comercial han caído por la cantidad de agua que cae por allí. Hay lugares donde hace más de 6 años, que no se limpia. Hay bajadas al aparcamiento desde la plaza tan sucias que han llegado a crecer árboles en las escaleras, árboles. Y la propia suciedad ha ahogado, la ha ahogado los árboles. En el propio centro comercial, antiguo local de Movistar, llega a la plaza tanta agua que corre pared abajo. Y hay que decir que las humedades procedentes de la Plaza de Galicia caen en la planta baja del concello. Mire. Esto es lo que hay en la planta baja del concello. Lo digo desde aquí, desde el sitio. Es lo que hay. Ingeniería. Aquí no se ve. Se ve mejor en esto. Una garrafa recogiendo el agua. Esto en registro. Una garrafa recogiendo agua, un tubo hacia el techo y en el techo no se sabe lo que. Pero una ingeniería para que no le caiga agua a las personas del registro. Y después nos hablan de pingas y pinguelas. Por Dios, cállense la boca. Es tercermundista. Así es como tratan ustedes a nuestros funcionarios. Les ponen allí esos sistemas para que no se mojen. Pero ustedes, como dirían y como dicen siempre, si chove que chova. Y esto no hace falta un informe técnico, lo podemos ver nosotros mismos. Cuando acabe el pleno podemos bajar y podemos verlo. Y lo podemos ver.
Vale. Con usted no estoy hablando ahora mismo, estoy hablando con la señora presidenta. La Plaza de Galicia es de todos y de todas, pero el mantenimiento es suyo. Es una plaza donde se celebran eventos. ¿Y qué imagen estamos dando? Dejaron la oportunidad de más de 1.700.000 euros por hacer una reforma integral. Eso es gravísimo. Hemos perdido la oportunidad de arreglarla y mejorarla. ¿Y saben de quién es la culpa? Se lo voy a decir yo. La culpa no es de ustedes, la culpa es de la lluvia, porque llueve. Han cometido un error muy grave y deberían pedir perdón a los vecinos y vecinas de Narón. Aunque ustedes lo de pedir perdón, como lo hemos visto, lo llevan mal. No se le da bien, es mejor cargarle las culpas a otro. Una pregunta, deberíamos saber, ¿opta algún premio esta plaza? Porque también es importante. Pues no se cansen de trabajar tanto y también. Deberíamos actuar ya. No lo metan en el cajón porque cualquier día el cajón les va a descarrilar. Y todo lo que tienen aprobado en pleno sin hacer les va a caer. Nos preguntamos, ¿cuáles son sus prioridades? Lo que sí tenemos claro es que sus prioridades, por mucho que digan y por mucho que nos traten de convencer, no están en la Plaza de Galicia. Algunha outra intervención? A verdade é que... acabou. Invito... Poido? Non. É que, a ver, e mira que queríamos acabar rápido porque temos un compromiso que non queríamos faltar en el, pero sinceramente pasar por alto todo isto que di, é dicir, esta plaza sí que hai que actuar en ela, ten problemas de filtración serios. En este caso solicitamos unha subvención que tivemos que renunciar e invítolle de verdade a que vaya a ver a persoa que a tramitou para que lle explique por que tivemos que renunciar, porque era imposible cumprir os prazos que aí se daban. E, de feito, tiñamos que devolver os intereses, co cual o decidimos parar antes porque evidentemente sabía que era imposible materialmente leválo a cabo. Imposible. Entón, dito isto, quen saca esas subvencións que teña en conta e que non fomos o único concello que tivemos que renunciar precisamente polos prazos imposibles de cumprir. Como ben dixo neste caso o voceiro, o representante do Partido Socialista, concelleiro do Partido Socialista, solicitamos os fondos EDIS para, en este caso, fondos europeos para tratar de amañar esa plaza, porque estamos falando de que unha inversión en torno aos 2 millóns de euros. Dito isto, esa plaza, o que vostede di, non se cumple. É dicir, esa plaza ten limpeza diaria, é dicir, pasa a barredora, que lle decía en este caso o voceiro do Partido de Terra Galega, excepto os xoves e os domingos. E invítolle a que vai a ver, que este ali, que o vexa. No, pero vou eu con el. Vou agora ao salir, non se preocupe, vou agora ao salir. É dicir, e outra cousa, con respeto, eso cunha barredora. E a maiores, limpieza dos barredeiros a pé. A maiores hai... Non, esta semana non. Lle podo demostrar polos partes que hai dos traballadores da empresa que está adxudicataria deso. Non. Outra cousa que lle decía en este caso tamén Román, é dicir, se vostedes queren sacar prazas con verdíns, agora mesmo hai moitas. E é así. Ora que hai que ver é que dende que sale ese verdín, canto tempo está sin manter, canto tempo está sin limpieza. Porque, como comprenderá, desde que para de chover, non temos a capacidade para ter a todas as prazas impolutas en esos primeiros 15 días, que é onde estedes van, sacan esas fotos. Esa é unha realidade. Entón, que agora mesmo digan que non hai un mantemento básico desa praza é mentir a realidade. E invito-vos a que vayan a velo. Esa é a realidade. Entón, é lóxico, e sí que decimos que hai que facer unha intervención grande, porque sí que hai esos problemas estruturais e esos problemas de filtración. Eso é unha cousa. Ahora, que unha plaza intransitable, que unha plaza na que non se pode estar, e todo o que acabamos de ver aquí, é faltar a realidade. E de verdade, que agora mesmo sair, convido que salga e que a vexa. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Hasta logo non, hasta despois, se queres. Non tengo problema en ir hasta ali. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é moción do Grupo de Tega para instar ao Servicio Galego de Saúde que reforce a atención primaria nos centros de saúde de Narón. En este caso hai unha emenda presentada polo Partido Popular
que lle dou en este caso a palabra a Ramos, que vai a falar sobre ela. Boas tardes novamente. Bueno, dentro da emenda de presento o PP estamos dispostos a admitir o punto número 2, o punto número 3 e o punto número 6. Non estamos de acordo co punto número 1, co punto número 4 e co punto número 5. Si quere, explícolle os motivos. A ver, estamos de acordo de admitir a emenda do punto número 2, a do punto número 3 e a do punto número 6. Si quere, explico os motivos polos cales non estamos de acordo con os resto dos puntos. O punto número 1 non estamos de acordo, porque lle piden a responsable do Ministerio de Sanidade que cree novas plazas de profesionais. Esta función, o Estado Central, a única facultad que ten é crear plazas MIR, vale? Convocar as plazas MIR. Lle podo asegurar que no ano 2024 nesta autonomía quedaron 42 plazas de médico de familia sin cubrir, convocadas polo Ministerio Central. É dicir, Sanidade, a nivel central, convocou nese ano 2024 8.770 plazas de MIR. Aquí incluye a todos os MIR. Vale? Destas 8.770 plazas, Galicia correspondenlle 200 e pico. Bueno, pois desas 200 e pico, 42 quedaron sin cubrir. O motivo de que non se pode solicitar que aumenten plazas MIR cando tes plazas que non cubres, eu creo que non ten moito sentido. É dicir, se ti che conceden 267 plazas e che quedan 42 sin cubrir, quere decir que hai 42 persoas que podían optar esa plaza que non quixeron vir a Galicia a traballar. Ah, non. Aí non hai profesional. Non, isto é xente que fai medicina, se presentan 30 e pico mil e hai 8.000 e pico plazas. Se presentan osamente 30 e pico mil. E dentro desos que aproban, hai 42 que non queren vir traballar aquí. Cales son os motivos? O maltrato que sufre a xente profesional que ven a traballar a Galicia. Sí, señor, sí. E lle explico. As plazas MIR convocadas este ano polo Ministerio son 12.366, 423 máis que o ano 2025. E aumentaron desde o ano 2018 un 58%. A isto correspondelle a estas plazas 9.276 para médicos. De acordo? Pero é máis, lle vou dar un dato importante. No ano 2016, sabe cantas plazas convocaba cando a Sanidade Central era do Partido Popular? 6.328. É dicir, agora convócase para medicina 3.000 plazas máis. Por lo tanto, reclamar de outra administración o que é responsabilidade súa non ten moito sentido. Bueno, non sei se en España, en Galicia máis. Por lo tanto, punto número 1, lle acabo de explicar por que non podemos estar de acordo. O punto carto, instar ao Ministerio a implementar que tal, foi o mismo, incrementar a dotación de plazas de formación. Acabo de explicar por que non ten sentido o que pide aquí. Porque se convoca máis plazas das que ustedes cubren. Sí. Acabo de explicar que no 24 quedaron 42 plazas sin cubrir. Porque a xente prefere perder un ano da súa carreira, presentarse a outro MIR do ano seguinte, perder un ano de traballo e non vir a traballar a Galicia. Se quer explico máis concretamente por qué. Usted sabe cal é o sueldo base dun médico de familia aquí na área sanitaria, nosa? Sueldo base. Eu os digo 1.387 euros. E se quere, enseño a nómina deste mes. 1.387 euros. Sueldo base dun médico de familia en esta área sanitaria. Sueldo base. Claro. A ver. Non vou entrar en debate. Falo... pero entonces que pasa? Me quere apuntar as guardias que fago a maiores ou que fago fora de hora a carreira profesional que é o que me quere apuntar. Falamos de sueldo base. Non é normal que un médico de familia teña un sueldo base de 1.387 euros. Por lo tanto, punto número 4 non vamos a admitir. E o punto número 5, recoñecer o esforzo realizado pola autonomía. Bueno, isto xa é é certo.
Lle explico as dúas últimas medidas que acaba de adoptar a Consellería para mellorar a atención primaria. Me podo escoitar? Me podo escoitar? Lle explico as últimas dúas medidas fabulosas que acaba de instaurar ahora o Sergas aquí nesta comarca. Unha delas é que os médicos de... Bueno, a máis importante, a que vai a empezar a funcionar o mes de xullo. Vai a integrar as guardias dos sábados pola mañá no servizo de PAC. Nas guardias dos sábados pola mañá no centro de saúde onde eu traballo estábamos 3 médicos e 3 enfermeiros ou enfermeras. 3 e 3. No PAC, que se vai a empezar a funcionar no mes de xuño, van a estar 2 e 2. Un profesional menos. Un profesional menos. E iso están vendendo como mellora da atención primaria. O sea, poñemos menos personal a traballar para atender a mesma xente e dicimos que unha mellora moi importante para a sanidade pública daqui desta comarca. Outra medida estrella que acaban de facer, as axendas por presión dos profesionales que queren polo menos 10 minutos para atender aos pacientes, as axendas de día non las baixaron a 30 pacientes diarios. Que está ben, pero está ben hasta certo punto, porque baixan a axenda que ten que atender cada médico tal, pero non incrementan as número de plazas para atender. Con lo cual, nosotros estábamos atendendo unha media de 45 pacientes diarios. Ahora nos poñen 30. Que fan esos 15 pacientes que non son atendidos diariamente? Imagine, por exemplo, en Ferrol, 20 médicos. A 15 pacientes que non son atendidos cada día, por cada médico, pois son 300 persoas sin atender. Que poden facer esos 300 pacientes que non son atendidos? 3 cousas. Primeira, incrementar as listas de espera en vez de 15 días que sea un mes. Segunda opción, ir ao servicio de urxencia a colapsar os servicios de urxencias con patoloxías banales, estar ali a serenar 14, 15, 20 horas nunha sala de espera. E a terceira opción que teñen é ir á privada. Que eu creo que é o que agora máis interesa a Xunta de Galicia. Que a xente, por desesperación e por necesidade, vai ás privadas. Por iso non podemos estar de acordo en recoñecerlle o esforzo realizado á Consellería. Queda claro? Admite a proposta que lle acabamos de facer ou non? Unha emenda, é dicir, se acepta, en este caso, e ten que responder que se incorpore ese punto número 2, ese punto número 3 e ese punto número 6. Vostede fai esta emenda, e nós o que facemos é unha emenda sobre a emenda, é dicir, lle aceptamos esos puntos, pero só diga se acepta ou non, claro. Perdonar. Perdonar, Navi. Es como co Ministerio, que ademais a mí me extraña que por unha vez que teña unha ministra que pertenece ao seu grupo que non queiran forzar e chegar a ela para que xestione a sanidade mellor, porque todos estes problemas que hai é problemas da folga que hai. E de aí ven outro problema, o problema da ministra. Porque, mire, lles vou contar o meu caso particular. Claro, o meu caso particular, mire, hai máis dun mes fun facer análisis. Porque tiña vez, cheguei e me dicen, moi correctamente me informan, oi, creo que están en folga, pero nós vos collemos igual a mostras, se credes, porque non sabemos. Éramos entre 20 e 30 persoas. Houve 4 ou 5 persoas que marcharon, ou 6, nos contei exactamente, e algúns nos quedamos a facer os análisis. Porque comentamos, bueno, hombre, somos poucos posiblemente que os faiga e tal. E tiña vez xa para o médico para a semana seguinte. E chego ao médico a semana seguinte e me dice, Germán, tens que perdonar, pero que os análisis teus nos fixeron. Tens que volver, tuve que esperar outro mes. Iso que é? O problema de que? Da Xunta de Galicia ou Sergas? Non, é o problema do Ministerio. Do Ministerio. Este é o problema. Está claramente, sí, do Ministerio. Iso é a realidade do que está pasando. E, coño, agora vostedes que teñen unha ministra que pertenece ao seu grupo non teñen capacidade de xestionar e de que esa ministra tal. Home, por favor, e despois dicen que a culpa é toda da Xunta. Antes de entrar na propia moción, que logo cando teña o seu turno falará e dirá o que considera.
que fai con este ofrecimento que se lle acaba de facer? Acepta que se engada a esta moción que presenta, en este caso, Terra Galega, este punto número 2, punto número 3 e punto número 6 ou non? Miro nada, sí ou non? Vale, pois non. Esos tres, o ofrecemento son esos tres, non? Bueno. Vale, pois ben. Vale. Por última vez, aceptas os tres ou non? Vale, pois listo. Pasamos a tratar. Faltaría máis. Veña. Sobre a moción. Visto o texto da moción que se propón instar a Consellería de Sanidade aumento urxente de cadro de persoal no Centro de Saúde de Narón, garantindo a cobertura de todas as plazas necesarias, adoptando medidas que sexan necesarias para asegurar un servicio de atención primaria eficiente e de calidade e dar traslado do acordo á xerencia da Sanitaria de Ferrol e Consellería de Sanidade. Visto o ditame favorable por maioría con 8 votos a favor, 5 de Tega, 2 do BNG, 1 do PSOE e 3 abstencións do Partido Popular da Comisión Informativa de Desenvolvemento da Actividade Social e Igualdade do día 23 de abril de 2023, a súa presidenta propón ao Concello Pleno a adopción do dictamen nestes mesmos términos. Alguna intervención? Ramos. Boas tardes, novamente. Bueno, o deterioro da atención primaria é algo que é moi evidente, pero moi evidente e que o sufren todos os habitantes de Narón. Esta falta vamos, xa non sei como chamar. Non pode ser que unha persoa chame ao servicio de atención primaria e lle digan que a patoloxía que vai a ter ou que ten a van a atender dali a 15 ou 20 días. Eso non é un servicio sanitario eficaz, ni eficiente, ni xusto. E a consecuencia desto, e o motivo desta situación, é a mala planificación e a falta de inversión en personal que ten a Xunta de Galicia. Mire, a día de hoxe hai vacantes sin cubrir. Acaba de haber un concurso de traslados hai, resolveus hai un mes, pois hai moitísimas plazas vacantes sin cubrir. Vacantes que teñen asignados pacientes, 1.200, 1.300 pacientes, e que non está atendendo ningún médico titular. Esas vacantes están a cubrirlas un día un médico, outro día un médico, outro día outro, outro día outro. E eso crea unha inseguridade e un malestar moi grande nos pacientes, moi grande, que non se sabe hasta que se sufre. Non se cubren as vacacións do persoal, non se cubren. Non se cubren as baixas. Todo ten que ser atendido polos profesionales que quedan. Ahora no verán. Temos que sortear as vacacións, non podemos coller as vacacións cando nos dé a gana. Hai que sortealas, é dicir, non podemos irnos máis que o 30% de vacacións, o resto ten que quedar traballando. Entón hai xente que ten que coller as vacacións en setembro, en outubro, porque non se poden coller cando un quere. Iso é maltratar ao personal co que estás traballando. E as dúas medidas estrellas que fixo a Consellería con respecto a estes temas foron as que lle expliquei hai un momentiño. O dos PACs, que pasan de ter 3 profesionales de cada especialidade a ter 2, e as axendas dos médicos que baixaron a 30. E a ver que fan o resto dos pacientes que se estaban atendendo que agora non os vai atender nadie. E usted quere botarlle a culpa á ministra. A ministra, xa lle expliquei, por activa e por pasiva, que a única competencia que ten é a creación das plazas MIR. Plazas MIR que este ano, 2026, van a ser 12.366, das cales 9.276 corresponden a médicos. E o incremento con respecto ao ano pasado foi de 423. E desde o ano 2018 se incrementou un 58%. E xa lle expliquei antes que cando gobernaba o PP, no 2016, as plazas MIR que se convocaban eran 6.328, o sea, 3.000 plazas menos. E usted agora quere decir que o que funciona mal aquí da sanidade é culpa da ministra. Pois non, señor. A culpa de que aquí funcione mal a sanidade
pública é culpa da Xunta de Galicia que ten as competencias. Quen planifica, quen ordena. O que lle pasou a usted cos análisis é unha mala planificación por parte dos Sergas. Tiña que avisar aos pacientes de que hai unha huelga e que, aunque a usted se lle faga a extracción, o hematólogo non lle vai validar esos análisis. É o propio Sergas a que ten que avisar. Non vai vir a ministra a dicirlle, mire, como teño este personal en huelga, home, é que usted non sei que quere defender. Pero vamos a ver, eso é a realidade. Queren botar culpas á Administración Central. En este caso non é da Administración Central, é culpa da Administración Autonómica. Competencias totales e absolutas. O maltrato que sufren os profesionales é competencia e culpa da Administración Autonómica. Neste caso, os Sergas. E non lle dé máis voltas. E o deterioro que está sufrindo a sanidade pública agora é inminente. É dicir, non se pode tardar 20 días en atender unha patoloxía, aínda que sea leve. Aínda que sea leve. Non se pode tardar. Como máximo, debería tardarse un día ou dous. Non 20. E se eso non queren entender, pois non sei xa como explicárllelo. Non me quedan máis argumentos. Entonces, vámoslo deixar así. Moitas gracias. Outra intervención, Jorge. Bueno, hoxe, neste mes parece que Terra Galega tiña ganas de traballar e nos trae dúas mocións. A verdade é que esta moción xa se trouxo en varias ocasións. É normal que Terra Galega traia mocións a este pleno. Lóxicamente, non ten representación parlamentaria, non pode presentar precisamente estes tipos de requerimentos. Pero non esquezamos unha cousa. Terra Galega a día de hoxe trae unha moción, pero está gobernando Narón. E vostede, señora Ferreiro, é a alcaldesa de Narón, a día de hoxe. Entón, votamos en falta que, aparte das boas palabras, nas que todos estamos de acordo con esta moción xenérica que trae Terra Galega, pero votamos en falta, pois precisamente, señora Ferreiro, que non plantexe precisamente nesta moción pois que se insta urgentemente a manter unha reunión coa alcaldesa de Narón. Non o pon. Entón, deixémonos de facer pois mocións que son... O engadimos agora mesmo, se nos permiten. Sí, eu vou votar a favor, tengo meu voto. Pero podemos poñer, se nos permiten o resto, engadir agora mesmo un punto número 3, donde solicitamos por suposto, é que creo que debería facelo. Hombre, entón, pois mire, precisamente, xa que estima precisamente esta enmenda ou proposición que lle estamos facendo, valoria, pero valore ademais vostede, no seu rol de alcaldesa, facer esas xestións directamente. Non que lle chegue precisamente esta moción, senón que vostede descolga o teléfono e chame. E se compre é necesario, vai ali. E exixa o que aquí está pedindo, que se garantan todas as prazas necesarias, neste caso no noso centro de saúde. Porque esta moción, señora Ferreiro, xa debatemos aquí. Como debatemos outras ocasións, por exemplo, o servizo de ambulancias, que aquí non aparece. Por eso lle digo, señora Ferreiro, menos papel e máis traballo. Algúna outra intervención? Olaya. Ben, a ver, nos estamos de acordo nesta moción, é verdad que se trouxo noutras ocasións por diferentes forzas e que sempre que debatimos sobre sanidade aparece un mantra que se o Estado non Estado, hai que decir que as competencias da Xunta de Galiza ten plenas competencias na sanidade. Tamén é certo, aquí vamos a repartir para todos que estamos infrafinanciados, que hai unha débeda que se compensaba despois dun acordo BNG que a Xunta decidiu non coller ese diñeiro porque supoñía que 4.000 millóns de euros de condonación de débeda non facían falta e, sin embargo, levan 17 anos gobernando, teño que decirlo, 17 anos gobernando a Xunta de Galiza, nas seguintes. Xa esperamos que sexa o Bloque Nacionalista Galego, imos pasiño a pasiño, a revolución non se fai nun día, pero aí están os nosos 25 diputados e diputadas, pero nestes 17 anos recortáronse en atención primaria 1.600 millóns de euros. E vostedes o único que fan é non gobernar e botar primeiro a culpa ao PSOE no Estado e logo falan de gobernos de hai 20 anos cando a sanidade levaba o Partido Socialista neste país. O seja, de hai 20 anos. E ustedes levan 17 anos gobernando. Por certo, o señor Rueda leva 34 anos en coche oficial. Algo saberá do que ten que facer a este respecto. Todos eses recortes non valen. E se agora nos veñen con números para investimos e tal, do diñeiro que invisten en sanidade hoxe, 341 millóns de euros vai para a sanidade privada.
van para concertos da privada en detrimento da pública. E iso é outra situación. E eu creo que esta exposición de motivos incluso se queda corta, porque fala de 15 días de espera, de media, e é moito máis. Porque as persoas, eu levo 3 meses intentando pedir unha cita co meu médico de cabecera e cando pido a cita me din que non. Que este médico non ten cita, xa non me poñen nin cando a podo coller. Chamo por teléfono e me din que acudo ao meu centro de saúde. Pero que agora me está pasando co pediatra. Estáme pasando coa pediatra, que eso nunca me pasara. E tuven que ir ali, tuveronme que dar de xencias un volante para unha cuestión, unha pediatra exhausta que non sabía que facer porque estaba tal meixo e pide cita unha semana despois e non me daban porque non estaba a miña pediatra. É dicir, que ocultamos, para ocultar listas de espera, prefiren que na aplicación esta que temos que usar todo o mundo, que di o Conselleiro de Ensino, que isto lo sabemos usar todos e que lles vai de maravilla as persoas maiores que estamos nós pedíndolles as citas, por certo, e nos dice, e dende esa app nos di, non poden usted coller cita. E non son casos aillados, moitísima xente, e isto está pasando nun concello de 40.000 habitantes. Entonces, claro, os recortes están aí. Están aí. Oye, que neste país hai 11.000 nenos e nenas que non teñen dereito a pediatra. Porque non o teñen, porque llo quitou a Xunta de Galiza no seu recorte diario. E iso tamén afecta nos centros de saúde. Porque non hai nin pediatras nas zonas rurais, nin se manteñen os pediatras que se necesitan nos PACs. Como, por exemplo, de Narón. E iso é unha realidade. E, por favor, non nos hagamos trampas ao solitario. E, ademais, vamos a falar das condicións laborais, porque o Sergas é a maior ETT que ten este país, que ten Galiza, onde hai un 54% de precariedade en enfermería e un 48% de precariedade en medicina. En medicina. Logo nos sorprendemos porque a xente se marcha. Porque todos e todas somos de diferentes xeracións, pero da miña xeración coñezo xente que se foi de Galiza polas condicións que había na sanidade pública, para seguir na sanidade pública porque creían, Entonces, esa é a realidade. E é verdade, podemos presentar aquí moitas mocións, pero que hai que avanzar. Entonces, non nos fagamos trampas ao solitario. Non falemos do que fai o Ministerio, do que non fai o Ministerio, cando aquí hai unha competencia. Se hai alguén que está gobernando, por favor que goberne, que leva 17 anos recortando os servizos públicos, recortando na sanidade. Que é o seguinte, falarnos outra vez de hai 20 anos, bueno, pois se queren ter esa amnesia, os votos que son das persoas, non de ninguna organización política, non hai que ter esa soberbia e pensar que por moito que se manipule na televisión de Galiza, isto vai ser así sempre. Escoiten un pouco, porque na noxa lles dixeron que non nas últimas galegas, non había esa maioría absoluta do Partido Popular. Perdían ben que perdían. Entre outras cousas, seguramente pola situación que nos encontramos cada vez que temos que ir ao médico. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, volvendo un pouco ao tema de antes e como vostedes queren eludir de responsabilidades ao Ministerio, neste caso á ministra, mire, o colectivo médico facultativo do Sistema Nacional de Saúde ven de convocar unha nova semana de folga a nivel estatal. A terceira no que vai de ano. Xa me dirá vostede se ten que ver ou non ten que ver. Como consecuencia da falta de acordo do Ministerio de Sanidade con a negociación con o novo Estatuto Marco, que aí está incluído. Esta situación pon de manifesto o conflito estrutural que afecta directamente a calidade do sistema sanitario público e as condicións laborais do colectivo, clave para o seu funcionamento. Polo tanto, o sistema galego tamén está afectado por isto. Tamén está afectado por eso. E por ese motivo están pasando estas cousas. E eu lle digo, mire, no centro de saúde de Narón, eu agora mismo, por desgracia, teño miña mãe maior e teño que visitalo moitas veces. A atención é extraordinaria. As horas que che poñen cumplen perfectamente. E eu contei o meu caso antes. E entonces non vexo eu ese problema. Eu creo que o problema é máis alá. É dicir que hai algunha praza sin cubrir? Sí, sabémolo. E vostedes saben mellor que eu sei eu. Entonces, a realidade é que vostedes queren maquillar e deixalo aí no maquillaxe. Pero non, o tema é distinto. Mire, no ano 2009, contestando tamén ao bipartito,
No ano 2009 o bipartito formaba ao ano 88 médicos de familia, cubrindo o 70% das prazas formativas que tiña Galicia nese momento que concediu o Ministerio. Desde que chegou o 2009 o Partido Popular se incrementaron as prazas hasta chegar ao 100%, cubrindo 207 prazas. Iso é a realidade. Despois, mire, no 2009 a inversión por habitante era de 1.400 euros. No 2000, co bipartito, claro. No 2025 é de 1.900, o que fai o Partido Popular. Por iso que a diferencia é grande. Mira, había un porcentaxe en 2009 do 30%. Hoxe estamos no 35% de inversión. É algo que non queiran levar as cousas por donde non é. Porque todos sabemos o que está pasando. E todos somos conscientes que se pode mellorar. Claro que sí. Pero tamén somos conscientes que o problema ven derivado de outras zonas. E deste caso do Ministerio. E coxe aquí, o partido que goberna non queira aceptar esta emenda que poñemos o noso partido, pois entendemos que o que non quere é solucionar o problema. E que o quere deixar aí, non, vamos a comunicar á Xunta e aquí a área de Ferrol, para ver se nos solventa a problemática, cando hai un problema a nivel nacional grande e profundo. E ustedes non queren ver, bueno, pois nada, ala vos, ala vos. O que está claro é que a realidade é o que se está vendo continuamente, e ademais non neste pleno, nos programas de televisión. O que está vendo que a folga que hai de médicos. De momento nada máis, e moitas gracias. Sí, vamos. Encende. O problema da atención primaria é previo á folga que teñen os médicos a nivel de español. A folga empezou hai 4 meses. O problema das listas de espera de Narón e toda a área sanitaria é previo a todo isto. Previo. Isto non é cousa de hai un mes nin 2. De acordo? Entonces, non queira botarle outra vez a culpa aos do Ministerio do que fan mal aquí nesta comunidade. Entonces, acaba de un compañeiro meu pedir cita, danlle cita no seu médico para o 19 de maio. Ahora mismo. E entonces a culpa é do Ministerio. Aquí que ten as competencias todas a Xunta de Galicia non ten culpa de nada. Non ten culpa de nada. Algúna outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto? Pero entón, decídeo. Olalla, veña. Ben, só decir, alégrome de que teñan algún cita o día seguinte, verdade, cos consultorios rurais, eso pode ser. Eu sí que vou decir unha cousa, a que acabo de comprobar, o outro adulto que convive comigo ten po 1 de xuño, si lle pido ahora cita. Eu non, ainda non me dan, pero o 1 de xuño creo que falta un mes. Ben, no ano 2009, cando pedíamos cita, sempre era o día seguinte. Incluso, se pedías a primeira da mañá, a mellor tiñas a sorte de que cha desen para ese mesmo día, pero era un día o que tiñas que esperar. Claro, que eu, si falo con certa xente, non sei, meu fillo que vai ao instituto, no 2009 non existía. Entonces, claro, se lle conto estas cousas lle parece de ciencia ficción o que do saquei dunha película de sonrisas e lágrimas, e non é iso, é a realidade. Entonces, falamos de que hai un recorte en atención primaria de máis de 1.600 millóns de euros. Entonces, vostedes din, no, pero se invertiu en sanidade, sí. Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, que non é atención primaria, e que era un hospital 100% pública, o propio Consello de Contas de Galiza, unha administración dependente da Xunta de Galiza, pero independente de momento, porque vostedes collen hasta os xulgados últimamente para que todo saia como vostedes queren, misturando todo, tuvo un sobrecuste de 470 millóns de euros que vostedes os porán neses datos da súa inversión en sanidade pública. E ese sobrecoste, e que ten un coste de 20 anos de 1.400 millóns de euros, se fai cun hospital que iba a ser 100% público a través dunha licitación, con xestión privada. Por non decir, repito, o que cada ano se gastan en
concertos, 370 millóns de euros, non na atención primaria, sino porque para eso teñen que recortar, sino para regalarlo aos seus amigos empresarios e empresarias. Eso é o que está acontecendo neste país, porque hai quen lle preocupa durante estes 17 anos. É unha auténtica vergoña, de verdade, que a día de hoxe sigan falando de cousas que a xente nin sequera se acorda, nin sequera coñece, nin sequera fai. É unha auténtica vergoña que en 17 anos o único polo que vayan a ser recordados é por pedir a competencia de costas, iso sí, e unha vez que se llas dé, que o señor Rueda, que leva 34 anos en coche oficial, diga que é para encher de chiringuitos a nosa costa. Ese é o gran traballo do Partido Popular e polo que será recordado, para encher de chiringuitos a nosa costa e de chiringuitos tamén a sanidade pública. Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que, como hai debate, a vostede lle gusta que debatemos un pouco. Sí, sí. Mire, en definitiva, si quere fale, si non, para mí encantada de non escoitar. Gracias, señora alcaldesa. En definitiva, as competencias autonómicas, como todos sabemos, son moi limitadas ante un problema estatal no que só pode por solución o Goberno de España. Dende a Xunta de Galicia fíxose un enorme esforzo para pôr en marcha medidas que permitisen incentivar as prazas de médico de familia, mellorando as condicións laborais e ofertando unha cobertura das vacantes mediante concurso de méritos sen oposición. Polo tanto, o momento de que o goberno do PSOE de Pedro Sánchez tome cartas no asunto e poña en marcha medidas reais, esa ministra do voso grupo, que vai dirixidas a paliar o déficit de médicos de familia, seguindo cas peticións das 13 comunidades autónomas, de numerosos partidos de distinta ideoloxía e dos propios informes do Ministerio de Sanidade. Isto é a realidade. Ustedes non queren ver? Vala vostedes. Nada máis e moitas gracias. Pasamos a votar a moción. Só concretar unha cousa. A anterior moción que traixemos a este pleno non era exactamente con estes puntos. En aquel momento falábamos de persoal administrativo. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Só unha cousa, sí. Por aclarar e para que todos teñamos claro que vamos a votar, os dous puntos que viñan por escrito e este terceiro que fai en este caso, pois esa aportación Jorge Ulla e lle collemos o guante e queremos incluir, sería solicitar unha reunión co Conselleiro de Sanidade para tratar este tema. Así? Vale. A moción tal cual así. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos... Joder, tío, acabo. Como? Volvemos a repetir. Algún voto en contra? Algunha abstención? Pero a ver, que es lo que non entendéis? Pero a ver, vamos a ver, van os dous puntos, tal cual o punto número 1 e o punto número 2 tal cual estaban. E en este caso fai unha achega Jorge Ulla, que nós, como somos os que presentamos a moción, consideramos que podemos incluir e esa emenda aceptamos. Solicitar unha reunión co Conselleiro de Sanidade para tratar este tema, este asunto ou esta problemática. Este é o texto da moción. Algúnha dúbida? Non. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é moción do Grupo Municipal de Tega para instar o impulso urxente do reforzo de capacidade de acceso e conexión eléctrica de Narón ao seu entorno. En este caso, tamén unha emenda presentada polo Partido Popular no que engade unha palabra, que é a priorizar a tramitación que aceptamos. Entón, sobre a propia... Vou a ler a moción ca emenda xa. Instar ao Ministerio da Transición Ecolóxica e Reto Demográfico a Rede Eléctrica a priorizar a tramitación
e a execución efectiva da subestación 400 de Maciñeira e a subestación de Naraío, cun calendario certo de desenvolvemento. Segundo, demandar que a planificación estatal da rede de transporte eléctrico teña en conta as necesidades presentes e futuras do solo industrial de Narón. Terceiro, instar aos concellos da comarca a aprobar mocións que, como esta, demanden solucións ao problema de capacidade de acceso de conexión eléctrica nesta zona. Cuarto, dar traslado deste acordo a Miteco, Xunta de Galicia, Red Eléctrica Española, a Federación Galega de Municipios e Provincias e aos concellos da comarca. Alguna intervención? Román. O Concello de Narón ven desenvolvendo nos últimos anos unha política activa de promoción económica, impulso do solo industrial e apoio ao asentamento de novas iniciativas empresariais, favorecendo a consolidación do municipio como un dos principais polos industriais de Galicia. Na actualidade, contase cunha problemática de especial gravidade, derivada da insuficiencia de capacidade disponible nas subestacións eléctricas de distribución de Cornido e Río do Pozo, en todas as escalas de tensión disponibles. Circunstancias que limita de maneira directa a conexión de novas instalacións tanto no consumo como de produción de enerxía no noso Concello. Esta situación está a supoñer xa un freo efectivo para a implantación de novos proxectos empresariais no termo municipal, chegando mesmo a condicionar ou desincentivar decisións de investimentos nas zonas industriais que dispoñen de solo suficiente, servicios adecuados e plena vontade municipal de acollida. Sen punto de conexión á rede, por exemplo, unha fábrica non pode funcionar, un parque eólico non pode evacuar a súa enerxía, unha planta de hidróxeno verde é inviable. A carencia de capacidade eléctrica non constitúe un feito conxuntural, senón a consecuencia dunha insuficiente execución das infraestructuras de transporte previstas para as comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal, entre as que destacan as subestacións de transporte de 400 kV de Maciñeira, nas Pontes, e Naraío, en San Sadurniño, chamadas a reforzar estruturalmente a alimentación da área e a garantir marxes de crecemento futuro. Compre salientar que estas actuacións veñen sendo completadas nas distintas planificacións estatais da rede de transporte de enerxía eléctrica. As solucións estaban dispostas desde hai anos, pero existiu unha falta de vontade política e burocrática para desenvolvelas. Subestación de Naraío, San Sadurniño, posúe autorización administrativa dende o 2011 día en 2014, polo tanto, máis de 10 anos en tramitación. Subestación de Maciñeira, en As Pontes, incluída nas modificacións puntuais da planificación 2001-2026 no 2024. Conectaríase mediante dobre circuito con Naraío. Dende o punto de vista técnico, a mellora estrutural do suministro e a área industrial de Narón require non só nova capacidade no eixo occidental de Bisbarra, senón tamén un reforzo da malla de transporte no corredor oriental mediante a execución da subestación de Naraío, prevista históricamente nas planificacións estatais. En consecuencia, resulta imprescindible defender que Maciñeira e Naraío non son actuacións alternativas, senón complementarias e necesarias, debendo desenvolverse ambas para garantir un reforzo real, mallado e equilibrado na rede eléctrica das comarcas de Trasancos. Esta demora resulta especialmente lesiva para un municipio como Narón, cunha clara vocación industrial, empresarial e logística, e supón un obstáculo obxectivo para a captación de investimentos, a creación de emprego de calidade e o impulso á transición enerxética mediante novas instalacións renovables e de autoconsumo. Moitas gracias. Intervención, Jorge. La verdad que a política é algo curioso, non deixa de sorprender como neste pleno oposición moitas veces, o Partido Socialista, dende logo, criticamos moitas veces a xestión do goberno de Terra Galega, máis ben a falta de xestión, e, sin embargo, pois, como aconteceu hoxe, os contratos do SAF, da auga, a ordenanza de piscina, o Consello Escolar, foron aprobadas. É algo curioso. O Partido Socialista ven a Narón a tratar de mellorar Narón. E, dende logo, non ven, señora Ferreiro, pois a bailar de auga, e menos a comulgar con mocións como a que presentan hoxe. Esta moción
non sei se letal, o sea, lesiva, pero letal, dende logo, para Narón, sin dúbida. Hoxe trae unha moción que, de verdade, a min me gustaría pues, ver por un furadiño cando adoptaron esta decisión, igual foi en algunha xunta de goberno local desas que nas que só teñen un punto que tratar que é a firmada o acta do día. Porque a verdade, eu non sei a quen se lle ocurriu isto, pero a quen se lle ocurriu, dende logo, xa non é que non teña idea, é que é un temerario. É un auténtico temerario, señora Ferreiro. Pero como pode traer vostede esta moción? Os acordos desta moción, claro, sí, son totalmente xenéricos, pero que xa se están cumplindo, señora Ferreiro. Pero a exposición de motivos, señora Ferreiro, está vostede lanzando un mensaxe ao tecido empresarial, ao mundo empresarial, en que non veñan a Narón, porque non é suministro eléctrico. Sí, señora Ferreiro, estáse rindo. Quere que yo lea? Porque o pon a exposición de motivos. Non, yo digo porque como lle fixo gracia, a mí de logo non me fai gracia. Non me fai ninguna gracia, señora Ferreiro. Mire, lle digo máis. A vostede, señora Ferreiro, os veciños, no que me incluo eu, lle pagamos un salario para defender os intereses do Concello de Narón, señora Ferreiro. Non. E lle digo máis, señora Ferreiro. E vostede está actuando en contra desos intereses con esta proposta. Está actuando, señora Ferreiro. Mire, a mí me gustaría saber, xa aproveitando que na exposición de motivos se cita que houve proxectos que non se afincaron en Narón por falta de tecido industrial e a vida conta que no seu goberno e na súa participación en política non se asentou neste caso, ningún proxecto industrial, a mí me gustaría saber en que momento, señora Ferreiro, se percatou vostede de que en Narón non tiñamos tecido eléctrico para atraer industrias. Me gustaría, aparte de que convido a que me diga cales son esas empresas. Yo digo, señora Ferreiro, porque me extraña bastante que Sepes venda parcelas sin ter acceso eléctrico. Me extraña. E lle digo máis, señora Ferreiro. Entón, que fixeron ata agora cando se reunían con empresas? Por exemplo, cos chinos. Os engañaban. Engañaron os chinos. Ou engañaron o povo de Narón como a chinos cando lles vendían ese proxecto industrial. Sí, señora Ferreiro, non de a cabeza que é certo. Mire, eu, o que lle digo hoxe, a oposición, é que non aprobemos esta moción, porque esta moción é lesiva, é letal frente aos intereses de Narón. E o meu compromiso, señor Ferreiro, e eu digo, dentro do Partido Socialista, e eu, personalmente, non imos permitir que ningún proxecto industrial que teña cabida en Narón ou que se poida asentar en Narón que quede sin asentarse por falta de tecido eléctrico. Xa eu digo, e ten o meu compromiso. O meu compromiso. Sí, señora Ferreiro, o meu compromiso. Sí, claro que sí. Pero vostede ten que aquí diga que empresas. No, pero diga que empresas en que ano, señora Ferreiro. Dígao. Algo outra? Olaya? Sí, nós, sinceramente, estamos de acordo con esta moción, neste caso, vai na liña do Bloque Nacionalista Galego, tanto que nós xo presentamos antes de que un ano antes esta proposta no Parlamento Galego e estamos traballando para solicitalo no Congreso. É verdade, acaboume de sorprender bastante, preocúpame, vimos nunha moción sobre a sanidade, que ten competencias da Xunta, estamos falando agora de algo que compete o Ministerio. Entonces, o que nos preocupa é que unha vez máis os partidos estatais se pasen a pelota uns a outros cando hai cousas que teñen que mellorar. Paréceme bastante preocupante que as empresas importantes non poidan vir ao polígono Río do Pozo, o segundo en tamaño de Galiza, porque temos un problema con respecto á potencia eléctrica e por eso pedíamos a nova estación de Maciñeiras, que sería unha subestación con respecto a de Naraío, e Naraío compensaría que o que aparece aquí nesta moción e que nos parece máis que correcta e entendo que neste caso ao Partido Popular tamén lle parecerá. Eu, sinceramente, non podemos estar en contra dunha moción tan necesaria e, por certo, tan necesaria no conxunto do país, porque en realidade temos un problema enorme a respecto disto e con Galiza, que é unha demostración máis do pouco que lle importamos o Estado. Entón, xa vou ir a maiores, é que estamos un Estado que recauda dos nosos impostos e non nos devolve 4.000 millóns de euros que recauda dos impostos de todos os galegos e galegas.
implica que sí que estamos infrafinanciados. Aí lle vou botar un capote a Xunta de Galiza, solo falta que pidan o concerto económico, que por certo en Navarra e en Euskadi están de acordo con él, para poder recaudar os nosos propios cartos, porque iso está pasando. Entonces, preocúpame moito que dependendo quen este gobernando en España, teñamos que decir unha cousa ou outra, ou sinceramente, fora de que poidamos criticar o que unha empresa veu ou non veu, aí non me vou meter, cada un ten os seus argumentos e me parecen válidos, ollo, pero que isto sí que é necesario. E máis, vou poñer outra cousa. A de Maciñeiras no seu momento podemos solicitar en 2024 dentro da transición ecolóxica e na Ministerio de Transición Ecolóxica e Cambio Climático, porque estaba relacionado coas pontes onde se pechou unha central eléctrica e entonces entraban neste tipo de recuperación para as pontes que excluíron o Concello de Narón, que é gravísimo, que é o segundo concello máis afectado polo peche da térmica das pontes. E non pasaba nada porque iban a ser concellos de rural, pero de repente incluíron a Ferrol, saltando a Narón, que ten 3 polígonos industriais. O sea, que ten que facer agora o traballo un diputado no Congreso para solicitar isto, e non sei cantos diputados hai do PSOE e do PP que son galegos ali no Congreso. Pero hai bastantes, non lles poño nin cara, e non lles poño nin cara porque non fan nada. E máis, hai 2 de Sumar, por certo, que tampouco sei quen son. Pero todo o mundo sabe quen é Néstor Rego, entre outras cousas por estas medidas. Porque algún día, cando saiamos de Galicia e saltemos o Piornedo, non temos por que quitarnos a chaqueta de Galicia, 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 que tanto venden uns, e defender o que nos interesa a todos e todas. Efectivamente, nos interesa que haxa empresas aquí e traballo digno. E iso aparecen como medidas como estas. E igual que nós fixemos unha moción, neste caso, co resto dos grupos de oposición, ou en outros apoiamos tal, nós sempre decimos en Narón, somos as do sí a Narón, as do sí propositivo, e apoiamos moitísimas mocións do seu grupo, ou outras do Partido Popular, ou agora que nunca fan mocións, pero fai as mocións de Terra Galega, é que está ben esta moción. Eu non sei que podemos criticar de algo como isto, realmente. Vergoña, o sea, quedeme sorprendida, vergoña, non. Todo o contrario, xa digo, a proposta, bueno, ahora estou vendo a do BNG do Parlamento, pero a proposta que trouxestes hasta aquí é que e consultando co resto dos concellos da contorna, é claro que estamos completamente, como vamos a estar en contra de algo así? Si necesitámoslo, non o necesitamos en Narón. Decía outro día Germán Castillón na Xunta de Portavoces, é algo que afecta a toda Galiza. E que tenemos que demandar. Goberne quen goberne, por certo. Goberne quen goberne. Germán. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, referente a este punto, a verdade é que se vía vir isto cando foi o cierre de Endesa e de Meirama. Aquí se trouxera un pleno extraordinario para o tema de Endesa e agora veñen as consecuencias uns cuantos anos despois, porque non se fixo unha transición xusta como se pedía naquel momento. E a verdade é que Meirama con 220 kW onde evacuaban aproximadamente 557 megavatios e as Pontes de García Rodríguez con 40 kW e que evacuaban os 1.400 megavatios da central das Pontes, pois precisamente as Pontes, na rede eléctrica, a capacidade de novo das Pontes quedou en 0. E iso motivou que pasen estas cousas. E, lóxicamente, consideramos que vostedes deberían de haber visto isto antes, porque cando se presentou aquela moción para un pleno extraordinario xa se falaba disto. E vostedes estuveron descansando, como suelen facer, con outras moitas cousas, de deixar que corra o tempo e mirando para outro lado ou poñéndose de perfil e ao final pasan estas cousas. E quen sale perxudicado é Narón. Desde logo, o noso voto vai ser a favor porque entendemos que é moi necesario e moi urxente que se active o proceso en Maciñeira para os 400 kilovatios que está previsto e esperemos e desexamos que o Goberno de España, pois, creo que hai información por aí que é un pouco veraz de que sí, vai a iniciarse, pero sabemos como son os procesos, que anúnciase e despois facemos 3 ou 4 anuncios antes de empezar as obras. E, lóxicamente, é un tema urxente para Narón e creo que para o entorno da comarca tamén é urxente, porque hai máis polígonos que se poden ver afectados por este sistema. Non me vou prolongar moito máis, porque tiña moitos máis datos, pero creo que
creo que está todo máis ou menos dito e a verdade é que é necesario e, polo tanto, o noso voto vai ser a favor. Nada máis e moitas gracias. Algunha intervención? Román. Ben, como xa nos ten acostumbrado o Partido Socialista a un desconocemento total da administración local e a de toma de decisións totalmente contrarias ao que a cidadanía necesita, pois unha mostra máis volve a marcalo aquí. Pero non colle na cabeza de naide a necesidade de isto para os nosos polígonos. O que sí que sería do absurdo total sería un voto en contra a esta moción, ou como pedía el, ainda encima solicitar aos partidos da oposición que votaran en contra desta medida. Solo por aclarar un dato, os datos públicos de potencia para isto non son públicos. Lóxicamente, cando se detecta, no momento en que hai proxectos que queren vir, se detecta que non hai a capacidade suficiente, é daquela cando nos poñemos a traballar de forma inmediata presentamos este tipo de mocións xunto con outro tipo de accións que dende logo o Concello vai a facer para que os polígonos de Narón e como consecuencia o tecido empresarial que quera vir para Narón poda verse afectado. Moitas gracias. Algunha intervención? Jorge. Bueno, polo que acaba de decir o seu voceiro, señora Ferreiro, entendo que inmediata e que presentan a moción e que acaban de decatarse agora. Espero que me resposte, señora Ferreiro. Algunha outra intervención? Decatámonos no momento, porque esos datos non son públicos, como ben ya acabo de decir en este caso o voceiro de Terra Galega, cando unha das iniciativas que pide, en este caso, esa capacidade de acceso á conexión e lle din que non hai a suficiente que necesita. Entón, esa empresa, que supostamente se iba a sentar en Narón, é segundo os motivos polos que declina facelo. Entón, o que acabamos de escoitar aquí, a verdade é que é sorprendente pola súa parte, sobre todo. É dicir, entendo que o que di que isto é letal para que as empresas veñan a Narón, que terá que ver se ao final, cando veñan e soliciten ese acceso a conexión lle digan que non hai. É dicir, o que entendemos é que temos que corrixir esta situación poñendo todos os medios en riba da mesa e no momento que somos conhecedores, porque esas iniciativas se van por ese motivo, tratar de poñer unha solución. E unha solución é o que pasa por, en este caso, aprobar esta moción e outras accións máis que vamos a tomar, pero evidentemente que o pleno deste Concello ratifique a necesidade de que este acceso a conexión teñan as empresas que se queren instalar no noso Concello, creo que é algo que hoxe mismo a calquera persoa que vote en dentro disto, alá e a súa como dixo vostede antes, a súa esa é a palabra, conciencia. É dicir, agora mesmo hai, e me consta, máis concellos que van a estar a favor desta iniciativa, porque creemos que é importante non só para o Concello de Narón, senón para toda a comarca, e tamén sorprende profundamente que, en este caso, o alcalde das Pontes se alegre de que, cando se enterou da subestación de Maciñeira, e agora mesmo aquí o portavoz dese mesmo grupo diga que isto é unha aberración. De verdade que creo que é para que vostede o analice. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é moción do Grupo Municipal PSG-PSOE reclamando a construción dun novo cartel de Policía Local de Narón na parcela das antiguas dependencias da Casa Cuartel de Xuvia. E en este caso hai unha emenda, en este caso presentada polo Partido Popular, que non sei se acepta ou non. Non se aceptan. Vale, pois sobre o Visto o texto da moción que se propón impulsar a construción dun novo cartel da Policía Local de Narón na parcela das antigas dependencias da Casa Cuartel de Xuvia. Segundo, redactar no prazo máis breve posible un estudio técnico urbanístico funcional económico da viabilidade para a execución da actuación, garantindo a súa adecuación ao PXón vixente. E terceiro, incluir nos vindeiros orzamentos municipais partidas necesarias para iniciar a execución desta actuación. O dictamen, por maioría, coas extensións de
de Tega, 2 do PP, 1 do BNG, 1 e o voto favorable do PSOE na Xunta de Portavoces de 27 de abril de 2026. Boa intervención. Jorge. Sí, señora Freiro, moi brevemente, pois, por alusións ao punto anterior, vou ser moi rápido, Mire, Mira, a alusión si pode facelo en este caso, agora mesmo esa moción xa pasou, en rogos e preguntas, faga o que considera. Agora sobre o texto da moción, por favor, para non dilatar máis isto, e logo en rogos e preguntas manifeste o que considere. Sí, só que lle quería convidar, pois que vira despois a miña exposición, onde lle dicía que esos apuntos xa estaban aprobados, que ese plan xa está implementado, señora Freiro, e que a exposición de motivos non era lesiva, era letal panaro. Por lo demais, hoxe, pois traemos aquí a este pleno unha moción que xa levábamos no noso programa electoral, e nós, o noso programa electoral, o compromiso que adquirimos cos veciños e as veciñas, pois entendemos que é un compromiso pois que debe ser cumplido. E traballamos precisamente pois cumprir todo o noso programa electoral. Aí están mocións pois precisamente todas as que levamos feito este tempo e das que máis orgullosas nos sentimos, como pode ser o do servicio de madrugadores. Bueno, pois esta moción, a de construir un novo cuartel da Policía Local en Narón, creo que responde pois a dúas necesidades. Unha primeira necesidade é a imaxe institucional deste Concello, que a día de hoxe pois ten unhas dependencias policiais que son vergoñentas, compartidas con a de servicios e non reflexa, pois, ou non debe ser o reflexo da imaxe da Octavia de Galicia. E despois, bueno, pois aproveitar os nosos terreos municipais, e sobre todo, señora Ferreiro, aquí, pois como vostede xa sabe, sí que é profunda a crítica do Partido Socialista, que do ano 2013 malgastou, neste caso, este goberno, pois recursos en adquirir, en derrubar unhas vivendas que a día de hoxe supoñen un solar totalmente baleiro, e dotar, pois precisamente, a ese, en ese caso, en esa parcela que se atopa pois sen uso, pois darlle, neste caso, un contido que volva a dignificar e enorgullecer pois a un barrio como de Xuvia que é orgullo e corazón de Narón. Dicimos isto porque Xuvia, co paso do tempo, por parte do seu goberno, señora Ferreiro, sempre foi maltratada. Se lle privou, neste caso, de ter a Casa de Concello, privouselle xa incluso nesta legislatura de ter a piscina co seu voto en contra, señora Ferreiro, e, polo tanto, entendemos que a día de hoxe esta moción debería ser, primeiro, unha necesidade urxente acometer esta obra, xa non só por neste caso, por a resposta que se ten que dar a Xuvia, senón polo que se me dixo, por dignidade institucional e por dignidade e memorias. Outra intervención? Olaia. Ben, a nós, realmente danos un pouquiño de pena que non aceptaran a nosa emenda non aquí, porque xa non aceptaron na Xunta de Portavoces, que foi que era que nun terreo municipal de Xuvia, que hai varios, se ubicase, no caso de ser necesario, como sería unha nova comisaría local. E digo isto porque nos, primeira pregunta ante isto é: precisamos unha comisaría local nova en Narón? Pois ben, ora o PSOE deu argumentos de por que se podería precisar. Esa sería a primeira pregunta. A seguinte é a ubicación Xuvia, mellor, que está no lado do Concello e tal, para unha comisaría de policía local que tenga que actuar a outro lado do Concello, porque hai moitos outros servizos que se poden garantir nun barrio histórico como Xuvia. E agora é o que nos dá a nosa contradición, que nos dixeron, non, ten que ser na ubicación de onde están a casa cuartel onde están as casas cuartéis da Guardia Civil, pero que resulta que iso, eu que creo que a maioría daqui sabedes que son veciña de Xuvia, houve un acordo, incluso nun programa electoral, non desta, senón das anteriores, creo que do 2000, as anteriores foron 18 ou 19, das do 19, incluso tiñades unha piscina terapéutica debuxada no vosso programa electoral, porque era unha promesa que se iba a facer. Se non se fai, o que sí hai un acordo dos veciños e veciñas, mesmo en asambleas, para que aí se ubique un centro cívico social, porque todos e todas sabemos que o centro cívico social actual ten problemas de son, co que non se poden facer moitas actividades, porque hai denuncias, é un sitio que queda pequeno, está nun baixo dun edificio, hai problemas de humidade, non se pode facer máis dunha actividade nun barrio que hai moitísima actividade. Recordemos que o barrio de Xuvia é o barrio con maior porcentaxe de menores de 16 anos por habitante, por algo será. Entonces, todas estas cousas se teñen que suplir nun
local, de usos múltiples, e eso se ubica donde está a antiga casa cuartel da Guardia Civil, que, por certo, para nós é un orgullo decir que o BNG loitou moitísimo para que se tiraran eses edificios en ruínas que non se daban tirado e que era unha vergoña para toda a Xuvia. Ora hai que dotalas de servizos. É necesario crear ou ubicar, sí ou sí, nun sitio donde hai un acordo da veciñanza para que haxa outro espazo, un espazo que nos vemos que debería de incluso ir ligado a unha pasarela que fora por riba da vía do tren. Recordemos que Xuvia está dividida por unha vía do tren e o Gallá que a Xunta, porque temos un colexio público que se queda pequeno por moito que digan e que sí que necesitamos servizo de comedores que non sei onde vai aparecer, pero tamén se fala del, facer unha nova escola pública, un novo pabillón. Xuvia non ten pabillón e precisa dese pabillón, repito, a porcentaxe de menores de edad a 6 anos, o maior porcentaxe deste concello por número de habitante, e a nos parece importante iso. E agora, é verdad que non se expuxo, pero sí que se fala na exposición de motivos do que aconteceu en Xuvia nestas últimas semanas, meses ou hai 3 anos, e se vinculou isto a unha nova comisaría que tardaría anos en rematarse, polo que a problemática realmente de Xuvia, o que os seus veciños e veciñas denuncian, non solucionaría ter iso agora. Si que agora está habendo máis policía, máis Garda Civil, bueno, sí que hai esa chamada, ou que na Xunta Local de Seguridade, que, por certo, ainda non nos dixeron nin que sí nin que non, que solicitou o BNG nun primeiro momento, pero que tamén solicitou a Asociación de Veciños, para que nesa Xunta Local de Seguridade de maio esteamos representados os grupos municipais como noutras xuntas locais de seguridade, pero tamén se teña en conta a UV Altea, que é a asociación que representa a veciñanza dese barrio, así o din os estatutos, así decimos que son as asociacións veciñais, teñen dereitos e que deben de exercer, sobre todo porque coñecen a contorna e poden propoñer solucións necesarias. Nos creemos que é unha mágoa, eu convido a que vos autoenmendedes e que poidades permitir que esa comisaría, se realmente pensades que se pode ubicar en Xuvia e se poden facer estudos, que sexa nun terreo que en realidade non compita con outra promesa ou con outra necesidade, con algo que é moi necesario en Xuvia, como ter un centro cívico social donde todas as entidades, asociacións e persoas de calquera idade, xénero ou condición poidan convivir, facer actividades e crear esa convivencia, esa comunidade que todos e todos os barrios necesitan en Narón. Entonces, bueno, se ainda tal, votarémola a favor, se non nos teremos que abster. ¿Alguna outra intervención? Germán. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, desde este grupo apostaríamos, como así metemos a emenda, para unha comisaría mixta, como así fixemos xa no ano 2020, que solicitábamos que se promovera unha comisaría de Policía Nacional do Grupo 2, que consideramos que é moi necesario, aproximadamente o concello de 40.000 habitantes, e, lóxicamente, sería unha forma de reforzar tamén a policía local. E entendemos, ademais, porque hai cousas que hai moito ciudadano que ao final vive en Narón e que ter que poñer a denuncia a Ferrol, pois se lle complica. E, lóxicamente, pois a veces o tempo é xusto e os desplazamentos son complicados e nese sentido, pois consideramos que se debía traballar nesa dirección e intentar, bueno, pois forzar para que a ciudadanía non tuvera posibilidades, incluso xa non son as denuncias, senón pois facer un DNI ou facer un pasaporte. Creo que eso reforzaría a policía local, que creo que debería de ampliar efectivos e, lóxicamente, tamén os debe ampliar a Policía Nacional, e eso, a prevención é fundamental nestes casos, e todos sabemos que cando hai prevención e se presiona e se visita as zonas e se hai policía local ou policía nacional, pois estas persoas que son un pouco que andan un pouco despistados, pois suelen abandonar esas zonas e, bueno, pois esa sería un pouco as nosas pretensións. E despois de que se coloque un novo comisaría nunha zona ou noutra, bueno, pois creo que habrá que facer un estudio e considerar onde sería a mellor zoa para ubicalo. E por a nosa parte nada máis. Moitas gracias. ¿Alguna outra intervención?
Ben, vou a ser breve. Primeiro, dubidamos de que xa faga falta outra comisaría, porque seguramente descoñecen que nos últimos anos se fixeron dúas inversións importantes na actual comisaría, unha para renovar a parte estancial da policía de vestuarios e demais, e tamén outra inversión para o amaño da parte toda de oficinas. E despois, se fora ese, tampouco creemos nesa ubicación, e dende logo porque xa, como ben o dixo a voceira do Bloque Nacionalista, hai un compromiso que levamos no noso programa, e hai un compromiso claro tamén coa veciñanza de facer no momento en que podamos ter o orzamento necesario un centro cívico para Xuvia, que realmente é o acordo que temos coa veciñanza e o que realmente creemos que é necesario para ali. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Alguén máis quere falar? Non? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto, que é moción do Grupo Municipal do BNG para reclamar medidas para que Xuvia sexa un lugar seguro que toda a veciñanza merece. Sí, en este caso, non sei se aceptan as emendas ou non. Sí, sinto porque tens que lerlas todas. Sí que as aceptan. Sí. Mira, podo dar unha explicación. O da vivenda, en realidade, parecenos interesante e vai acorde cunha moción que presentamos aquí que se aprobou sobre vivenda, inclúen eses puntos, e non está mal que se faga. E logo, respecto do Partido Socialista, bueno, creemos que é algo que vai no noso programa electoral, plans directores en todos os barrios, non chamades plans directores, pero faledes que estas medidas se apliquen en todos os barrios e parroquias, parecenos correcto. Visto o texto da moción que se propón, vou a ler as emendas ao final, vale? Solicitar na convocatoria do mes de maio da Xunta de Seguridade Social estamos todos os grupos políticos municipales representados e unha persona representante da Asociación Altea. Encargar por parte do Goberno Municipal a elaboración dun plan director do barrio de Xuvia con prazos de execución e partidas orzamentarias. Solicitar á Xunta de Galicia que o trazado do Camiño Inglés refira a Estrada de Castela ao seu paso por Xuvia e non só o paseo para dar a coñecer o casco histórico da nosa cidade. Elaborar un plan de promoción do comercio de proximidade no barrio histórico de Xuvia. Actividades culturais de ocio, diferentes espacios de Xuvia e non só no paseo. E agora se engadiría. Actuacións recollidas nesta moción non terán carácter exclusivo para o barrio de Xuvia, sino que se desenvolverán de maneira progresiva no conxunto de barrios e parroquias do Concello de Narón, atendendo as necesidades específicas de cada zona. Despois, constituir un equipo técnico municipal específico encargado de realizar o seguimento das vivendas e edificacións desocupadas ou en estado de abandono na zona de Xuvia, co xeto de identificar e actualizar censos destas propiedades, informar sobre as persoas propietarias sobre os trámites administrativos necesarios, informar sobre as distintas liñas de subvencións públicas destinadas ao mantemento, conservación e rehabilitación de inmobles, fomentar a aposta destas vivendas no mercado, xa se en réxime de venta ou lugueiro, contribuindo á recuperación do tecido urbano. E segundo, elaborar unha memoria técnica e socioeconómica sobre a habilidade de crear un ramal alternativo do Camiño Inglés ao seu paso por Xuvia, que contemple creación de dúas opcións de itinerario desde a zona do ponto, permitindo ás persoas peregrinas escoller entre os percorridos e un trazado alternativo pola Estrada de Castela, integrando elementos de interés como o antigo edificio do Concello de Narón, Plaza do Concello, a Casa de San Román, Colexio de Ponte Xuvia, Igrexa de Santa Rita ou Muiño de Xuvia como recurso cultural e museístico. Terceiro, análise do impacto económico na hostalería, restauración e comercio local. E cuarto, coordinación ca Xunta de Galicia para a súa posible integración e recoñecemento oficial. O dictamen desta moción foi favorable
Co voto favorable do BNG, abstencións de Tega, 2, Partido Popular 1, PSOE 1, na Xunta de Portavoces de 27 de abril de 2026. Algunha intervención? Hola. No BNG nos gustaría, é tarde, espero ser breve, que creo que estea, pero gustaríanos falar de algo que nos parece moi importante e moi importante en política, que é a empatía. Fai falta moita empatía, poñerse no lugar do outro ou da outra, para traballar a prol da cidadanía, do pobo. Algúnas persoas gústalles chamalo vocación de servizo público, pero verdade é que esa frase cada vez eu considero que vale menos. Vocación de servizo público, con esa frase se ten roubado dende lobbies alrededor de gobernos, eso se dice moitísimo nos tecnócratas que andan ao redor do Parlamento da Unión Europea, pero empatía é unha palabra moi do pobo e moi necesaria para crear comunidades, sociedades e para que non pase as barbaries que acontecen a día de hoxe. Poño un exemplo, vocación de servizo público, dice o señor Trump que ten Estados Unidos mentras bombardea todo Oriente Medio. E para analizar o que aconteceu en Xuvia hai que falar coas persoas, hai que escoitalas. Creo que foi positivo dentro de como se desenvolven as asambleas destas características. A asamblea que sí se fixo en Xuvia a través da AV Altea e coa participación dos grupos políticos e que deu para moitas cousas, pero tamén todas esas semanas, non? Cando se escoita como o comercio local ten medo, e iso é así, porque hubo hurtos ou hubo pequenos asaltos ou cousas que puideron ir a maiores. E para iso é necesario tomar medidas. E as medidas non son hoxe poñemos máis policía e xa está, porque en Xuvia xa pasaron cousas hai 3 anos alrededor do ocio nocturno e houbo unha vez máis foi a UV Altea que se mobilizou cos veciños e se conseguiu parar o que estaba acontecendo que podía ir a maiores. Outro día na Xunta de Portavoces a alcaldesa preguntaba se eu tiña medo en Xuvia. Eu non teño medo en Xuvia. E logo me decían a Xuvia é o inferniño. É que eu non teño medo cando vou ao Inferniño, tampouco en Ferrol, eu non estou metida no medio de certas cuestións, pero sí que se eu teño un negocio e me ven alguén a asaltar, que non é o meu caso e estou soa, eu vou ter medo. Eu creo que temos que empatizar con iso tamén. Eso quere decir que Xuvia sexa un mal sitio para vivir? Non. É o sitio que escollín para facer unha familia e para estar ali, é máis. Cando me embarecei fun a Xuvia, vivía antes noutra zona de Narón. Pero que Xuvia é máis que un paseo. Xuvia ten moita historia, creo que coa exposición de motivos, que por certo utilizámola hai 3 anos, cando se tuveron que tirar unhas vivendas en Xuvia, unha delas foi sede do Concello, de Casa do Concello, pero eran unha ruína e estaban danando as vivendas colindantes. Houbo que tiralas, pero que se fixo antes? Porque a nós o que non nos vale é que haxa unha maneira de incidir no espazo público, que iso é algo que temos plenas competencias, os concellos, a administración máis cercana, xa que falamos hasta a Xunta, o Ministerio, ten plenas competencias no espazo público. Sí, hai que mirar como están a iluminación, é algo no que os gobernos do BNG son vanguarda e o primeiro en mirar, hai que mirar como están os parques e xardíns, que, por exemplo, a Praza Irmás Freire teño os mirtos tan altos fai que pola noite, se non está aberto o Kensington, sexa unha zona onde igual as nosas fillas non queiran ir ou non queiramos, ou que poidamos sentir perigo, sobre todo porque hai un edificio abandonado e un camiño. A nós o que nos preocupa é que haxa unha reunión e que o día seguinte o que se faga é enviar un informe técnico feito que se lle pide un funcionario que un día ten que falar do Space, outro día ten que falar do arranxo dun camiño e esta vez lle tocou falar da iluminación de Xuvia e das LEDs que se puxeron en 2019. Quero decir que de 2019 a 2026 pasaron 7 anos, hai moitas vivendas que pecharon en Xuvia, tamén en Santa Icía, en outros barrios. A estrada de Castela, só falta mirar pola estrada e ver o de edificios abandonados que hai e que poidamos pensar, que hai que facer? Como podemos mellorar?
porque tamén hai que decilo. Cando se visitan outros concellos, eu aí nada estive en Vilagarcía de Arousa, o que cambiou nestes 20 anos Vilagarcía de Arousa, e o pouco que cambiou Narón nestes 20 anos, e se xestionaron centos de millóns de euros nestes. Pois dice Iván, madre mía, eu digolle a Iván que me diga, igual agora a piscina do Couto, que me diga, dende que vostede concelleiro e Marían Ferreira, alcaldesa, cos 320 millóns de euros que xestionaron, cales son os grandes cambios de Narón. Dígamo, por favor, e non é só poñer luces LEDs, porque luces LEDs está ben, pero teremos que mirar se hai zonas máis escuras, se hai en sitios, haberá que decir, oye, pois nos din isto, escoitemos, que podemos cambiar. Eso significa que Xuvia sexe un mal sitio para vivir? Non. Eso significa que necesita actividades culturais tamén fora do paseo. Eso significa que se temos unha praza do Concello con unha pérgola e unha cinta pechada 9 meses e donde levamos anos dicindo no BNG que esa praza, tal e como está feita agora, só vale si tes cartos e para consumir, e é verdade, porque no momento en que se pecharon os bares e non hai terrazas nesa praza, non hai xente. Renovouse o parque, está intacto, porque non hai nenos. Porque é unha praza que non invita ao espazo público. E cando se abra, esa praza vale para ter cartos e consumir, pero non para que haxa persoas de todas as xeracións, de todas as idades. E o que temos que pensar? A nós non nos chega que se diga que se vai adaptar ao contorno do antigo Concello, e que teñamos unhas beiras rúas prácticamente iguais, porque a praza do Concello ten que renovarse. Temos que mirar se realmente a mobilidade está sendo axeitada. Hai camiños escolares cortados, que se cortan en estradas e desaparecen as beiras rúas, eso pasa en Xuvia. Logo podemos decir e presumir que vamos a sitios porque hai xente que sí que traballou moito. Precisamente por iso, dende a policía local. Pero iso non quere decir que chegue, é que cada día hai que avanzar. Por iso pedimos un plan director en Xuvia, en todos os barrios, núcleos de centralidade parroquial nas zonas do rural. É moi importante. E cada parroquia ten xa núcleos de centralidade naturais. En Pedroso, alrededor da escola e do centro de saúde, en Sedes, na Feira do 13, se pode facer iso. Por certo, está aprobado no plan de mobilidade urbana sostíbel, que temos en papel, que aprobamos todos e todas para ter axudas dos fondos EDUSI, a través dunha emenda do Bloque Nacionalista Galego. Se está aprobado iso, aquí estamos esperando para ter eses plans directores en todos os barrios e en todas as parroquias con os seus núcleos de centralidade parroquial. Escoitemos, vexamos no que poidamos cambiar e non pensemos que estea todo feito ou que non se pode facer máis, porque sí que hai maneiras, hai que ter solucións e ben, esperemos que tamén se nos convoque a esa xunta de seguridade, esperemos que se traballe a prol de Narón e de todos os barrios e que tamén miremos a vivenda, por suposto, porque temos un problema. En Xuvia agora mesmo hai máis demanda para ir ali, é un dato positivo, que eu creo que é unha demostración de que non se ten por que ter medo, pero tamén é verdade que non hai vivenda a disposición, cando sí hai edificios que están abandonados, que iso tamén compete a Xunta de Galiza, pero por eso hai que ter en conta ou estudiar o que está acontecendo para poder reclamarlle a outra administración. Se non facemos nada ou pensamos que todo está ben ou que hai un alarmismo, pois igual dentro duns anos isto empeora. Actuemos. E non só pedimos iso. Unha, que se mire como está, que se teña en conta o que está dicindo a xente, porque cando che pasan cousas podes falar dende as tripas, pero hai que entender por que se fala así e facer actividades culturais no espazo público, incidir nel, adaptalo e para que sexa ni máis ni menos para todos e todas. E nos a construción de cidade do coche ao traballo, do traballo a casa, da casa ao colexio, pero todo en coche, excepto cando estamos nun paseo. Non, o espazo ten que ser para todos e todas, teñas máis recursos, menos recursos, de calquer ideoloxía, de calquer xénero, de calquera raza ou de calquera capacidade ou diferente que teñamos entre todos e todas. Así é como se crea a comunidade e iso é o que nos obriga a estar aquí, seguir poñendo ideas e seguir traballando para que isto mellore. Alguna outra intervención? Silvia.
Grazas. Bueno, grazas ao Bloque Nacionalista por aceptar a nosa emenda e, bueno, vamos a votar a favor. Todo o que seña seguridade para os barrios estamos totalmente a favor. Grazas. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Desde o noso grupo, desde o Partido Popular, hai tempo que vimos falando da necesidade de que o Concello constituía un equipo técnico municipal específico para revisar, controlar o tema das vivendas que están desocupadas ou que están en período de abandono, non? E hoxe falamos da zona de xuvia, pero a realidade é que hai moitas zonas de Narón, e aquí pegado prácticamente ao Concello hai varios edificios, e consideramos que é necesario, porque eso é unha forma de chamar a xente que veña a ocupalas, non? Entón creo que o Concello ten formas de actuar e de facelo para que eso non ocorra, non? Pois, lóxicamente, poñerse en contacto cas propiedades, que vostedes teñen posibilidades de facelo sin ningún tipo de problema, informarlles e asesorarlles da forma de como poden actuar e de que esa vivenda non pode estar en esas condicións, porque ao final incluso está afectando aos colindantes e, bueno, toda esa serie de cousas que metemos nesta emenda que presentamos esta moción. É verdade que é traballoso, lóxicamente, claro que é traballoso, pero é que aquí estamos para traballar e para implicarnos en cousas deste tipo para que falemos de que Narón non embellezca tamén en edificios, porque ao final é un pouco o que está pasando, non? E creo que, desde logo, o Goberno ten moitas posibilidades de facer cousas en este sentido. E despois, sobre o tema de elaborar unha memoria técnica sobre o tema do camiño inglés, creo que aquí xa se aprobou unha moción en ese sentido, pero que non podemos enviar unha moción tal cual a unha dirección xeral ou a un gerente do Xacobeo, de dicir, non, Narón aprobou esta moción e queremos que o camiño inglés pase á Estrada de Castela. Non creo que así non se poden facer as cousas. Hai que facer unha memoria dicindo todas as ventaxas que ten ir pola Estrada de Castela. E non temos por que cerrar o outro camiño, é dicir, habrá xente que ao mellor quer seguir esa traxectoria porque ese camiño é o que o leva á zona que el quer ir, non? Pero eu creo que unha boa memoria, e aquí o explico, moi reducido, de edificios e zonas importantes para visitar, e agora temos incluso o Muiño de Xuvia como recurso cultural museístico, creo que é unha opción de que os peregrinos visiten toda esa zona. Se veñen por outra parte, pois o 90% dos peregrinos cruzan a ponte que hai por arriba de Río Xuvia, da ría, e cruzan a Neda e xa non teñen a opción de virse ao Muiño. E creo que debemos de fortalecer esa inversión que se fixo pública nese muiño. E despois hai outra parte, a parte económica, o tema da hostelería, restauración, comercios locales, que tamén se van beneficiar da cantidad de peregrinos que pasan por aí. E que os peregrinos, ademais, hai dúas cousas importantes. Hai dúas farmacias no traxecto e veñen desde a Gándara sin encontrar ninguna cafetería para coller unha botella de auga. E creo que son motivos que dice unha botella de auga pode dicir un refresco ou outra cosa. E creo que son motivos que se os explicamos e os fundamentamos ben, deben nos dar ocios a que o camiño inglés vaya pola Estrada de Castela. E creo que melloraría moitísimo para todo o entorno. Unha porque habrá visitantes e outra porque ao final se ganará tamén en seguridade se hai máis persoas camiñando por ali. E despois hai outro tema que vai co tema da seguridade, que é que hai unha iniciativa legislativa desde o Senado, que se aprobou no Senado máis por maioría, e que está pendiente de que se tramite no Congreso dos Diputados. E a verdade é que é unha forma de axilizar o desaloxo de moitos ocupas que hai ilegales. E creo que iso tamén é algo importante, porque uns chaman a outros. E creo que Narón temos que anticiparnos a situacións que poidan vir. E nese sentido, sería bom tamén impulsar para que desde o Congreso de Diputados aprobe e se melloren esas ferramentas para poder actuar. E ese en beneficio dos veciños e das veciñas de Narón que están vivindo nun concello que hasta a fecha foi un concello tranquilo, un concello que non había demasiados problemas, pero que estamos vendo nos últimos anos que as dificultades cada día son maiores en ese sentido. Hai máis inseguridade, a xente ten máis respeto, por non dicir outra palabra máis forte, a salir á calle sola a determinadas horas, e iso motiva que pasen estas cousiñas. Por lo tanto, nós agradecemos ao Partido Bloque Nacionalista Galego que nos admitira a emenda e consideramos que é unha emenda en positivo, unha emenda que vai mellorar moito esta proposta
e que hai cousas aquí que as temos que intentar trasladar a todo o entorno de Narón. Non só Xuvia. Xuvia, neste caso, é unha zona que está tendo complicacións, pero podemos falar de Santa Icía, podemos falar da Gándara, podemos falar do Alto e podemos falar de Freixeiro, que na Rúa Moeche hai complicacións tamén. Quen dice Rúa Moeche podemos falar, pois, se subimos a Menadá, se subimos a outras zonas. Por lo tanto, creo que o Goberno debe de preocuparse máis nese sentido, traballar cos técnicos para que busquen alternativas e solucións para que os propietarios, especialmente destas vivendas, teñan alternativas para non deixar abandonar e caer determinadas vivendas. Por a nosa parte, nada máis e moitas gracias. Algún outra intervención? Román. Ben, nesta moción tamén vamos a votar a favor, inda que queremos tamén aclarar unha serie de puntos. Sobre o primeiro, da convocatoria do mes de maio a Xunta de Seguridade Local, non estamos en contra para nada. A convocatoria sí que é certo que non se fai directamente e única e exclusivamente dende o Concello de Narón, senón que tamén se fai de forma conxunta co delegado territorial, que neste caso se lle mostrará tamén a súa, se lle presentará esta solicitude e eles tamén decidirán. Pola nosa parte, dende logo, non habrá problema ningún. Elaboración de plans directores para o barrio de Xuvia, por suposto, pero non só para o barrio de Xuvia, sino para todos os barrios de Narón, como inicialmente se iniciou no barrio da Solaina. A solicitude por parte da Xunta de Galicia do Camiño Inglés xa se fixo por varias veces, non só se mandou a moción que se aprobou no pleno, sino que se presentaron a memoria explicativa da posibilidade de poder facer esos dos percorridos e se enviou por varias veces, decisión deles que se o aproban definitivamente ou non. E outro tema tamén importante tamén que queríamos decir é que por parte da policía xa se fixo ese inventario de todas esas vivendas desocupadas e que están en deterioro, que poden ser susceptibles de ocupación, que xa se pasaron a disciplina para poder, dentro de que están nas mans, poder actuar sobre elas. E por aclarar, que seguro que foi despiste, desde que coincide a alcaldesa e a concelleira do bloque, é seguro que se me olvidan, é seguro que se le despistou, se fixo a piscina, un campo de fútbol, a senda de Freixeiro a Xuvia, un centro de salud, diferentes aparcadoiros, un campo de tiro con arco, e seguramente que se me quedan moitas máis. Por lo tanto, creo que Narón sí que creceu e espero que siga crecendo moito máis. Moitas gracias. Algo outra intervención? Hola. Nada, grazas. Centro de Saúde fixo a Xunta e o resto das propostas que fixestes e copós que o diñeiro da Diputación que se reparte de maneira equitativa a través dunha competencia do Bloque Nacionalista Galego na Deputación da Coruña. Eses investimentos coñezos. Por aí non te preocupes. Algúns tamén se foron solicitados por nós. Nada máis, veña. Esperemos que se aprobe incluso por unanimidade. Algo outra intervención? Hermán. Era Bruno. Grazas. Sobre o que comentou o señor Romero, sobre que a policía fixo unha relación das viviendas, todo eso, nos gustaría coñecer esa relación como concelleiros que somos e a realidade non é só facer unha relación. A realidade é implicarse en algo máis e poñerse a traballar. Nós, hai tempo que vimos falando deste tema e presentouse unha moción que vostedes votaron en contra, por lo tanto non se levou a favor, e agora se está vendo as causas de non traballar nesa dirección. E creo que é fundamental que se poñan a traballar nesa dirección, porque vamos a envellecer demasiado e deixar barrios moi deteriorados, e creo que Narón non necesita eso, necesita outra cousa, necesita dinamismo, necesita emprendemento, necesita que a xente poida rehabilitar e conservar as súas vivendas, e para iso hai que informar, e creo que o Concello é a primeira administración máis próxima e que pode informar de todas as axudas que pode haber tanto da Xunta de Galicia como da Unión Europea.
e por aí sería a línea a seguir. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención? Non digo nada. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto que, bueno, en este caso hai solicitadas dúas intervencións que vamos a darlle paso. Non vexo a unha das persoas, non sei se que xa se marchou, que sería Rafael García Vázquez. Pois, vale. Pois, estamos mirando, non está. E pasamos ao seguinte, que é María del Mar Mustavaz, que se lle dá, en este caso creo que quería entrar Bruno para coller o micro, se ahora lle abris para que poida entrar. Bueno, boas tardes a todos os presentes, especialmente as autoridades aquí reunidas, como as nosas compañeiras que nos acompañan, que gracias por estar aquí. Bueno, hoxe vou a ser máis breve. Queremos dar as gracias a todos os concelleiros que nos acompañástedes nesta licitación, xa fose orientándonos, asesorándonos ou brindando o voso apoio incondicional en todo momento. A vosa colaboración e compromiso foron fundamentais para chegar hasta aquí. Nos entendemos que o SAD de Narón non é cuestión de números, nin de rendibilidade económica, senón de cuestión de dereitos de humanidade, de empatía e de dignidade. Falamos dun servicio público esencial que atende ás persoas en situación de vulnerabilidade e que deben ser tratados coa importancia que se merecen. Para nós, as delegadas CIGA, esta licitación foi un proceso novo para nós, e supuxo un reto moi importante. Enfrontámonos a unha realidade complexa, con marxes de actuación ás veces limitadas, e é posible que en algún momento poidésemos equivocarnos. Pero tamén queremos deixar claro que en todo momento a nosa meta foi e seguirá sendo defender a todas as compañeras do SAD de Narón. Sabemos que queda camiño por recorrer. O SAD segue a ser un servicio con necesidades de mellora, tanto na súa organización como nas condicións nas que se presta. Por iso esperamos que este novo prego de condicións poda supoñer un avance e que repercuta positivamente tanto na calidade do servicio como nas condicións laborais das traballadoras. Seguiremos estando aí, e con responsabilidade e compromiso, realizando o noso labor de seguimento e defensa dos dereitos das traballadoras. Queremos lembrar unha realidade que consideramos esencial. Sen coidadoras non hai coidados. Pedimos que o Concello se implique e que as melloras que se cumpran neste novo contrato, que se cumpran as melloras deste novo contrato. Nós, as delegadas CIGA, seguiremos loitando para que teñamos unhas condicións dignas de traballo e que o Servicio de Axuda no Fogar teña un servicio digno de calidade, tanto para os usuarios como para nós as traballadoras. E nada, moitas gracias. Agora pasamos ao seguinte punto, que é actividades de control do pleno, mocións urxentes. Consta presentada que presentaba ao principio deste pleno o Bloque Nacionalista Galego. Sobre esta moción hai que votar en este caso a inclusión e a urxencia. Sobre esa urxencia, algunha intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda incorporada, declarada esa urxencia, incorporada no orden do día. E agora mesmo sobre a moción. Exposición de motivos.
O informe de servicio de Facenda con data 23 de abril de 2026 sinalou certas incompatibilidades normativas na proposta orixinal de modificación da Ordenanza Fiscal número 13, especialmente no tocante a inclusión de conceptos que xa se atopan noutras normas ou que poderían contravir a legalidade vixente, como o tratamento de certos aplazamentos. No obstante, o devantito informe técnico abre unha vía legal ao recoñecemento co artigo 6.7 da propia ordenanza, permite establecer convenios específicos co fin de simplificar o cumprimento das obrigas tributarias. Esta moción non pretende crear excepcións á marxen da lei, senón aproveitar as facultades de convenios existentes para unificar os procedementos, sustituindo o concepto pago anticipado por unha liquidación administrativa única, cumprindo así cas exigencias técnicas e garantir a viabilidade dos clubs vinculados ao pago de tasas e resolucións das subvencións do mesmo exercicio orzamentario, asegurando estabilidade e compensación legal das débedas. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Narón presentou para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, o Concello de Narón comprometese a incluir nos convenios nominativos os seguintes puntos. 1.1 obxecto o presente convenio ten por obxecto simplificar e unificar os procedementos de liquidación e recaudación das tasas por utilización de instalacións deportivas, ordenanza número 13, para os clubs deportivos e entidades da base de Narón. 1.2 réximen de liquidación unificada para as entidades asignantes, sustitución dos padróns mensuais previstos no artigo 6.2. O Concello poderá practicar unha liquidación administrativa única ao finalizar o período autorizado ou a tempada deportiva. 1.3 suspensión de prazos e vinculación a subvencións. O prazo de pagamento da liquidación resultante quedará suspendido ata a resolución definitiva da convocatoria de subvencións ou convenios nominativos do Concello. Esta suspensión estará condicionada a que a concesión da subvención se produzca dentro do mesmo exercicio orzamentario no que se reivindica a tasa, garantindo así a estabilidade orzamentaria. No caso de que por causas non imputables a entidade deportiva a resolución das subvencións se desprace ao exercicio seguinte orzamentario, o Concello facilitará de oficio o aplazamento da débeda tributaria ata o momento de cobro efectivo da axuda, garantindo a non aplicación de xuros de demora. Compensación de débedas. A entidade deportiva poderá autorizar expresamente ao Concello de Narón a proceder á compensación automática do importe das tasas liquidadas co crédito a favor da entidade derivado da subvención municipal concedida nos termos previstos na normativa recaudatoria común. Outros mecanismos de pago, no caso de que a subvención non cubra a totalidade da tasa ou se denegue, o club poderá solicitar aplazamento ou fraccionamento de dor restante conforme ao procedemento establecido na Ordenanza Fiscal Xeral número 1. Algunha intervención? Hola. Sí, nada, brevemente. Isto presentámoslo no seu momento como unha emenda, así que se nos dixo dende a parte técnica tamén do Concello cando preguntamos hoxe, pero tamén dende a Oficina Municipal do BNG da mellor maneira de facela, e queremos agradecer poder presentala agora como unha moción e que haxa sensibilidade para que se cumpla. Creo que é importante. Ás veces das necesidades saen oportunidades, e isto é algo que levamos pedindo moito tempo, e poder non facelo e contribuir a que os clubes e que tanto practican o deporte de base, tamén o deporte de elite, que teñen convenios, que non teñan que adiantar uns pagos que ao final supoñen un gasto a maiores, porque moitas veces os convenios en Narón, bueno, agora xa levo unha semana a viceinterventora, creo que vai traballar tamén no que son os convenios ou subvencións, supoño que se delegará de alguna maneira e que será máis rápido, pero se tarda moito na asignatura deses convenios entre neste caso o goberno actual e os clubes, que iso pode levar a demoras, a ter que pedir créditos. Entón, o que fixemos foi un regulamento para que sexa aprobado por fin, algo que se ten pedido en moitas ocasións. Nos temos ofrecido a levantar reparos, unha serie de cousas, entonces non queríamos desaproveitar a necesidade que hai de modificar unha ordenanza para que haxa unha piscina de verán, para que se poida incluir por fin estas ventaxas para os nosos clubes.
Alguna intervención, Jorge? Bueno, a pesar de que non recolle todas as nosas peticións, bueno, entendemos que este acordo que chegou o BNG de Terra Galega para a modificación desa ordenanza pois vai na liña na que se debateu moitas veces neste pleno, precisamente para solventar o problema que se tiña no deporte, pero nos encontramos diversas eivas. A primeira, que este é un compromiso con goberno que creo que xa fixo gala de incumprir os seus compromisos, non co Partido Socialista, que nunca acadou ningún compromiso con vostede, señora Ferreira, pero incluso co propio BNG, que lle lembro que no ano 2024 tuvo que sair pedindo a dimisión porque neste caso a señora Ferreira e o seu goberno non cumpira co BNG o acordo dos orzamentos. Yo digo porque aquí non é demasiado brindis ao sol. O gallá, o gallá cumplan ese acordo que teñen con vostedes, o gallá, pero de primeiras as subvencións do ano 2025 xa non hai que, xa digamos, non hai que ni suspender prazos ni nada, é dicir, os clubes xa teñen que pagar esa tasa. Por que? Porque non se les pode facer ningún tipo de compensación. Claro, é que estamos pactando con un goberno que a día de hoxe xa está facendo trampas ao solitario. É dicir, o 2025 xa hai que pagalo. Despois, entendemos que a liña non é esta. A liña é a que plantexamos. Hai que ir aos anticipos. Hai que, aparte disto que está ben, hai que axudarlle aos clubes. E non se está facendo. Se está precisamente deixando, neste caso, hasta o último estertor, a que padezcan os deportes, as entidades. Aquí en Narón, como xa acontece con algunhas probas de renombre que xa non se van celebrar no noso concello. Despois, a maiores, entendemos que non se está incluindo pois, as AMPAs, a outras entidades de ánimos de lucro, de comisións de festas, que claro, cando se fai os cuestións, é importante, con isto quero volver un pouco para atrás, é importante que cando se fan preguntas, que se fagan preguntas en relación ás mocións que se aproban. O Partido Socialista aprobou unha moción, se aprobou neste pleno, non onde se pedían a exención, senón as bonificacións. E claro, se se pregunta ao servicio de intervención se permite unha exención, lóxicamente a resposta, como non pode ser de outra maneira desde a intervención, di que é ilegal. Pero se se preguntan nos termos específicos da moción, pois sí que entrarían pois, todos estes supostos que hoxe están excluídos. Por lo tanto, o Partido Socialista vota en contra da ordenanza porque non recolle todos estes orzamentos. E vostede, señora Ferreiro, hoxe se veu coa auga neste caso, a pescozo, e tuvo que acudir, neste caso, o BNG, a rescatala. Porque senón, señora Ferreiro, non podería abrir a piscina de verán, que leva 3 anos de retraso porque non había ordenanza aprobada. Moitas grazas. Germán. Grazas, señora alcaldesa. A verdade é que Narón parece que se quere caracterizar por dar voltas e retrasar todo o que sea retrasar. E nos parece ben que se intente chegar a este tipo de compromisos, pero a verdade é que mira que non levamos presentado mocións con compromisos, mocións que ademais son competencia do pleno para executalas e que non se fan. E hoxe van a facer isto. Nos vamos a votar a favor, para que a ver se é verdade. Pero, desde logo, o que está claro é que dixo moi ben o portavoz do Partido Socialista. Hoxe foi un rescate de última hora que o Partido Bloque Nacionalista Galego conseguiron para aprobar a ordenanza fiscal número 13. Porque o que se aprobou hoxe aquí da ordenanza fiscal número 13 casi roza casi esa palabra que non vou dicir. E neste caso, sí, porque é certo. En este caso, querenos solventar con este asunto. A verdade é que se recolle pouco aquí, porque nós falamos de equipos que teñan categorías de base. Aquí non aparecen. Non sei se van ser todos os clubs, porque entendo que hai clubs que nos tean federados, porque tampouco non se fala de clubs federados. E nos entendemos que os clubs federados que teñen categorías de base, que teñen unha relación co Concello porque publicitan, porque xogan por aí adiante nas ligas federadas, son os que deben ter estes beneficios para que poidan sostenerse e poidan seguir funcionando. Aquí se fala en xeral. Se vai ser a todos, eu non estou de acordo se vai ser a todos. Espero que me aclare na segunda proposta ou na segunda intervención a concelleira do BNG, porque a verdade é que desta forma non podemos votar a favor se me dice que é en xeral para todo o mundo. Porque hai actuacións que sí merecen e deben ter esas bonificacións e hai outras actuacións e outros clubs que non deben ter. E, polo tanto, esa é a clave da cuestión,
que nós sí que o plantexamos con esas claves e, ademais, coa posibilidad de modificar a ordenanza fiscal, que era 2 artículos. O que pasa é que vostedes parece da sensación que queren que desde a parte política lles entreguemos os documentos xa redactados para que ustedes só teñan que leválos ao pleno. Non, os técnicos teñen que facer o seu traballo e ustedes como goberno teñen que plantexarlles a cuestión para que o técnico resolva. E por lo tanto que temos as nosas dúbidas de que isto poida ser o que se pedía para a licencia fiscal número 13. Nada máis e moitas gracias. Alguna outra intervención? No, porque me fixo alusión, entón que non pense que non o quero responder, pero, a ver, está claro que sempre hai unha parte que é vontade política. De feito, mirando outras ordenanzas, nunca pensei que iba a mirar tantas ordenanzas destas características estes días. Por exemplo, o Ferrol, que sí que xa ten ese traballo feito e os clubes non pagan polas instalacións deportivas. A súa ordenanza é moito máis estricta que a que saiu hoxe en Narón, e nos propios convenios non aparece nada que o que estamos solicitando que sexa incluído, non? E neses convenios, precisamente, se dá a posibilidade de que sexan os clubes os que decidan facelo así de outra maneira, e por iso nese punto 2 pon o de poderá practicar unha liquidación administrativa única ao finalizar o período. Por iso nos fixemos unha proposta, os seus puntos, para desenvolver ese 6.7 da ordenanza e que aparezan todos os supostos, ou o de que a entidade no 1.4 en compensación de débedas, a entidade deportiva poderá autorizar expresamente o Concello de Narón a proceder á compensación automática, porque eso que foi unha autoemenda que nos fixemos, como estaba registrado onte a entidade deportiva autorizará ao Concello, estás dicindo que o teñen que facer, pois non, repercute nos clubes facelo dunha maneira ou doutra, pero que xa haxa está articulado desenvolvendo 6.7, que non aparece, por certo, en outras ordenanzas, pero aquí abre a posibilidade, e eu creo que iso é interesante, non? O informe técnico que se nos presentou, precisamente porque grazas á moción que fixo o Partido Popular no seu momento, que sí que non estaba articulado, se tería que facer despois ese traballo, sí que decían que se podía facer, porque de feito se fai noutros concellos e sabemos que é cuestión de vontade política, como aquí se aprobou ter un técnico deportivo e hai que sacar a praza, porque xa foi aprobado hai un tempo para térmolo, non? Pois nada, agradecer que se pudera dar este paso, no que creo que estamos de acordo e en ese sentido estamos satisfeitas dentro do BNG. Algo outra intervención? Xermán. Gracias. A verdade é que non me aclarou moito, señora concelleira. Os clubs o que queren é que menos traballo administrativo, porque non teñen funcionarios para facer o traballo, teñen que facelo eles mesmos. Entón queren que a súa xestión sea cómoda, fácil e facilitarlles o seu traballo de facer actividades deportivas, que son as que do que estamos tratando aquí. A realidade é que parece que con isto que queremos enrollar máis a cuestión, pero bueno, vamos a ver si é posible. Desde logo levamos xa 2 anos pelexando con este tema e vemos que o goberno busca excusas, busca desviar a atención e busca prolongar o tempo. Esperemos que a ver se deste acertan, pero vamos seguir cargando de traballo administrativo as entidades, os clubs e os funcionarios, porque de outra forma sería moito menos traballo administrativo e posiblemente puidéramos utilizar algún funcionario para outro posto, porque seguramente que aliviamos o traballo dos que están agora. Por a nosa parte nada máis e moitas gracias. Algo outra intervención para rematar un minuto? Sí, perdoade, que sei que estades cansas e cansos. Ben, nos precisamente fixemos todo este articulado e desenvolvendo que poda a xente gustarlle máis ou menos, precisamente para non pedir cousas e que queden en baleiro. Repito, na anterior, o mes pasado, se fixo unha emenda que nos votamos a favor, pero non aparecía nada diso. Entonces, se decía o que se había que facer, pero non se poñía a solución.
Nos falamos de facer unha liquidación administrativa única no réxime de liquidación unificada precisamente para iso. Cando falamos de que a concesión da subvención se produza dentro do mesmo exercicio orzamentario, nun punto 3, especificamos no seguinte punto que se por causas non imputables antideportivo a resolución da subvención se desplace o seguinte exercicio orzamentario, porque non pasa, sabes, que non se diga que isto non se pode facer se non vai todo no mesmo exercicio. E logo ofrecemos neste punto outros mecanismos de pago que no caso de que a subvención non cubra a totalidade da taxa ou se denegue, o clube poida solicitar o aprazamento ou fraccionamento da débeda restante conforme a ordenanza fiscal xeral número 1. Ou seja, estamos buscando a maneira precisa para dar unha solución aos clubes e que non se teñan que enmañar ou decir, como podemos decir, no, que nos queremos que se faga así. E como se vai facer? Pois esta é a proposta do BNG. As dos demais non a coñezo. Xa sei que non é hora, pero o que di Germán, queremos unha xestión cómoda e fácil para facilitar o traballo a las entidades e los clubs, nos tamén, quero dicir, se a mí agora mesmo os servicios xurídicos técnicos deste Concello me din nada, unha vez aprobado no pleno o orzamento onde vai esta cantidad para o club que veña e que se lle entregue, encantada a vida. É dicir, a parte política non é a que pon as trabas administrativas e en varias ocasións xa o dixemos e o puxemos de manifesto. Entón, delle a cabeza, pero esa é a realidade. E con Jorge, a moción, cando pasamos para que emita algún tipo de informe, non vai sucinta, vai tal cual. Esta é a moción que presenta, en este caso, o Partido Socialista e que informen. Non lle damos un cacho de moción, unha moción sesgada, non, tal cual, íntegramente. E o que decía, o que quería deixar entrever, en este caso, o voceiro do Partido Popular, desa ordenanza, esa ordenanza que se trouxo ese pleno, conta con todos os informes técnicos e xurídicos que ten que ter. É dicir, non fale nada de que posible ilegalidade, que entendo que era o que quería decir e que non dixo. Cumple con todos os informes técnicos que ten que ter. Entón, de ilegal, nada. Non lle gustará, pero ilegal non é. E que, é dicir, xa manifestamos en varias ocasións e xa dixemos que nos seguintes convenios íbamos a ter en conta e de poñer no propio texto do convenio, e o decíamos outro pleno onde en este caso falábamos desa ordenanza, que adquiríamos ese compromiso de incluílo no texto do convenio porque non era obxecto de ordenanza. En este caso, por eso vamos a votar a favor. Pasamos a votar, algún voto en contra, algunha abstención, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao último punto que actividades de control do pleno, de acción de conta de resolucións e órganos de goberno, dase conta e acompáñase, como sempre, no orden do día desta silencio, por favor. E actividades do control do pleno, rogos e preguntas, non sei se queren emitir algún rogo ou algunha pregunta. Se poden avanzar antes se un rogo ou unha pregunta, agradezo. Silvia. Unha pregunta. Un rogo é que se atengan as necesidades dos veciños do Camiño das Sagras que polo tema do saneamento, que xa o dixeron múltiples veces e que non se lles está a decir nada. E outro rogo é que na Souto Vizoso, coa 8 de maio, hai unha finca que está sin limpar e nos trasladan os veciños das casas colindantes que está toda chea de pulgas e ratas. Entón, bueno, pois que se tomen as medidas. E despois a pregunta é que se sabe cando se van a pagar os convenios do 2024. Grazas. Sí. Bueno, supoño que sí, unha ás veces son máis inteligente que agora. A ver. Bueno, Geno, veña. Sí, perdón. Bueno, eu teño dous rogos e unha pregunta. Primeiro os dous rogos. A rúa que vai dende a Capela da O ata a Ponte de Ivas en Doso está completamente destrozada, sobre todo neste último tramo da Ponte de Ivas, o lado máis pegado a Doso. E se seguimos por esa estrada hacia Santá, na primeira curva, antes dos 100 metros, temos un furao que se fixo moi grande con estas augas que é perigoso. Un coche, incluso, se mete aí, pode non salir. Entonces o rogo é que se atúe nestas zonas que están moi destragadas.
Outro rogo é na Rúa Garda, a altura dos contenedores que están máis cerca da Rúa Santa Tecla está a acera levantada. Incluso caeron varias personas ali e está peligrosa. Hai que revisar estas baldosas e poñelas ben, porque aínda que se vexan postas, se moven e unhas levantan as outras polo que fan tropezar a xente. A pregunta que teño é, relacionada coa que acaba de facer Silvia. No 2025 as entidades e asociacións de Narón deberían recibir, como a todos os anos, as axudas do Concello para a realización das súas actividades. Contanos algunhas destas entidades que cumpliron os requisitos, como actualizar os datos no Concello ou mesmo poñer na cartelería a colaboración do Concello de Narón, pero nunca recibiron estes cartos. Entonces queremos saber que pasou con estes cartos, si se van a entregar ou como se vai a compensar a estas entidades. Moitas grazas. Sí, grazas. Unha pregunta de cando se vai convocar a praza de técnico deportivo que foi aprobado e que ten carácter, que se ten que facer. E outra das preguntas é sobre o local social de Pedroso, que nos están dicindo que hai humidades, que siga habendo humidades, xa se aprobou unha moción ano pasado e 2 anos se pintou por fora, pero non se arreglaron. Cando se vai solucionar iso? E outra facía referencia cando falaba dos lavadoiros, que hai certas fontes que nos atopamos que non están nese rexistro, si se vai abrir para que a xente poida dar esa información e que apareza no guís, ou como se ten pensado solventar. Grazas. Algún, Gonzalo? Que son dos en una. El CPI del FEAL estuvo sin conserje 15 días, un cole que tiene 600 alumnos y un puesto muy importante en el organigrama del cole. La pregunta es, ¿cuál fue el motivo y qué acciones se van a tomar para que no vuelva a suceder? Se lo repito. No hace falta, gracias. ¿Alguna más? Buenas tardes a todos y a todas. Gracias, señora alcaldesa. Nos siguen llegando quejas de vecinos de diversas zonas de La Gándara, Freixeiro, Ponto y Xuvia debido a la plaga de ratas que persiste en estos lugares. En el pleno de mes de enero le hicimos un ruego para que se realizasen actuaciones para combatir la plaga en las zonas afectadas. Sin embargo, la situación continúa repitiéndose a pesar de las demandas solicitadas. Durante dicho pleno, usted nos informó que existía un contrato de ratización y que estaba pendiente de terminar lo que era la adjudicación, los pliegos y proceder a la licitación. De acuerdo, como ha dicho y está recogido en acta, dijo que se preveía que la licitación estaría lista en el mes de marzo. Encontrándonos ya a lo que es a finales de abril, le planteo, son 3 preguntas. ¿Está licitado el contrato? En caso negativo, ¿por qué no se ha licitado aún? Se nos ha venido diciendo desde antes del mes de junio del 2025 en plenos y comisiones de servicio que se estaba trabajando en los pliegos, pero ¿hay resultados concretos? Son esas 3 preguntas y además de esas 3 le emito nuevamente otro ruego para que ponga en marcha actuaciones efectivas para combatir este problema atendiendo a las reiteradas demandas vecinales. Gracias. Algo máis, Germán? Señora alcaldesa, teño 3 preguntas e un robo. Mire, sobre o camiño que era Buchal, que hai tempo que falamos dele, que está pendiente do expediente que se llevou á empresa, temos algunha novedade sobre eso? Onde? Non entendí. O camiño que era Buchal en San Mateo, se temos algunha novedade sobre eso. E despois estamos recibindo queixas de veciños escritos, ademais de isto do tema de limpeza de fincas e desa segunda franxa que falamos antes na moción que presentou os veciños e veciñas da zona rural. Como está esa xestión? Se está traballando sobre eso ou non? Está comunicado a eses veciños e esas persoas que presentan por rexistro os documentos e lles contestan? E despois temos outra que é do tema do que está pasando estes días na zona da Gándara, non? En torno ao pabellón da Mocidade, que están aparcando por ali distintos furgóns, distintas furgonetas e están invadindo
en algúns casos, plazas de aparcamento con mobilidade reducida e tamén zonas onde habitualmente os padres e as madres que levan pola mañán os rapaces e os nenos ao colexio, pois que podían aparcar, non? E estes días pois non poden, non teñen esa facilidade porque están estes vehículos aparcados aí. E resulta difícil de entender que se tolere esta situación cando, ademais, a 50 metros temos un aparcamento regulado que debía de ser onde están eses vehículos aparcados. Nos gustaría saber que medidas se van a adoptar por parte do Goberno municipal para corrixir esta situación de forma inmediata. Se vai proceder a reubicar eses vehículos ou se vai esperar a que remate a festa e que alá para martes ou mércoles se marche, non? Iso é un pouco o tema. E despois corrixir un detalle que se falou antes aquí, que dicían que vendían aí de que habían feito o centro de saúde. Creo que a financiación do centro de saúde foi por parte da Xunta de Galicia, simplemente para que coste que a Xunta de Galicia tamén fai cousas en Narón, non? Nada máis, moitas grazas. Sí, pero sabe que hai moitos concellos onde íntegramente a Xunta de Galicia paga, en este caso, toda a inversión. En este caso, o Concello de Narón tivo que poñer en riba da mesa máis de 1,5 millón de euros. Entón, en ese momento, dende que o Concello de Narón aporta esa cuantía, creo que somos, en este caso, colaboradores para que ese centro de saúde salga adiante. Que vostede decía, e xa ben sabe, xa vostede mesmo se contestou, é algo circunstancial en este caso porque, non, está ben, algo circunstancial pola festa e evidentemente no momento que remate se quitarán de aí eses vehículos. Con respecto ao tema das faixas, sí, en principio está comunicado e entendo que se responden eses escritos. A verdade é que o pregunto, pero entendo que sí. O camiño da Carabuchal se incautou en este caso a garantía á empresa, porque de feito fixo algo mal e está mal, que pasa que administrativamente o que podemos facer é iso, e foi o que se fixo e agora mesmo terá que proceder, en este caso, o Concello de Narón a amañalo. E evidentemente é algo que quedou mal e que non debería de ter quedado así, pero a veces situacións como estas, os concellos se ven comprometidos e non teñen ferramentas para que iso non suceda. Con respecto ao tema das ratas, sí, está en licitación e agora mesmo creo que no Departamento de Intervención e xa están elaborados os pregos, falta que se faga ese paso de que estea intervido e que pasará ao seguinte paso. Con respecto ao Consello FEAL, se falta 15 días porque está de baixa ou non, claro, é algo que non sei no motivo da baixa, nin creo que se poida decir, nin siquiera públicamente. O dos lavadoiros, agradecería se xa tedes coñecemento de algúns en concreto que o fagades chegar e que se aportará. A verdade é que creo que non está contemplado abrilo á cidadanía, pero calquer escrito, calquera persoa que aporte algo se incorporará, en este caso, no GIS. Respecto ao tema das humidades, sí que se está e que se fixo esas cousas de contención e se volverá ali. A verdade é que agora mesmo non tiña constancia de que seguiran, é dicir, creía que sí que sabían, de feito, se actuara sobre elas. Co técnico deportivo estamos para quitalo, sí que é verdade que agora mesmo hai unha persoa que ocupa por parte da empresa unha praza que está facendo unha parte desa xestión e teria que ser que quitase esa empresa para facer esa oferta de emprego público. Mira, agora son dúas que son as preguntas tanto de, bueno, entendo que Silvia o di por erro, que os dos 2024 están pagados, dixeche 2024, entendo que querías decir 2025, e o que di Geno, en este caso, estáse a tramitar. Agora mesmo, como xa saiu antes en este pleno, hai unha viceintervención nova, a que non estaba en este caso anteriormente contemplado esa praza, e agora mesmo unha das medidas ou das accións a levar a cabo e esta mesma de darlle tramitación, en este caso, esos convenios que quedaron do 2025. Nada máis, moitas grazas e boa noite. E que eres tú? Vale.